Me voy a tomar un café. Lo siento mucho. Es que yo creo que también. Es que... Voy a subir. Son todos meses. Moi bo día a todos e a todas, benvidos e benvidas á sesión ordinaria do pleno correspondente ao mes de setembro. Saudamos a todos os membros da corporación, señor secretario xeral, señor interventor, personal municipal que nos acompaña, así como xornalistas e o público que nos siguen dende a tribuna e tamén todos aqueles que siguen o pleno dende o streaming. Comezamos coa parte resolutiva, asunto número 1, comunicacións da alcaldía. Señor secretario. Comunicacións da alcaldía, aprobación do borrador da sesión anterior, pero anteriormente podense efectuar os minutos de silencio que corresponde. Ben, pois, como saben, hai unha moción conxunta aprobada por unanimidade neste pleno 14 de setembro de 2015 que acorda iniciar cada pleno ordinario agardando tantos minutos de silencio como persoas fosen asasinadas polo machismo desde o anterior pleno. Conforme aos datos facilitados pola Delegación do Goberno contra a Violencia de Xénero, o número de mulleres asasinadas por violencia de xénero en España ascendeu a 59 no ano 2023, 34 no ano 2024 e 1.278 dende 1 de xaneiro de 2003. O número de menores asesinados ou asesinadas ascendeu a 10 no ano 2024 e a 63 dende 1 de xaneiro do ano 2013, quedando 24 menores orfos e orfas no ano 2024 e 457 desde o ano 2013. Desde o pleno do 4 de xullo ata o día de hoxe, 12 de setembro, confirmáronse 15 mulleres e un menor asasinadas por violencia de xénero. Polo tanto, gardaremos 16 minutos de silencio polas víctimas que a continuación se relacionan. O 5 de xullo de 2024, Rosy Villena, de apelidos non coñecidos, de 67 anos, en Alicante. O 5 de xullo de 2024, unha muller de identidade descoñecida de 50 anos en Málaga que deixa orfa unha filla menor de idade. O 6 de xullo de 2024, Susana L.V. de 48 anos en Zaragoza, que deixa 2 fillos menores de idade. O 13 de xullo, Juliana Denís, de apelidos non coñecidos, de 31 anos en Buñol, Valencia. O 13 de xullo de 2024, Trudy, de apelidos non coñecidos, de 76 anos en Salou, Tarragona. O 13 de xullo, Sara Abigail, de apelidos non coñecidos, de 29 anos en Madrid. O 14 de xullo, Margarita V. de 36 anos en Villena, Alicante. O 14 de xullo, Manuela, de 32 anos en Barcelona, deixa 4 menores orfos. O 2 de agosto, unha muller de identidade descoñecida de 74 anos na Coruña. O 12 de agosto, Mónica A.P. de 48 anos en Valladolid. O 17 de agosto, unha muller de identidade descoñecida de 17 anos en Toledo. O 20 de agosto, unha muller de identidade descoñecida de 61 anos en Barcelona. O 20 de agosto, unha muller de identidade descoñecida de 66 anos en Barcelona. O 28 de agosto, unha muller de identidade descoñecida de 58 anos en Sevilla. O 2 de setembro, Lorena, de 45 anos en Castellón, deixa un fillo menor orfo. E o 3 de setembro, unha muller de identidade descoñecida de 33 anos en Madrid, deixa un fillo e unha filla menores orfos. Solicito a todos os presentes que se poñan en pé.
Moitas grazas. O ano pasado comezábamos o curso político gardando 28 minutos de silencio por 28 mulleres asasinadas pola violencia de xénero. Este ano son 16, os números seguen a ser insoportablemente elevados. Creo que falo por todos e todas cando mostro a miña máxima condena, repulsa e rexeitamento á violencia machista que asesina as mulleres polo feito de seren mulleres. O gallá que algún día non haxa que guardar ningún minuto de silencio, mentras tanto seguiremos loitando contra unha lacra que fai desta sociedade unha sociedade máis desigual e menos xusta. Así que a nosa firme condena á violencia machista. Aprobada a acta da sesión ordinaria do 6 de xuño de 2024, a que non constan alegacións, vou dar lectura ás dúas declaracións institucionais acordadas pola Comisión de Voceiros. A primeira delas é unha declaración institucional de apoio ás demandas das mariscadoras e mariscadores da Ría do Burgo. A da Paz. Ben. Desculpen, esa non. Dou paso á lectura a declaración institucional do Concello da Coruña adheríndose á terceira Marcha Mundial pola Paz e a non violencia. O Concello da Coruña quere expresar o seu firme apoio e adhesión á terceira Marcha Mundial pola Paz e a non violencia. Nun momento histórico onde a humanidade enfróntase a desafíos sen precedentes, comprometémonos cos seguintes puntos fundamentais. 1. Prohibición das armas nucleares. Solicitamos aos Estados que aproben o Tratado sobre a prohibición das armas nucleares e pedimos o apoio das cidades para que presionen aos seus gobernos nesta dirección a través da campaña ICANN. Hoxe en día xa hai 93 países que o asinaron e 69 que o ratificaron. 2. Desarmamento proporcional. Promovemos a renuncia dos Estados ao uso da guerra para resolver conflitos ou apropiarse de recursos naturais. 3. Obxección de conciencia. Recoñecemos a obxección de conciencia como dereito fundamental, esencial para que cada ser humano teña a opción de non colaborar coa violencia en todas as súas formas. 4. Reformar as Nacións Unidas. Urximos a reconstrucción das Nacións Unidas, incluindo no Consello de Seguridade un Consello de Seguridade Medioambiental e un Consello de Seguridade Socioeconómico e a supresión do dereito de veto de determinados países. Unhas Nacións Unidas que velen efectivamente por todos os cidadáns do planeta pola intervención efectiva e non violenta en caso de conflito. 5. Sustentabilidade do planeta. Defendemos asegurar as condicións para un planeta plenamente sostible, tendo en conta que é un espazo limitado a coidar entre todos con determinación. Denunciamos o expolio dos recursos naturais por parte das grandes corporacións multinacionais. 6. Integración socioeconómica. Apostamos pola integración de rexións e zonas con sistemas socioeconómicos que garantan benestar e recursos para todos, co obxectivo de erradicar a fame no mundo nos próximos 10 anos. 7. Non discriminación. Reiteramos o noso compromiso coa non discriminación de ningún tipo, por razón de sexo, raza, etnia, religión, situación económica, idade, etc. 8. Cultura da non violencia. Promovemos a non violencia como cultura e a non violencia activa como metodoloxía de acción. Para iso impulsaremos a educación na non violencia nos plans de estudo das escolas de todos os niveis e universidades. O Concello da Coruña reafirma o seu compromiso coa paz e a non violencia uníndose a esta marcha mundial para traballar cara a un futuro máis xusto e humano para todos e todas. Pasamos xa aos asuntos da parte resolutiva, área de urbanismo, rehabilitación e vivenda. Asunto número 2, señor secretario. Asunto número 2, adenda complementaria ao convenio urbanístico de execución para a regularización do viario, servizos e instalacións do polígono de Pocomaco e suspensión do procedimento de execución forzosa acordado pola Xunta de Goberno Local o 25 de xaneiro de 2024. Ben, ten a palabra para expoñer o asunto voceiro do Goberno Municipal, señor Laje Tuñas, e despois haberá unha única quenda por grupo de 5 minutos. Señor Laje, ten a palabra. Bo día, grazas, señora alcaldesa. Bo día a todas e a todos. Todos os grupos son coñecedores da proposta de convenio aprobada no pleno de 1 de febreiro deste mesmo ano, pola que este goberno, despois de máis de 50 anos, iniciou o proceso para a regularización do polígono de Pocomaco.
Un proceso de regularización que tamén dá conta da capacidade de diálogo e de entendemento da nosa alcaldesa e pon fin a un problema e a unha situación anómala xurdida nos anos 60 do século pasado, cando se planearon e se puxeron en marcha as obras do polígono. Como saben, en calquera polígono de promoción privada, tanto coa actual legislación como coa que estaba vixente cando se iniciaron as obras, a propiedade tiña a obriga, unha vez completados os traballos, de ceder ao Concello para a súa titularidade pública viarios, zonas comúns previstas na normativa. Mais a realidade é que a cesión da que se ten falado moito nunca chegou a culminarse. Os problemas derivados da non culminación deste procedimento son por todos coñecidos. A propiedade é a que asume os gastos de mantemento, iluminación dos viais, unha rede de alumeado hoxe obsoleta na súa meirande parte, pero non só iso. Tamén existen outros problemas estruturais sobradamente coñecidos e que, ademais, teñen sido obxecto de debate, controversia, reflexión, pero en calquera caso nunca de solución. E estamos aquí para resolver problemas dos cidadáns, problemas do tecido económico e, desde logo, para facer que a cidade avance e que a cidade progrese. E eu creo que iso é algo facilmente compartible entre todos e todas, máis alá das diferencias partidarias ou dos xogos políticos que moitas veces son difíciles de entender. Este goberno tampouco entendeu moi ben determinadas posicións. En calquera caso, respetamos as posicións que teña cada quen, pero entendemos que no caso de Pocomaco debemos todos de ter a altura de miras e resolver dunha vez un asunto que, polos motivos que fose, nunca antes se resolveu. Problemas que entendemos que comenzarán a solucionarse a partir de a posta en marcha deste acordo e tamén de que poida ser ratificado pola outra parte. O Concello asumiría alumeado, mantemento de viais, servicios básicos. Será o Concello que investirá para modernizar o polígono e impedir que se quede atrás con respecto a outras áreas industriais desta cidade nas que sí está a haber investimento público. Ata de agora non foi posible facelo polo carácter privado do polígono ou polas razóns que esgrima calquera que antes tivera responsabilidades e creo que non se trata de mirar cara atrás, senón se trata de mirar cara adiante. Non se trata de ver quen non o resolveu, nin de exaltar quen o resolve. O que temos é que actuar como responsables públicos que somos conscientes dunha situación e ser coherentes e consecuentes co diálogo que se mantén de forma permanente cos empresarios e empresarias do polígono. Dende a entidade solicitáronos para poder someter a proposta á Asamblea de Propietarios a redacción dunha adenda que especificara as cargas económicas para cada unha das partes. Aceptamos a súa proposta e novamente acordamos con eles os termos desta adenda que xa foi aprobada inicialmente en Xunta de Goberno Local o pasado 20 de marzo. Ratificada tamén pola Xunta Reitora do Polígono, en canto que a adenda supón unha aceptación de gasto plurianual por parte do Concello e unha modificación do convenio aprobado, é preciso que sexa aprobada polo Pleno. De aí que hoxe sometamos a debate este asunto que entendo que debería de supoñer un salto cualitativo e debería de remover os obstáculos cos que se atopou con anterioridade. Sin entrar a valorar as consideracións que se teñan feito, si nos ten trasladado un grupo municipal, neste caso o grupo do BNG, quero recoñecer o seu carácter constructivo, exixente pero constructivo, unha serie de documentación a cal o Goberno se manifestou non só disposto, sino que coincideu no parecer á hora de incorporar ao expediente, como coñecen os grupos, documentación que complementara a proposta xa inicialmente feita. Os gastos previstos para a actualización das infraestructuras de Pocomaco, precisos para a súa recepción por parte do Concello, ascenden a algo máis de 3,5 millóns de euros.
dos que 1,5 se corresponden coa renovación e adaptación á normativa da rede de alumeado, 75.000 á sinalización da senda peonil e 1,9 millóns á eliminación das canles de drenaxe inadecuadas e á implantación dun sistema de drenaxe que sexa sostible. Aquí se incorporaron tamén repercutir proporcionalmente os costes, aínda que é unha actuación que farán os propios empresarios do polígono e, polo tanto, non o Concello, que é o que transfire unha parte de recursos, todo o que ten que ver coa coordinación da saúde e da seguridade no ámbito laboral. Repito, son orzamentos provisionais que se concretarán cando dende a entidade que é a que executa os traballos se presenten os correspondentes proxectos, pero se entendía que era preciso que houvese o orzamento e que se puderan coñecer as diferentes unidades. O compromiso do Goberno cos empresarios do polígono é evidente e nos entendemos que debe de ser un compromiso compartido por toda a corporación. O Concello asumirá o 50% dos custes dos novos sistemas de drenaxe a través da asinatura dunha subvención nominativa para as anualidades 2026 e 2027. Subvención que suporá a achega por parte do Concello dunha cantidade próxima ao 1.000.000 de euros. Coido que neste caso se deron todas as facilidades posibles para a regularización do polígono e coido que tamén así o entendeu a dirección da entidade, a que quero hoxe agradecer a súa capacidade de diálogo, a vontade compartida de chegar a acordos e, sobre todo, tamén a disposición a remover calquera obstáculo que faga viable resolver un problema que, como decía antes, leva máis de 50 anos sin ser resolto. A aprobación desta adenda por parte do Pleno da Corporación permitiríanos iniciar os trámites para culminar o proceso de cesión do viario público de Pocomaco, pero tamén sentar as bases do futuro do polígono, un futuro con máis e mellores servizos nun espazo chamado a ser un referente empresarial en Galicia. Xa o é hoxe, pero o será moito máis se somos capaces de dar os pasos aos que estamos convocados como entidade pública e como Concello. Esta adenda volve hoxe ao Pleno, completada, como decía con anterioridade, con informes sobre o estado do polígono, un informe que está a disposición de todos os membros da Comisión e tamén coa resolución dunha dúbida que en algún momento se suscitou, aínda que non a tiña este Goberno, sobre os estatutos e os datos da propia entidade coa que se suscribía o acordo. Onte mesmo volveron a chegar máis datos, incluso con escritura pública, etc. A todo isto, creo que é hora de que lle demos unha solución que eu creo que colle é un principio dun camiño que se debe recorrer nos vindeiros anos, cun acordo co tecido empresarial. E, nese sentido, pois pedir unha vez máis que despois de facer un esforzo importante coa comunidade de propietarios, é evidente que isto non é o punto final de nada, sino que é o comenzo pois dun traballo que debe de ser constante e intenso nos vindeiros anos. Isto é unha condición necesaria e, por certo, algo bastante recurrente cando as organizacións políticas e sociais se reunían ao longo dos últimos, póñanlle vostedes un número de anos que queiran, o que queiran. Non se trata agora de meterlle o dedo no ollo a ninguén, pero poñan os anos que queiran, boten a vista atrás, as razóns poden ser múltiples, sen dúbida ninguna, múltiples, en calquera caso temos na man resolver un problema. Si hai algo de discrepancia de fondo, sería bo coñecelo, senón, creo que estamos diante, como decía antes, non do fin de nada, sino do comenzo de algo. Por lo tanto, pedirlles o seu apoio a todos os membros da corporación e agardar que poidamos hoxe abrir un novo tempo e, por fin, poñer en marcha a normalización dunha situación que é anómala dende o século pasado. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Comezamos o debate, comezando polo grupo do BNG. Señora Beira.
Grazas, señora Rei. Ben, no pleno de maio este grupo municipal abstívose na votación da adenda para a inclusión no convenio de Pocomaco dos compromisos para a regularización do sistema de reixas salvacunetas e da súa integración efectiva no sistema viario conforme ás indicacións das directrices de ordenación do territorio. Fixémolo por varias cuestións que se resolveron na tramitación deste expediente. A primeira cuestión era que os estatutos achegados coa documentación eran un documento no que non se podía verificar se eran oficiais ou non, nin estaban visados, nin tiñan ningún tipo de rexistro. Esta cuestión, como digo, resolveuse ao longo do trámite deste expediente. A segunda cuestión a que fixemos referencia era que non se recollía no orzamento da execución da obra e que o Concello financiaría a través dunha subvención nominativa ao 50% cuestións básicas como a dirección de obra ou a coordinación de seguridade e saúde. E a terceira cuestión que sinalamos foi unha advertencia que facía o interventor no seu informe e no que indicaba que faltaba no expediente o informe de algún técnico municipal que acreditase o estado das infraestruturas que se ían ceder. Esta é outra cuestión que tamén se resolveu durante o trámite deste expediente. Entendemos, polo tanto, que os motivos das nosas dúbidas principais están resoltos e anunciamos o noso voto favorável a este asunto. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Turno para o Partido Popular. Señor Deus. Hola, buenos días a todos los miembros de la corporación y a todas aquellas personas que siguen este pleno. Vuelven ustedes a traer a este pleno el asunto de la adenda complementaria al convenio urbanístico para la regularización del viario, servicios e infraestructuras del polígono de Pocomaco. La tramitación de este expediente comienza con la aprobación inicial del convenio que tuvo lugar en la sesión de este pleno celebrada el día 1 de febrero de este año. Nuestra posición en ese pleno ya fue crítica con este Gobierno municipal por la forma en la tramitación de este expediente. A pesar de ello, votamos a favor de esa aprobación inicial, advirtiéndoles de las contradicciones y de los aspectos que estaban sin concretar en el convenio. Les resumo algunas de ellas. Entendíamos que el convenio debía haber sido ratificado antes por la Asamblea de Propietarios del polígono con la intención de conocer el grado de aceptación del mismo, porque de lo contrario, lejos de buscar un mayor consenso, pueden agravarse los recelos. No existía en el expediente ningún informe elaborado por los servicios técnicos municipales. Se desconocía cuál iba a ser la inversión a la que se comprometía la comunidad de propietarios y no existía ninguna valoración de las actuaciones que asumía el Concello. Y esto venía avalado por el informe de la Intervención General en la que se les indicaba que los convenios de colaboración que afectan a gastos e ingresos públicos, presentes o futuros, deberían valorar las repercusiones y los efectos. Continuando con esta tramitación desbocada ya en principio de este expediente, traen ustedes fuera del orden del día una adenda al convenio al pleno del 11 de abril que no llegó a debatirse. Vuelven a traer dicha adenda al pleno del 2 de mayo, por supuesto, sin consenso y sin diálogo. Señora Rei, tengo que decirle que ese diálogo del que usted presume continuamente en sus declaraciones es una ensoñación. Le iría mucho mejor si en lugar de pregonarlo lo practicara, no solo con el Grupo Municipal del Partido Popular, sino también con los vecinos, a la vista de las declaraciones que hacen en todos los barrios. En ese pleno del 2 de mayo volvimos a recordarles que la tramitación del expediente era una chapuza y hasta la comunidad de propietarios le transmite una serie de dudas que deberían aclararse. El compromiso que asume el Concello, la garantía que debe aportar la comunidad, implicaciones técnicas, redacción del proyecto, etc. ¿Qué nos quiere decir todo esto? Simplemente que la redacción de expediente fue realizado sin diálogo y más como una imposición. También en la Junta Rectora del Polígono les advierte que todos los pasos que están dando quedan supeditados a la presentación de alegaciones en el trámite de información pública y siempre a expensas de lo que acuerde la Junta General de Propietarios. Ya dijimos en el Pleno de 1 de febrero que nosotros estamos comprometidos con la finalización del proceso de regularización de la red viaria y las instalaciones del polígono de Pocomaco, pero también creemos que este proceso ha de realizarse cuidando mucho las formas y con el mayor consenso posible. Y no vemos que esa sea la forma habitual de su modo de trabajar. El convenio aprobado inicialmente dispone, en relación con las rejas salvocunetas y su integración en el sistema viario, que como complemento al convenio se tramitará una adenda en la que se determinen los compromisos y las aportaciones de las partes. Dicha adenda tendrá además un cronograma de trabajos a realizar y su coordinación con las demás actuaciones previstas en el convenio. Y es esto lo que hemos de analizar en este momento para posicionarnos en relación a la tramitación de este asunto.
En primer lugar, nos aportan un informe técnico sobre el estado de conservación de las infraestructuras del polígono de Pocomaco. Este sucinto informe, 2 carillas y media, analiza todas las instalaciones del polígono. No sé si será necesario decirles que como paripé para cubrir el expediente, pues parece adecuado, está bien, pero no es de recibo. Y ya lo dice además el técnico en su informe, según las conclusiones de las auditorías que constan en el servicio. Desconocemos cuáles son esas auditorías. Yo creo que deberían formar parte de esta adenda. Nos hemos visto en la obligación de pedírselas y que nos las faciliten por escrito. Realidad es que este brevísimo informe no dice nada nuevo de lo que ya conocíamos. Por otra parte, aportan ustedes un presupuesto orientativo para la eliminación de los canales de drenaje y adecuación del drenaje de Pocomaco. Bueno, en dicho presupuesto faltan capítulos, o sea, las partidas de los capítulos que vienen no son ni correlativos. No sabemos a qué es debido esa omisión de esas partidas o de esos capítulos. A la vista del citado presupuesto, parece que se pretende realizar la sustitución de los actuales canales de drenaje pluviales por un entubado con una tubería de PVC, que en el presupuesto dice que es de saneamiento, y la colocación de una rigola hecha in situ y la colocación de sumideros. Curiosamente, en ese breve informe técnico que me estamos mencionando, se dice que la red de pluviales es la que presenta, en general, el mejor estado de conservación, siendo solamente necesaria alguna reparación puntual y una limpieza periódica, y se indica la necesidad de reposición de algunas rejillas de esos canales de drenaje. ¿No ven ustedes una contradicción evidente entre lo que dice el informe técnico y la valoración de los trabajos efectuados en la red de pluviales? Estamos hablando de 2 millones de euros, de los cuales el Gobierno municipal, el Concello, se hace cargo del 50%. Aportación que además se ha de tener en cuenta lo informado por el interventor. Sobre la partida del alumbrado, cuya actuación se valora en 1,5 millones de euros, no se dispone de ningún anexo en esta adenda que indique las partidas desglosadas que se van a ejecutar. Y lo mismo ocurre con la señalización de la senda peatonal. Se dice además en el informe propuesta de esta adenda que estos presupuestos son orientativos y dependerán de la conformidad municipal a los futuros proyectos que debe presentar la comunidad de propietarios, que es quien es además quien debe ejecutar las obras. Es decir, termino ya, señora alcaldesa, más que evidente en la línea de toda la tramitación de este convenio. Ni que decir tiene que el compromiso de incluir en la adenda un cronograma de los trabajos a realizar y su coordinación con las otras actuaciones, nosotros no vemos que conste en este expediente. Seguimos pensando lo mismo que le dijimos en los plenos anteriores. La tramitación de este expediente no es la más adecuada y ojalá que me equivoque, pero va a originar problemas para su ejecución y para la recepción del polígono a futuro. Pero eso a ustedes les da igual, juegan al regate corto y los problemas que lo resuelvan otros. Por todo lo expuesto, no podemos apoyar y no podemos votar a favor de este asunto por responsabilidad con la comunidad de propietarios y también por responsabilidad con el propio Concello. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Deus. Turno de peche de debate para o señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Darte as gracias ao BNG pola súa posición e por facilitar que este trámite poida abrir un novo tempo e, evidentemente, pues, cada quen se sitúa onde considera oportuno. Eu respeto as posicións que teña cada quen. Regularizar o polígono de Pocomaco leva máis de 50 anos sin abordarse. A tentativa de mirar cara atrás e ver quen non o fixo, pois a verdade é que a pode ter calquera. Insisto, eu vou mirar cara adiante. O que non se fixo, creo que todo o mundo o coñece. Querer non formar parte da solución tamén é unha opción. Eu respeto a súa posición, señor Deus. Pideu esta mesma mañá as auditorías ás que fai alusión. O asunto foi tratado xa fai uns días e convocado dende o mércores pasado. Por lo tanto, en fin, non digo nada, cada un pide as cousas cando considera oportuno. En calquera caso, non foi capaz de decir vostede cales son os problemas que vai haber. O que sí sabemos é cales son os problemas que hai se non se comeza o trámite de regularización. E isto comenzouse en 2024, o comenzou este goberno e se fixo a través dunha xunta de goberno, seguindo a tramitación que marca a normativa. Se vostede fora capaz de decir cales son esos problemas que nos imos a topar,
sustanciar non o sustanciou. O digo porque, aínda que non estivese de acordo, vostede sería constructivo e diría, pois non estamos de acordo, porque se van a topar problema 1, 2, 3, decir algúns. O que sabemos é que esta mesma mañá, circunstancias e casualidades da vida, un vehículo de transporte, un camión de mercancías, pasadas as 9 da mañá, pois viveu unha situación extrema con unha maniobra de cambio de sentido e casualmente un dos asuntos aos que se fai referencia á hora de abordar este tema é a situación das rejillas, que creo que está ademais conceptualizado non só nese orzamento ao que vostede facía alusión, sino que é unha das cuestións que se aborda no acordo de cambios que hai que facer, non? Non dixo cales eran os problemas de facer isto así. Dixo que non estaba de acordo. A mí o que me parece, non sei se máis grave, porque a mellor non o é. A mí o que me parece máis grave é que vostedes teñan establecido en términos públicos que iban a apoiar que saíra adiante a tramitación de todo este proceso, o fixeron no pleno pasado, e xustamente nunha reviravolta cambiaron de opinión. É respetable. O que non sei se iso xera moita confiabilidade ás persoas ás que lle dixeron un martes que iban a facer A e un xoves acabaron facendo B. O que si lle podo decir é que nós non pechamos a vía do diálogo para o que vostede queira aportar. Se vostede considera que hai algo que é millorable, xa lle digo agora mesmo que estamos abertos a que nos lo conte e a se hai algo que facer, milloralo. Neste pleno non dixo cales eran as cuestións que iban a suscitar un problema. Tuvo un tempo bastante extenso para poder explicalo e non o fixo. Creo que a decisión do Partido Popular de non formar parte do acordo de regularizar o polígono é unha decisión lícita. Eu creo que é dificilmente entendible. Dificilmente entendible. Sobre todo, tendo en conta que é unha situación absolutamente anómala e na que, cando hai eleccións, cando se reúnen cos empresarios e cas empresarias, sempre lles prometen que van a regularizar e que van a facer. Cando teñen a oportunidade de compartir a decisión e de formar parte da solución, deciden votar en contra. Bueno, é unha decisión súa. O compromiso da nosa alcaldesa Dina Rei foi regularizar a situación do polígono de Pocomaco. Foi un compromiso que estableceu ca entidade, ca comunidade de propietarios. Hoxe vamos a dar un paso adiante, conxuntamente co Bloque Nacionalista Galego, e o dito, espero que sean capaces de poñer algún día os intereses xerais por riba do regate corto e de intentar cuanto peor mejor. Hoxe non saleu o de cuanto peor mejor. Por lo tanto, quedémonos co positivo, felicitémonos de que, por unha vez, Pocomaco di sí, que isto vai cara adiante e que este trámite pois vai a ver a luz. Por lo tanto, espero que sean capaces de reflexionar se esta forma de facer política aporta algo. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Remata aquí o debate. Procedemos á votación do asunto número 2. Votos a favor. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Grazas. Queda aprobado. Pasamos xa á área de Economía e Planificación Estratégica. Señor secretario, asuntos 3, 4, 5, 6 e 7. Son tomas de coñecemento. Toma de conhecimento do informe definitivo de control financiero sobre as exencións e bonificacións do imposto sobre vehículos de tracción mecánica e VTM correspondente ao exercicio 2022. Toma de conhecimento do informe resumo anual de control interno do Concello da Coruña correspondente ao exercicio 2023. Toma de coñecemento da aprobación das liquidacións do orzamento do Concello, do Instituto Municipal Coruña Espectáculos, do Consorcio de Turismo e Congresos e do Consorcio para a Promoción da Música correspondentes ao exercicio 2023. Toma de coñecemento do informe sobre estabilidade orzamentaria e liquidación do Grupo Institucional do Concello da Coruña correspondente ao exercicio 2023.
toma de coñecemento de informes sobre as resolucións adoptadas pola Presidencia da entidade local contrarias aos reparos efectuados durante o exercicio 2023. Moitas grazas. O Pleno toma coñecemento destes 5 asuntos e agora asunto número 8, asunto número 9, asunto número 10 e asunto número 11. Serán obxecto de tratamento conxunto de conformidade co aprobado na Comisión de Portavoces. Asunto número 8, aprobación do expediente 2024-2 de recoñecementos extraxudiciais de obrigas para imputar ao orzamento do Concello da Coruña para o ano 2024. Asunto número 9, aprobación do expediente modificativo 2/2024 de modificación do anexo de subvencións nominativas do orzamento do Concello da Coruña para o ano 2024. Asunto número 10, aprobación do expediente modificativo 3/2024 de modificación do anexo de investimentos do orzamento do Concello da Coruña para o ano 2024. Asunto número 11, aprobación do expediente modificativo 4/2024 de concesión de créditos extraordinarios, suplementos de crédito, baixas por anulación de créditos, modificación do anexo de investimentos, modificación do anexo de subvencións nominativas e recoñecemento extrajudicial de obrigas do orzamento do Concello da Coruña para o ano 2024. Ben, haberá debate conxunto en dúas quendas, a primeira de 8 minutos e a segunda de 4, pero para expoñer os asuntos, en primeiro lugar, ten a palabra o voceiro do Goberno, señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Bo día de novo a todos e a todas. Traemos ao Pleno 3 expedientes de modificación de crédito de distinto calado, trámites, nalgúns casos menores, máis precisos para poder prestar os servicios de xeito adecuado ou mesmo para poder axilizar procesos de contratación, algo co que creo que todos estamos de acordo. O primeiro dos modificativos, o M2, afecta o anexo de subvencións nominativas, recollendo únicamente un cambio na finalidade da subvención aprobada para a Real Academia de Medicina de Galicia, un cambio que permite destinar 12.000 euros inicialmente previstos, que non varía a cantidade e a petición é poder adicalos a gastos de funcionamento e mantemento da entidade. Aquí hai unha realidade que coincide con outras entidades do capítulo 4 do orzamento deste Concello, onde tamén, tendo un ámbito galego, pois se teñen sufragado gastos de funcionamento e, polo tanto, en coherencia co que así figura no anexo 4, pois, desde logo, nos parecía que non tiña sentido non aceptar a petición de cambio. Outra cousa é o que se faga a partir de 2025, porque hai que ter en conta que, aínda que as institucións, entidades que teñan ámbito galego e podan ter unha delegación ou unha sede na nosa cidade, o normal é que a responsabilidade dos gastos estruturais, se a ten alguén, a teña a comunidade autónoma. E, polo tanto, aí sí que fago un chamamento á reflexión para que teñamos criterios que permitan financiar actividades e accións máis centradas na cidade e non só resolver temas estruturales que entendemos que lle corresponde a outro ámbito. En calquera caso, non sería xusto ter unha vara de medir con quen pide ahora un cambio e decir que non, cando tamén con outras entidades se ten facilitado, polo menos neste ano e en algúns anos anteriores. Entendo que é un asunto que debe ter unha explicación. O segundo dos modificativos, o M3, tampouco supón ninguna modificación sustancial. Trátase dun cambio administrativo que ten como fin a agilización dos trámites para o que é a licitación dun proxecto tan relevante como o proxecto de rexeneración urbana, reforma dos cantóns, o que é a fase 0 da nova fachada marítima, un proxecto que ademais foi compartido entre a alcaldesa e o presidente da Xunta e que forma parte dun acordo máis de fondo ca propia administración autonómica. É un investimento para poder facer definitivo aquilo que comenzou na pandemia, é dicir, que todos os cidadáns valoraron positivamente, que o incremento e a millora da área peonil dos cantóns entre o obelisco e a Praza de Mina. Neste caso, o que se fai é un cambio de partidas no financiamento, adiántase ao dispor xa de crédito suscrito, adiántase ese financiamento. O financiamento que ven por patrimonio pois ven derivado dunhas parcelas que neste momento
unhas xa están acordadas ca Autoridade Portuaria e outras están en trámite no xurado, e que antes de que remate o ano a Autoridade Portuaria fará tamén o ingreso. É dicir, non é unha modificación que supoña ningún incremento de débeda bancaria nin nada polo estilo, sino que xa non é ni máis ni menos que un cambio de fontes de financiamento, non? E, ademais, non pon en risco a viabilidade de ningún outro proxecto. E, finalmente, traemos a pleno o M4, un modificativo que ten como obxecto facer fronte, principalmente, ao pago de facturas por servicios efectivamente prestados, que non estaban orzamentadas ou que carecían de saldo suficiente, servicios tan importantes como as axudas ao transporte público, que fan que as persoas nesta cidade a día de hoxe paguen 50% menos da tarifa establecida e con unha cofinanciación do Estado. Saben que por unha decisión do Goberno de España ao redor do transporte público, tanto ferroviario como urbano, neste caso, cabe recordar que a propia Administración Autonómica, igual que noutras comunidades, sí ten axudado a pagar o bus urbano, neste caso non foi así, e é o Concello que fai a aportación. Eu creo que hai que facer un balance positivo do incremento do número de usuarios do transporte público. Creo que é algo que dificilmente alguén pode estar en contra. Evidentemente, iso ten tamén consecuencias, tal como está a concesión actual. Eso significa uns costes tamén relevantes para o Concello, pero non podemos estar a falar de reducción de emisións, de temas ambientales, de mellorar a mobilidade, de apostar polo transporte público e non recoñecer que hai un incremento notable de usuarios e usuarias. Neste modificativo incluímos xa 1.631.000 para seguir pagando unha factura que é abultada, iso é así, e moito maior do que se preveía inicialmente. Tamén se incluye o pago de custes relacionados co tratamento de lixo, facturas que están emitidas e que ascenden a 1.576.000. Neste caso, correspóndense a actuacións do peche do ano, no 23. Modifícanse tamén as subvencións nominativas para incluir 3 partidas relevantes que ascenden a 310.000 euros no seu conxunto. Dentro desa contía, o investimento principal, 250.000 euros, correspóndense cunha subvención nominativa co Básquet Coruña, equipo que, como saben, ven de ascender á categoría máxima no baloncesto español e a que, dende este goberno, se entende que hai que axudar. Se ten establecido un compromiso nese sentido e se debe de acompañar tamén para contribuir aos seus éxitos deportivos, que serán tamén os éxitos de toda a cidade. Esta cidade é un referente tamén na competición de traiñeiras. Nese sentido, destínanse 50.000 euros a sufragar un acordo ca Asociación de Clubes de Traiñeiras para facilitar a organización de probas de máximo nivel na cidade. E tamén se dotan con 10.000 euros a Asociación APEN, que, como saben, xestiona os cabaliños de Méndez Núñez e deste xeito se contribuye á recuperación desos cabaliños históricos e a que sea viable esta actuación. A maiores, quería determe nesta exposición inicial se ten chegado a un acordo despois da proposta inicial co grupo do Bloque Nacionalista Galego en torno a propostas que teñen feito dende este grupo municipal. Centrarei moi brevemente a intervención en aspectos moi concretos. Teñen que ver coas bolsas comedor, incrementando unha dotación que supoña destinar no total entre o 24 e o 25 120.000 euros, e iso permita incluir a máis beneficiarios. Tamén que se poida facer unha convocatoria extraordinaria e específica para a concesión en réximen de concurrencia non competitiva do denominado bono taxi, é dicir, axudas destinadas a apoiar o transporte en taxi de persoas con discapacidade. Neste caso,
se destinarían 40.000 euros máis. Xa houve unha primeira convocatoria que dá soporte e axuda a 299 personas. En este caso, se faría unha nova convocatoria extraordinaria en base á proposta que nos ten remitido o Bloque Nacionalista Galego. Tamén é importante destacar o respecto do plano social, digamos, o acordo para facer un esforzo extraordinario. É dicir, este é o primeiro ano no que se fai unha segunda volta, por decirlo de algún xeito, de todo o que ten que ver cas bolsas comedor. Se fixo un esforzo moi importante no curso anterior, chegando a 2,5 millóns, dunha situación extraordinaria, e por primeira vez neste caso se introduciron unha serie de melloras e unha revisión de criterios que se van a profundizar neles para seguir apostando por o que é unha prestación máis dirixida á conciliación das familias. Neste caso, tamén hai que ter en conta que hai outra parte que non corresponde ao Concello, que ten que ver ca Administración Autonómica, e que creemos que aí a Xunta de Galicia ten que facer un esforzo importante, porque lóxicamente teñen unhas competencias no ámbito dos centros escolares, os espacios son os que son e as dificultades tamén están aí. Forma parte tamén do diálogo co Bloque Nacionalista Galego, non quería deixar de comentarlo así de pasada. Entendemos tamén que é importante explicar os cambios que introducimos, deixando algunhas partidas que inicialmente se prevían dar de baixa e que teñen que ver con actuacións nun ámbito concreto, cultural ou deportivo, para un posterior modificativo no caso de que sexa posible, dado que hai algunhas partidas que teñen difícil execución polo momento do ano no que estamos e, polo tanto, creo que deben de formar parte dun diálogo máis sereno en torno ao seu destino. A forma de sustanciar ese cambio e aproveitar xa as licitacións que están en marcha, fundamentalmente as que teñen que ver con mantemento de vías, quedará un excedente, ese excedente facilita facer o cambio de partidas e, polo tanto, é unha forma tamén de resolver as modificacións e de facilitar os acordos. A aposta por un clube deportivo que pedía a axuda de toda a cidade para estar á altura da competición na que vai a participar, actuacións no ámbito social con un acordo de ampliación e ao mesmo tempo con un acordo para facer un traballo que continúe ca revisión e ca mellora de criterios e ao mesmo tempo actuacións extraordinarias que permitan seguir profundizando nesa dirección. En calquera caso, estas decisións son decisións todas que permiten mellorar a vida da xente e, polo tanto, entendemos que é difícil que alguén poida estar en contra. Imagino que, evidentemente, dende a oposición, o lóxico é facer as críticas que correspondan, e é normal, e o vemos lóxico, pero a quen goberna tamén lle toca buscar solucións e facer frente ás situacións que moitas veces se presentan e hai que buscar recursos para ser capaces de dar resposta a iso. Pedirlles que sean o máis construtivos posibles, se é posible. A intención deste goberno é abrir neste mes de setembro o diálogo cos grupos políticos, nomeadamente neste caso con quen temos un acordo suscrito, que é o Bloque Nacionalista Galego, pero en calquera caso non estamos pechados a que haxa un diálogo co resto de grupos. Xa o dixen no último pleno, veremos tamén cal é a resposta. Pola nosa parte, a intención que temos non é, digamos, reproducir esquemas nin de outras cámaras legislativas, nin, digamos, contribuir a facer dos plenos municipais
un espacio onde sea difícil o diálogo. Se entende a discrepancia, se entenden as posicións diferentes, en calquera caso, quero decirlles hoxe no comenzo deste curso político que a decisión que ten o Goberno é unha decisión de diálogo constante e permanente e, bueno, aqueles que queiran participar del, pois poderán participar con acordo ou sin el, pero en calquera caso non nos van a topar noutra tarea que non sexa construir e buscar acordos. Así que agardamos as súas posicións e esperamos que isto sirva tamén para sacar o lado máis positivo que ten o género humano e poñelo pois a favor dos intereses da cidade. Por parte do Goberno non vai a quedar o esforzo. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Comeza o debate. Señor Jorquera, ten a palabra. Moitas grazas. Como é habitual na primeira intervención, quero comezar saudando os membros da corporación, as traballadoras e traballadores do Concello e dos medios de comunicación e o público que estea seguindo este pleno. E dedicarlle un saúdo especial e unha forte aperta a Miguel Lorenzo tras o recente falecemento do seu pai. Creo que é evidente, cando ainda faltan 4 meses para a fin do exercicio orzamentario, que someter a debate e aprobación 4 expedientes que de algún ou doutro xeito modifican os orzamentos en vigor revela unha mala planificación e xestión en materia orzamentaria. Como temos dito xa en anteriores debates, ter que recorrer ao recoñecemento extrajudicial de obrigas é revelador dunha mala praxe. Asumir compromisos de gastos en que exista crédito orzamentario adecuado e suficiente e, en moitos casos, omitir a licitación e trámites que exixe a lei de contratos e tamén o control previo de gasto. Permítanme que o ilustre cun exemplo. No recoñecemento extrajudicial de obrigas incorporado ao expediente M4 inclúense facturas de eventos deportivos de 2023 por un importe superior aos 206.000 euros, por conceptos tan dispares como, entre outros, cobertura sanitaria, traslados en ambulancia, servizo de fisioterapia e catering, servizo de alugueiro de infraestructuras, montaxe e desmontaxe de saída e meta, sinalización do circuito, seguro colectivo de accidentes, suministración eléctrica, servizo eléctrico, medallas, correspondentes todas elas ás distintas carreiras populares celebradas ao longo dese ano. Que significa isto? Que cando se programou o calendario de carreiras populares de 2023 non se tivo en conta a efectos orzamentarios que era necesario o alugueiro de infraestructuras, a montaxe e desmontaxe da saída e a meta, a sinalización do circuito, que había que entregar medallas, que era necesario tamén bocadillos. Poderíamos falar tamén do Bomex. No expediente inicial figuraba tamén outra factura do Bomex por importe superior a 140.000 euros, aínda que finalmente foi retirada para sometela á revisión de oficio. Até cando imos pagar facturas do Bomex? Sabemos que o recoñecemento extrajudicial de obrigas ten unha razón de ser: protexer os dereitos de terceiros que, actuando de boa fe, non teñen por que resultar perxudicados por unha mala praxe da administración. Pero por moito que non queramos causar ningún prexuicio a terceiros, o mínimo exixible é saber canto costan as cousas e ter unha previsión realista do gasto. Mais feitas estas consideracións xerais, paso a fixar posición sobre os distintos asuntos que se someten a votación. O expediente M2, como xa se explicou, contempla unha modificación da finalidade da subvención nominativa á Real Academia de Medicina de Galiza, sustituindo a finalidade inicialmente prevista polo financiamento dos gastos de mantemento e funcionamento da entidade. Non imos poñer obxeccións para non causar un prexuízo a esta entidade, dado que a subvención xa estaba aprobada. Pero ao noso xuízo, o lóxico é que as subvencións nominativas se destinen fundamentalmente ao financiamento de programas de interese social, non a cubrir gastos de funcionamento ordinario de entidades e, ademais, aínda que a Real Academia de Medicina de Galiza teña a súa sede na Coruña, tratándose dunha institución galega, creemos que o esforzo en financiar o seu financiamento debe de corresponder fundamentalmente á Xunta de Galiza. O expediente M3 propón unha modificación da fonte de financiamento da humanización dos cantóns.
Nos orzamentos en vigor contemplábase que se financiase fundamentalmente coa venda de patrimonio e agora propónse que se financie cun préstamo para poder licitar de xeito inmediato, traspasando a fonte de financiamento por venda de patrimonio os plans de accesibilidade e humanización dos barrios e de mellora do Parque de Santa Margarida. Tampouco imos obstaculizar a súa aprobación para que non se nos acuse de poñer paus nas rodas, pero queremos facer unha observación. Non estamos a favor de priorizar as actuacións no centro en detrimento dos barrios, porque se xustifica que a actuación dos cantóns se financia íntegramente cun préstamo e non coa venda de patrimonio para poder licitar de xeito inmediato e pasan a financiarse os outros plans coa venda de patrimonio, estáse recoñecendo implícitamente que isto significará unha demora. De todos os xeitos, nas conversas mantidas co goberno local, aseguróusenos que esta operación de venda de patrimonio, aparte de non causar absolutamente ningún prexuízo ao Concello, está moi avanzada. Por tanto, agardamos tamén que se lle dea o impulso que necesitan eses plans, o plan de accesibilidade nos barrios e o plan de mellora do Parque de Santa Margarida. Mais as nosas principais obxeccións afectaban o expediente M4. Nel se contemplan, a parte de 6 créditos extraordinarios para facer fronte ao recoñecemento extrajudicial de obrigas e ao pago das subvencións concedidas ao abeiro do programa Mover os Baixos, suplementos de crédito por un importe cercano a 2 millóns de euros. A maioría destínanse ao pago da compañía de tranvías pola prórroga na reducción do 50% do prezo do abono do transporte para 2024, dado que o crédito inicialmente aprobado revelouse insuficiente. En este punto concreto quero facer unha observación. Unha das múltiples herdanzas envelenadas que nos deixou o alcalde artífice da, segundo vostedes, primeira grande modernización e un contrato en virtude do cal cantos máis usuarios teña o transporte público e, por tanto, canto máis éxito teña, maior custo lle representa o Concello. É unha das múltiples asignaturas pendientes que haberá que abordar no deseño futuro do servizo e por iso lamentamos que vai a caducar o contrato e os deberes estean aínda por facer. O resto dos suplementos de crédito destínanse a dotar os convenios con a PEN, coa ACT e co Clube Básquet Coruña para contribuir ao financiamento dos gastos derivados da participación na Liga ACB no Coliseo. En nos 3 casos non hai ningunha obxección pola nosa banda. As nosas obxeccións estaban nas baixas inicialmente propostas, porque cando o goberno municipal parece confundir cultura cunha simple concatenación de grandes eventos, o anuncia unha grande ampliación de Riazor sen que saibamos moi ben como se vai financiar, non nos parece de recibo que se dean de baixa partidas destinadas á conservación dos nosos recintos culturais, moitos deles necesitados de importantes melloras, o Castro del Viña, a instalación eléctrica e de fontanería do Castelo de San Antón ou actuacións nas instalacións deportivas de base. Miren estas fotos. Esta foto, nada máis. Creo que esta foto é ilustrativa. Así está o campo da Leina. Desde hai 6 meses hai problemas cos postes que suxeitan as redes que delimitan a instalación. Xa non é unha cuestión estética, é unha cuestión de seguridade. Por certo, o servizo de conserxería das instalacións deportivas segue prestándose en precario e a consecuencia é que a concesionaria non está pagando aos traballadores o que se establecera no convenio. Todo iso pese a que no acordo orzamentario suscrito entre o PSOE e o BNG hai un punto que di textualmente dotación para o servicio de monitores e monitoras deportivos e deportivas e consellería das instalacións deportivas municipais co obxectivo de asegurar a correcta prestación do servizo e o cumprimento das novas condicións salariais acordadas no convenio laboral. Do mesmo xeito que nos merece matices a baixa de 600.000 euros na renda social municipal. A explicación que se dá é que, rendidas as contas dos primeiros trimestres, se estima que a execución máxima permite dar de baixa este sobrante. E non discutimos que a implantación do ingreso mínimo vital e máis a risga fixesen que descendesen os potenciais beneficiarios e que haxa unha sobreestimación orzamentaria, unha sobredotación neste caso. Mas hai outros programas sociais que ficaron infradotados
e que a noso xuizo sería necesario reforzar. Mais, como o tempo desta primeira intervención está esgotado, complementarei a argumentación na segunda quenda e explicarei a nosa posición de voto final. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para o Partido Popular, señor Rodríguez. Ben, bo día a todos. Iniciamos hoxe un novo curso político co debate, entre outros, destes asuntos económicos que veñen a retratar á perfección a acreditada incompetencia deste goberno para xestionar de xeito mínimamente eficaz o día a día da nosa cidade. Poucos expedientes como o M4 para deixar claro ata que punto a súa xestión é unha enorme chapuza estructural. Nada raro se temos en conta que a fronte están o Manolo e Benito da Administración Municipal, o señor Laje e o señor Castro. E veñen aquí a falar de diálogo con unha desfachatez exagerada. Señor Laje, mire, está disposto a chegar a acordos. Cantas veces falou ou intentou falar con este grupo para tratar destes expedientes do M4, das altas, das baixas, en calquera das súas tres versións, porque presentaron 3 autoemendas a chegar aquí? Xa nos gustaría poder ter máis credibilidade na súa oferta de diálogo. Nada que obxetar sobre os asuntos 8 e 9, imos directamente co modificativo M3, relativo ao proxecto de reforma dos cantones. Sinalar que, por un lado, a variación da fonte de financiamento do proxecto pode comprometer aínda máis os investimentos nos barrios, que agora terán que esperar a que se formalice a venda do patrimonio municipal para ter financiamento. Castigan novamente, primeiro coa execución e agora con este modificativo, os investimentos nos barrios. Señora Rei, ter un centro da cidade de primeira non pode ser a costa de ter barrios de segunda ou de terceira. Semella que queren insistir nesa política de cemento pulido e madeira para a Rúa Compostela e pintura de esconchados para a Rúa Alcalde Marchesi, que nin siquiera foron quen de inaugurala de como quedou. Por outro lado, engádese unha nova anualidade que incrementa o seu custo, o do proxecto dos cantones, en 350.000 euros, ata superar os 8 millóns. Aínda non licitaron o proxecto e sai un incremento de custo. Por certo, non a someter vostedes a exposición pública. Xa sei que non están obligados polas bases de execución. Pero de verdade van a insistir vostedes na súa política de actuar de costas aos veciños? Van facer deste proxecto un novo Pintor Laseiro, unha nova Ana dos Mallos, unha nova Casas de Franco, un novo Padre Sarmiento? De verdade van furtarlle aos coruñeses o debate sobre a reforma dun dos espazos máis sensibles no sentir de todos eles, con independencia do barrio no que vivan? Aos veciños, ocultación. Aos fondos suizos, alfombra vermella. Todo moi progresista. Imos co modificativo M4. Miren, por suposto estamos de acordo co suplemento de crédito inicialmente previsto para os convenios co Club Básquet Coruña, coa Asociación de Clubes de Traineras e coa Asociación de Enfermos Mentales e tamén, por suposto, coa incorporación in extremis dos créditos para as becas comedor e o bono taxi. Pero é unha indecencia meter no mesmo modificativo o enésimo branqueo a nefasta xestión deste goberno en xeral e nomeadamente do señor Castro en particular. Aínda están quentes as anteriores facturas do INCE sen crédito nin contrato para pagar as festas da señora Rei en ano electoral. E hoxe o señor Castro e a súa negligente xestión volven a ser tristes protagonistas. Este M4 é un exemplo da súa forma de xestionar. Primeiro, porque non é que chegue a este pleno tal e como entrou na Comisión de Facenda, é que ni siquiera chega tal e como saiu. É que ni 3 automendas en apenas 72 horas. Víronse obligados, primeiro, a retirar unha factura do Gómez, obrigados polo interventor, que alertou de que se ten pagado a este festival un total de 880.000 euros a través de INCE, Consorcio de Turismo e Concello, o que é un evidente fraccionamento. E o mércores, obrigados polas críticas da oposición, concretamente deste grupo, a aumentar o crédito das becas comedor e do bono taxi. Porque, ademais, pretenden vostedes pagar 2 millóns máis de facturas irregulares do ano 2023. Medio millón da área de deporte, señor Castro. E o queren facer recortando 2 millóns do mantemento de vías públicas, cando xa lle recortaron 700.000. 600.000 da renda social, cando xa recortaron 300.000. 150.000 das instalaciones deportivas, porque pretenden pagar 80.000 euros de catering
sen contrato, a cea do deporte do ano 2022 sen pagar. Pero nin inicialmente, nin na súa primeira autoenmenda, incluían o diñeiro necesario para eses 700 nenos e nenas que quedaron sen beca comedor pese a cumprir cos requisitos. Acertan cando rectifican, cando lle fan caso ao PP, pero hai veces como esta que ni siquiera son quen de rectificar correctamente. Miren, redondeando concedénonse unhas 2.350 becas comedor por un total de 2 millóns. Isto supón unha media de 80 euros ao mes. Pero hoxe traen un suplemento de crédito de 120.000 euros, que a 80 euros ao mes supone un pouco máis de 200 becas comedor. É dicir, despois deste paripé para quedar ben, logo da nosa denuncia, van a deixar a máis de 500 nenos e nenas sin esta axuda pese a ter dereito a ela por cumprir os requisitos. Ou é que lle van a dar 700 becas de 22 euros ao mes. Pero que tomadura de pelo é esta? Deberían traer alo menos 550.000 euros para que ningún deses máis de 700 nenos e nenas queden sen axuda a que teñen dereito. E vostedes se chaman progresistas. Aquí o único que progresa son os tejemanejes do señor Laje e do señor Castro. E con vostedes, señores do BNG, dicindo que chove. Salles anuncio que alegaremos para aumentar a partida ata un importe suficiente para estender as becas comedor aos máis de 700 nenos e nenas que teñen dereito a ela. Empezaron tendo que sortear esas becas comedor, pois que os fondos non chegaban pese a encherselles a boca cos orzamentos máis altos da historia da cidade. Pero para que sirven? A Inés Rei só lle sirven para pagar 2,3 millóns en facturas irregulares, a cantidade máis alta da historia, porque o 2023 era ano electoral. E aínda así perdeu as eleccións, con menos votos incluso que as anteriores, pero con decisións como esta sobran as explicacións. 2,3 millóns para facturas irregulares, máis de 80.000 euros para catering, mentres deixan fora a máis de 500 menores con dereito a beca comedor. Este mecatro non só deixa clara a súa incompetencia, tamén deixa clara cales son as súas prioridades. E non podemos deixar de falar da liquidación do orzamento do 2023 da que acabamos de tomar coñecemento. En 2023, Inés Rei deixou sen gastar 63,6 millóns de euros, pero que ademais ingresou 56 millóns de euros máis dos que gastou. Polo tanto, nin executan o que orzan, nin ingresan moito máis do que gastan. Para que lle subiron vostedes todos os impostos a todos os coruñeses? Deixaron sin gastar 44 millóns, un de cada 2 euros para investimentos nos barrios. 7,4 millóns en partidas sociais, 1,5 en benestar social, o 56% da renda social sen executar, o 25% do bonotaxi, o 23% da emerxencia social, o 20% de programas sociais, 2,7 millóns en subvencións para a rehabilitación e instalacións de ascensores, o 60% do total, 2,7 millóns en obras de reparación de colexios, o 66% en instalacións deportivas, un 88% sen executar. Pero eso sí, ano tras ano hai unha excepción. Hai unha partida que resiste como se fose unha aldea gala e que exercicio tras exercicio presenta unha execución exemplar. A nosa alcaldesa executou o 101% do orzamentado para propaganda. 100.000 euros máis dos que estaban encermontados. De novo, deixanlle ben claro aos coruñeses cales son as súas prioridades. E temos que falar, e remato esta primeira intervención, falando tamén dos reparos do interventor. No 2023, Inés Rei autorizou coa súa firma 1.732 facturas irregulares que a intervención municipal informou que non procedía a abonar por estar sen contrato ou omitir requisitos esenciais. É a súa segunda mellor marca persoal. Facturas por importe total de 33,2 millóns, un 7% máis que no 2022. Dende a súa chegada, 8.391 facturas e un total de 160 millóns pagados irregularmente. Pero o documento que mellor refine a xestión que están a realizar a señora Rei, o señor Laje e o señor Castro é o informe do interventor sobre actuacións e deficiencias detectadas. Ao afirmar literalmente existe un importante e estrutural problema interno en relación a la contratación de servicios necesarios de tracto sucesivo, lo que supone la continuación de servicios sin cobertura legal, un incumplimiento legal permanente. No consta que se aprobase plan de acción alguna, no consta que los anteriores informes resúmenes anuales de la intervención fueran comunicados al Pleno incumpliendo la ley. Inés Rei ocultó a este Pleno los informes en los que el interventor advertía sobre las irregularidades estructurales con las que viene funcionando este Gobierno. Con razón, no seu momento, pedimos a retirada de competencias
de contratación ao señor Laje, pero o BNG non apoiou a nosa proposta. Hoxe, a súa incomodidade siga aumentando proporcionalmente ao desgoberno do que vostedes son cómplices. Mais nada, moitas gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez. Turno para o señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Bo día de novo. Señor Jorquera, respecto ás súas consideracións, evidentemente non coincido con respecto á planificación orzamentaria por moitos motivos que non son obxecto hoxe de debate. Voume parar nun asunto que me parece relevante explicar. A renta social municipal transmiteuselle xa no seu momento cal era a situación. No pleno, igual que no conxunto dos órganos do Concello, pódese facer máis demagoxia ou menos. Eu non entro a valorala. Eu creo que os termos do debate público se poden fixar de moitas maneiras. A realidade é que a renda social pois atópase nun momento no que cando nace non hai ingreso mínimo vital. Eu creo que eso podemos compartilo. Creo que se dotou con crédito abundante un programa que seguramente naceu ben intencionado, non cuestionarei iso, pero a realidade é que eu creo que o rigor do traballo que estivo facendo a área de benestar ao longo do ano 24 e do ano 23, creo que permiteu coñecer moito máis en detalle cal era a situación dos beneficiarios desa renda. A renda son recursos públicos, polo tanto, eu creo que se non caemos na demagoxia, recoñecer a realidade a través dunha modificación orzamentaria, eu creo que podemos compartilo. Non o cuestionou vostede, quer dizer, xa sei no que puxo acento, pero sí quero aproveitar para facer unha reflexión nese sentido. Se se destinan máis dun millón de euros a un programa e a realidade é que a súa execución pois é unha execución que está en 215.000 euros, creo que nos debe de levar a, primeiro, facer unha previsión ata que remate o ano, neso coincidiremos, unha previsión de prudencia, a quen lle toca gestionar ten que actuar así, quer dizer, eu non veño aquí con soflamas, veño intentando aportar datos rigurosos, non? O ano pasado, a estas alturas, estábamos nunha execución na renda social de 340.000 e optouse por prudencia, por pensar que podía ser un ano valle, que en calquera caso non facer unha modificación sustancial dos fondos que se adicaban á renda social, á espera de ver cal era a evolución no primeiro semestre do ano. Creo que tamén con certa prudencia e creo que podemos compartilo. A realidade é que hoxe, cos datos que hai de ingreso mínimo vital, como lle dixen antes, co traballo que fixeron os servizos de benestar, creo que estamos diante dun programa que debe de ser repensado como mínimo, salvo que queiramos quedar ben de cara á galería, pero creo que deberíamos de repensalo. Tampouco creo que hoxe teñamos que profundizar moito máis neso. Só nos datos económicos podemos ver que, aparte dese traballo de revisión e de axuste á realidade social, tamén indica que non se precisa 1,5 millón de euros para ese programa. Por lo tanto, de forma moderada, disponse dunha parte de crédito nunha modificación. Creo que era bo explicalo, dado que, non é o caso do señor Jorquera, pero ás veces hai intervencións destas nas que parece que quixéramos facer recortes ou cousas polo estilo, non? Creo que precisamente no Partido Socialista non nos distinguimos por eso. Dareilles un dato. No ano 2013 se destinaban, cando gobernaba o Partido Popular, era o señor Lorenzo o responsable, ademais desta materia, non é por personalizalo, pero é así, é un dato objetivo. Eran 478.000 euros o que destinaban ás bolsas comedor, e eran 700 exactamente as bolsas comedor que daban. Co goberno de Inés Rei
se chegou a 2,5 millóns, este ano estamos en 2.100.000 euros e 2.300 becas. E eu creo que, ademais, insisto, xa o dixen na primeira intervención, creo que con un traballo riguroso de comenzo de reforma de un programa que necesita, pois evidentemente, unha actualización, e eu creo que o traballo que se fixo é un traballo que pon de manifesto eso. Será todo millorable como é todo na vida. En calquera caso, creo que non resiste comparativa, é dicir, se triplica, é dicir, a aposta que fai un goberno socialista por este tipo de programas, tanto en dotación económica como en número de beneficiarios. Digo por ir aos datos obxectivos, non? Despois, señor Jorquera, fixo vostede unha consideración que eu creo que hai que ter moi en conta. Vostede falou da realidade que temos do transporte público dende outra vertente, recollendo un pouco parte da miña intervención. Os costes do transporte público están disparados. Eu intentei poñer o acento no incremento do número de usuarios, o cal creo que tamén é unha parte moi positiva desto. É dicir, eu creo que é unha parte relevante, que creo que nos debe de dar satisfacción a todos. Evidentemente, o que vostede fixo alusión, creo que ten unha resposta, e ademais forma parte do compromiso e do acordo que temos co BNG e do compromiso público que ten a nosa alcaldesa en torno á nova licitación do transporte público. É dicir, está agora en trámite a licitación para definir os pregos desa licitación e en este mandato se vai a abordar un tema que eu creo que é central desde o punto de vista económico, desde o punto de vista dos servicios, pero tamén eu creo que temos que ser ponderados e xustos. A valoración que temos hoxe do servicio de transporte público desta cidade é unha valoración positiva. Millorable, seguro, sempre todo é millorable, salvo aqueles que crean que fan todo ben. Valoremos que hai un número de usuarios moito maior do que había e as mostras que hai de satisfacción cidadá nos diferentes estudios que se fan amosan que é un dos servicios mellor valorados na cidade. Polo tanto, esa é a parte máis social, hai unha parte económica. E, señor Jorquera, eu recoñézolle que estamos traballando para ver como abordar do mellor xeito iso, porque iso afecta aos recursos públicos municipais. E, polo tanto, creo que aí si se precisa pois esa apertura dunha nova etapa. Evidentemente, non creo que nos resolva moito falar do de fai 30 ou de fai 20 anos. Creo que, en calquera caso, tampouco lle podemos virar a cara a unha situación. Si a factura do transporte urbano que sufraga o Concello se dispara como se está disparando, evidentemente as cuestións ás que vostede aludiu sí que hai que telas en conta. Non facelo non sería tampouco dar resposta á realidade. En calquera caso, creo que hai coincidencia en moitos aspectos. Eu, señor Rodríguez, ten que disculpar, non vou a... Entendo que vostede decide a forma de relacionarse e de expresarse, a apertura do diálogo no comezo do curso político expreseina da mellor forma posible, volvo a reiterarlla. Non sei se vostede entende que o que se está dicindo. Dame a impresión que pola forma que tende, non pola crítica que faga, que a mí me parece que dende a oposición o normal é que faga crítica, non? Eu poderíalle decir que todas as cuestións ás que vostede alude o seu goberno fixo ou deixou de facer, creo que non aporta moito neste caso, pero sí decirlle que se vostede non quere escoitar é a súa decisión. En calquera caso, remato, señor alcaldesa, en calquera caso, si este goberno está aberto a escoitar propostas e suxerencias que teñan, como non pode ser de outra maneira, e ademais abertos a que haxa un diálogo franco, máis alá de se hai acordo ou non. Se vostede quere continuar con ese tipo de alocución, pois é a súa decisión. En calquera caso, a deste goberno é seguir gobernando e a intentar seguir resolvendo problemas. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Segunda e última quenda de 5 minutos. Señor Jorquera, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Señor Rodríguez, non sei se chegou
hoxe o Concello despistado, pero que hoxe chove. Non sei se decatou, pero que hoxe chove. Señor Laje, vamos a ver, eu creo que na miña primeira intervención admitín que podía haber unha sobredotación orzamentaria que afectase a renda social municipal. O que dicen é que un motivo de crítica que facíamos a proposta inicial contido no expediente M4 é que a baixa que se dese podía destinarse ao reforzo doutros programas sociais. Eso foi o que dicen, o intentei decir. Mas en calquera caso, e xa centrándome no que queríamos expoñer nesta segunda intervención, que explicar a emenda a que chegamos co Grupo Socialista para emendar o expediente M4. Froito desta emenda, acórdase deixarse en efecto as baixas inicialmente propostas no Castro del Viña, no Castelo de San Antón, no Polideportivo da Sagrada Familia e en investimentos e gastos de mantemento en instalacións deportivas. Acórdase a realización dunha convocatoria extraordinaria de axudas destinada ao apoio ao transporte en taxi de persoas con discapacidade, o coñecido como bono taxi, por un importe de 40.000 euros, e ampliación de créditos das convocatorias de bolsas comedor en 120.000 euros para incluir a máis beneficiarios. Este último acordo, acompañado da vontade expresada polos dous grupos de revisar os criterios no futuro. E a este respecto quero facer varios comentarios. Creemos que é necesario revisar os criterios no futuro porque, ao noso xuizo, as bolsas comedor deben estar concebidas fundamentalmente como axudas dirixidas a facilitar a conciliación, dado que existen outras axudas dirixidas a situacións de vulnerabilidade e de perigo de exclusión social. E, ademais, quero lembrar, e isto é importante, que as principais competencias en materia de política social recaen na Xunta de Galiza. Porque creo que sería moi bo que algún día a Xunta se lembrase das súas competencias e asumise as súas responsabilidades. En vez de descargar nos concellos responsabilidades e competencias que son súas, mentres o presidente da Xunta está ocupado todo o día só en comentar o mal que o fai o goberno central. En ese sentido, permítame, señor Rodríguez Martínez, con todo o respeto que me merece, hai que ter, non vou poñer o calificativo, para decir que unha emenda que é froito dunha exixencia do BNG para facilitar a aprobación deste M4 é gracias ao PP. Hai que ter puntos suspensivos. E continuo, señor Martínez, dado que lle fan sempre caso a señora Ayuso, que é quen dita as políticas do PP, fáganlle caso tamén nas bolsas comedor. Porque resulta que en prácticamente todas as comunidades autónomas quen as financia son as comunidades autónomas, incluída a Comunidade de Madrid. Entón, nese caso, fáganlle caso tamén a señora Ayuso. É unha recomendación. En calquera caso, froito deste emenda, o BNG vai votar a favor dos asuntos que agora se someten a consideración deste pleno. Agora o que toca é que o acordado se cumpla. Digo isto por citar un exemplo, porque na aprobación definitiva dos orzamentos de 2024 incluíuse unha modificación á proposta do BNG para incrementar a dotación ao Consorcio para a Promoción da Música en 250.000 euros con respecto ás previsións iniciais, co obxectivo de reforzar, e así se decía textualmente, a atención á programación educativa vencellada á Orquestra Sinfónica de Galiza e as necesidades da Escola Municipal de Música. E resulta que a Escola Municipal de Música vai iniciar o curso nunha situación de grande precariedade porque deste incremento nada saben. Por iso conclúo con unha última observación. Un dos grandes asuntos deste inicio de curso vai ser a negociación dos novos orzamentos. Pero para poder chegar a un acordo para os novos orzamentos hai unha condición previa, que se cumpra o que xa estaba acordado. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno de peche para o Grupo Popular. Señor Rodríguez. Señor Jorquera, dende o respeto político e o afecto persoal, que ademais sabe que lle teño, e que para vostedes, neste concello, chove todos os días. Incluso cando non chove fora. Pero claro,
rematar a frase de outro xeito entendo que é complicado, pero é o que está a pasar. A mí me parece ben que vostede ten que defender que esa emenda é fruto dun acordo inicial que tiña co grupo do goberno. Pero mire, que non se entende, ou mellor eu estou confundido, pero como non veu entón xa no modificativo? Como é algo que aparece nunha emenda, a segunda das autoenmendas, que se fan ao propio modificativo? É que ninguén o pode creer. É que ninguén o pode creer. Señor Laje, xa me gustaría a min poder elixir o contido crítico das miñas intervencións, pero que non me deixan. É que non dan respiro, non fan unha dereitas. De verdade, deixenme vivir un pouco, que a mí me gustaría poder facer outro tipo de intervencións. Deixe de reiterar o ofrecemento de diálogo e empece a chamar. Vostede di que non escoitei. Sabe o que non escoitei nin eu, nin este grupo en 5 anos? A súa chamada. A única vez que vostedes aceptaron negociar con este grupo foi para adoptar medidas ante a pandemia e quen chamou foi este que está a falar. Menos reiterar e máis chamar. Se non ten o noso número, ao final do pleno facilitámoslo. Non fala hai tempo, señor Laje, do período medio de pago. Eso é verdade, non me extraña. Si fala, pois das becas comedor na época do Partido Popular. Home, mire, sabe cal é a diferencia? Que no peor da crise económica que nos deixou o goberno do señor Zapatero, co goberno do Partido Popular ningún neno nin nena quedaba sin a beca concedida. Se daban as que se daban, efectivamente, porque eran as circunstancias que herdamos. Pero ningún neno ou nena quedou sen beca tendo dereito a ela. Vostedes, co orzamento máis alto da historia, 700. E veñen hoxe aquí como se descubriran a vacuna contra non sei que con 120.000 euros, que non dá nin para 200. En fin, período medio de pago. Claro que non fala porque no 2023 incumpliron vostedes en 9 de 12 meses. Pero que neste 2024 le van incumplindo en 5 de 7 meses. E con uns períodos, ben. Claro, aí sabe que ocorre? Que aí ten bastante que ver o seu amigo señor Castro, que nunca decepciona. Sabe por qué? Porque das 1.732 facturas do ano 2023 con reparo suspensivo da intervención, 732, case a metade, son súas, señor Castro. Porque deses 32 millóns que suman esas facturas, 9, case a terceira parte, son seus, señor Castro. 2 millóns de cultura, 3 de deportes, 4,3 do INCE, un 68% máis no INCE que no 2022. Ata cando vamos a seguir pagando as festas de ano electoral da señora Rei? Atacando co permiso da señora Rei, vai seguir comprometendo vostede a seguridade xurídica e patrimonial dos seus compañeros de goberno e de todos aqueles que vayan a votar a favor de tapar as súas vergoñas. Só advertiu o interventor hai 2 meses no seu informe con motivo do modificativo M1 que sacaron adiante, como non, co apoio do BNG, ese día tamén chovía. Non sei se polos vellos tempos salvaron ya vostede a cara co ese desastre do INCE. Dicíalle o seu interventor que dende a sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de 19 de xullo de 2022 non hai ningunha excepción a obriga de revisión de oficio para a aprobación dos recoñecementos extrajudiciais de crédito, que facer un gasto millonario sen crédito orzamentario pode comprometer a sustentabilidade do Concello, e que a aprobación dun gasto sen crédito e omitindo o procedimento legal pode conlevar a destitución do cargo público e a obriga de restituir as cantidades satisfeitas indebidamente. Viven vostedes nunha ilegalidade permanente, non o digo eu, o digo o interventor. E por culpa da irresponsabilidade do señor Laje e do señor Castro consentida e amparada pola señora Rei. Remato. Nin gastan o que orzamentan, pero ingresan máis do que gastan. Aínda así suben os impostos para aumentar o gasto en propaganda e festas, mentres recortan en gasto social e presumen de progresistas. E aínda, por riba, o fan sistemáticamente, sen orzamento e contratando irregularmente. A súa xestión non resiste xa nin a máis mínima proba de transparencia e legalidade. E aínda que ano tras ano executen por riba do 100%, xa non hai partida de propaganda que tape tanta irregularidade e tanta ilegalidade. E os responsables desta desfeita son vostedes. O Partido Socialista
e o Bloque Nacionalista Galego. A primeira, obviamente, a señora Rei, por render incondicionalmente a cidade a un laxerato que únicamente aporta escándalo tras escándalo e por manter obcecadamente nas súas competencias a un concelleiro que minte e a outro que incumpre reiteradamente a legalidade. Ambos, obviamente, tamén son responsables. E, por suposto, e finalizo xa, tamén vostedes, o Bloque Nacionalista Galego que lle entregou a alcaldía a señora Rei a cambio da de Santiago, que votou en contra de retirarlle as competencias de contratación ao señor Laje, que blanqueou o escándalo das facturas do INZA ao señor Castro. Da igual que se disfracen de oposición, por exemplo, no pelotazo das subias que este goberno pretende perpetrar, ou que mesmo cheguen a ser oposición de verdade nalgún momento daqui ás eleccións. Son responsables solidarios de todo o dano que este despropósito da señora Rei, do señor Laje e do señor Castro está a causarlle á cidade. Que cara lle está a sair aos coruñeses a Alcaldía de Santiago e que barata lle está a sair ao PSOE a Alcaldía da Coruña. Mais nada e moitas gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez. Turno de peche para o señor Laje. Grazas, señora alcaldesa. Señor Rodríguez, falar de 5 anos e decir que o Grupo Municipal do Partido Popular non foi chamado, creo que non é responder á verdade. O Grupo Municipal do Partido Popular tivo como voceira no ano 19 a señora Mato. Despois recórdolle que vostede foi voceiro, a señora Gallego foi voceira e o señor Lorenzo foi voceiro. En todo ese período de tempo non só houve diálogo co Partido Popular, sino que o Partido Popular foi chamado, se chegaron a acordos no ano 20 e no ano 21, bastantes. Podo yo relatar. Eu o que lle pediría é que non faltara a verdade. Critíquenos o que queira. Faga o co estilo que lle parezca oportuno. Pero a realidade, os acordos en comisión, en pleno, en fin, eu reuníme en varias ocasións ca anterior voceira do Partido Popular, cas discrepancias que houvese, pero tamén cos acordos aos que se chegou. Por certo, como vostede se chegou a bastantes acordos, algúns de bastante interese para vostedes. Me parece que vostede que non garda nin o mínimo. Eu xa lle dixen que pode facelo como queira, pero creo que un mínimo habería que ter, sobre todo para respetarse un a sí mismo cando fala. O Partido Popular se ten chegado a acordos, algúns que lles afectan moi directamente. Creo que terán a oportunidade de manifestarse, se é que son tan partidarios do diálogo. Reitero por terceira vez neste comenzo do curso, vostede por agora é como aquela o que lle fala e non escoita. É unha decisión súa, do seu grupo. Repito, este goberno vai a seguir gobernando, tomando decisións e falando e dialogando con aqueles que queiran facelo. Prioritariamente temos un acordo co BNG, o señor Jorquera acaba de explicalo. Non é fácil o diálogo, é un diálogo entre organizacións diferentes, complexo. Estes modificativos levan consigo tamén transaccións e acordos, propostas que o Bloque Nacionalista Galego trasladou e acordos aos que se chegan. Supoño que os grupos políticos están para ser útiles a resolver problemas, salvo que estean para outro tipo de cuestións que, desde logo, non é o que vai ocupar a este goberno. Podo decirlles que o proxecto de regeneración urbana dos cantóns, a fase 0 da nova fachada marítima, que se contempla no M3, a intención que ten este goberno é poder licitar esta actuación antes de que remate o 2024, en liña co que se ten falado cas administracións, en liña tamén co que está acordado no ámbito da fachada marítima, no que creo que todos os grupos están sendo constructivos e positivos. Estamos a falar dun proxecto plurianual que se executará nos anos 25-26 e no primeiro trimestre do 27. Creo que estamos en condicións
de falar de feitos, non de deseos futuros, cando falamos da nova licitación do transporte público, se está agora no trámite para adxudicar a redacción dos pregos e un traballo que, igual que se fai no resto de cidades que abordan cuestións deste tema, deste tipo, é bastante complexo, pero en calquera caso, tendo en conta todos os factores que aquí se puxeron sobre a mesa. Quero só facer un pequeno apunte. Está nas memorias recollido. Non é certo que non rexeitaran bolsas comedor. Deixaron moitas solicitudes, moitas. Eu creo que é innecesario que se meteran nese charco, porque volver a vista atrás lle dicen que non nos leva a nada. Era o señor Lorenzo o responsable como se fose outro, pero neste caso rexeitaron moitas, por certo. O feito de rexeitar moitas solicitudes non sean demagogos. Si non cumplen as condicións, si non aportan argumentación, o normal é que sean rexeitadas. A ver se agora resulta que isto é de Barrio Sésamo, buenos, malos, A, B, non vai deso. Hai que ter un pouco de rigor a hora de abordar os asuntos. Eu din datos objetivos. 478.000 euros no ano no que o señor Lorenzo xestionaba os servicios sociais a tempo parcial e 2,1 millóns no 24-25. Daquela 700 bolsas, agora 2.300, ampliable. Si, chegamos a un acordo co Bloque Nacionalista Galego para incrementar non só a dotación, sino seguir traballando para o ano seguinte, para o curso 25-26, en mellorar todo o que signifique unha prestación de conciliación. Hai un traballo previo xa feito que non é menor. Bueno, creo que temos que valorar o que se fai e ser capaces de ser mínimamente rigurosos a hora de abordar cuestións que, desde logo, fan que a política sexa un pouco máis noble. Eu non lles vou a facer ninguna recomendación. Vamos a quedarnos cos feitos. O feito é que este goberno disposto no comezo do curso político trasládalles unha intencionalidade clara de que poidan aportar. Se non queren facelo, será a súa decisión, pero en ningún caso o camiño é entrar nunha espiral que, desde logo, creo que non lles leva a nada. Vostedes fagan o que consideren, fagan as críticas que vexan oportunas. Si queren ser positivos, si queren aportar, oportunidade van a ter. Chamadas ao longo de 5 anos tuveron moitas, e eu creo que é mellor deixalo aí para seguir estando abertos a que as chamadas sean posibles. O que sí lle podo decir é que a vontade do goberno é cumprir o compromiso que temos co BNG. Primeiro, facer a revisión oportuna dos acordos que temos co BNG e ver o grado de avance nos mesmos. Creo que este mes vai a ser o mes importante, e, desde logo, a intención do goberno é cumplir co comenzo, antes de que remate o mes, das conversas para abrir a negociación orzamentaria de cara ao 2025. Esa é a vontade. Somos conscientes do nivel de exixencia do BNG e non estamos pechados a ningunha outra proposta. Nada máis e moitas gracias. Darlles as gracias pola parte constructiva que ten, que poida sair adiante estas actuacións que están recollidas no M2, no M3 e no M4. E nada máis e moitas gracias. Ben, moitas grazas a todos. Bastante ben nos tempos, bastante comedidos, dentro do exceso, pero ben. Imos á votación dos 4 asuntos por separado. Comezamos polo asunto número 8. Votos a favor? Moitas grazas. Votos en contra? Abstencións? Grazas, queda aprobado. Asunto número 9. Votos a favor? Moitas grazas, queda aprobado por unanimidade. Asunto número 10. Votos a favor? Grazas. Votos en contra? Grazas. Queda aprobado. Asunto número 11. Votos a favor? Grazas. Votos en contra? Abstencións? Moitas grazas. Queda aprobado. Faltan 2 minutos para as 12 da mañá. Se lles parece, neste momento facemos unha pequena pausa de 15 minutos. Retomamos a sesión ás 12:15 coa parte non resolutiva do Pleno. Grazas.
Retomamos a sesión plenaria coa parte non resolutiva, control e seguimento da xestión. Señor secretario. Tomas de coñecemento das resolucións da Xunta de Goberno Local desde a número 12.241 de 1 de xullo de 2024 a número 16.486 de 8 de setembro de 2024, dos decretos da Alcaldía desde o número 3.068 de 3 de xuño de 2024 ao número 5.067 de 8 de setembro de 2024, e dos decretos da Alcaldía 4.136 do 22 de xullo de 2024 polo que se declara emerxencia sanitaria na cidade da Coruña, 4.213 do 24 de xullo de 2020 e 4 polo que se contrata de emerxencia o Servizo de Recollida de Residuos Urbanos na cidade e 4.526 do 9 de agosto de 2024 do cese da situación de emerxencia sanitaria e do acordo da Xunta de Goberno Local de 24 de xullo de 2024 de cese e nomeamento de persoal directivo. A continuación, mocións, rogos e preguntas. Ben, pois comenzamos coas mocións. A primeira delas presentada polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego sobre o futuro urbanístico das xubias. Ten a palabra a señora Beira. Pode pasar. Sí, grazas, señora Rei. Ben, pois desde o BNG presentamos esta moción porque o temos claro. O convenio urbanístico mixto de planeamento e execución urbanística para a renovación urbana e posta en valor do espazo litoral dos polígonos RB1, RB2 e RB3 dos núcleos das xubias de arriba e de abaixo da Ría do Burgo, aprobado na Xunta de Goberno Local do 30 de xullo deste ano, convocada de xeito extraordinario e urxente, só pretende beneficiar os intereses privados de Jinco e en ningún caso atender os da cidadanía coruñesa nin o interese xeral. Pasamos de que se acordase neste pleno un acordo, valga a redundancia, de suspensión de licenzas que perseguía revisar a edificabilidade vixente para protexer a nosa fachada marítima e tamén a nosa costa atendendo os obxectivos de desenvolvemento sostible, atendendo as causas e consecuencias do cambio climático que deu lugar á elaboración e tramitación por parte da Xunta de Goberno Local dunha modificación puntual do PEXOM que debería ser aprobada por maioría absoluta e con 3 trámites plenarios con moitísima máis transparencia, a un convenio urbanístico aprobado en Xunta de Goberno Local de momento e un plan especial que se aproba en Xunta de Goberno Local que ten un trámite público e despois se aproba definitivamente neste pleno por maioría simple. No anuncio deste convenio, a señora Rei incidiu moito nos beneficios para a cidadanía. Falaba de que ia permitir que se construíse vivenda asequíbel, que houbese vivendas sociais, pero certo é que nada disto se menciona no convenio. Nada disto, nin obriga, nin cantidades, nin porcentaxes, nin absolutamente nada. E este non é a única cuestión na que o goberno da señora Rei nos quere tomar o pelo en canto das xubias, senón que pretenden confundir a cidadanía vestindo todo como unha operación super sustentável dicindo que o plan especial vai respectar os obxectivos do borrador da modificación puntual do PEXOM que aínda non se aprobou nin inicialmente. Nada máis lonxe da realidade. Os obxectivos dunha modificación puntual non aprobada nin en pleno non teñen ningún vigor legal. Jinco non ten ningunha obriga de respectalos e ademais non tería ningún sentido que o respetase se en realidade o que se fai é excluir os terreos propiedade deste fondo de investimento da API S35 da Ría do Burgo. Porque isto é o que aparece no convenio, señor Laje. Isto é o que aparece no convenio, páxina 28 e páxina 36 do convenio. E o que en realidade ten que facer Jinco é executar as determinacións urbanísticas do plan vixente, a non ser que vostedes tramiten a modificación puntual do PEXOM, porque un plan especial ten que respetar o PEXOM vixente, non pode modificar as determinacións en canto a edificabilidade, aproveitamento, vivendas, etc. Isto na práctica implica que a edificabilidade nas xubias non se vai rebaixar como propoñía a modificación puntual, pero que ademais o feito de que se pretenda excluir os terreos de Jinco do ámbito da API S35 da Ría do Burgo implica
implica unha renuncia, de facto, a deseñar de xeito global a fachada marítima desde a Ponte Pasaxe até a praia de Oza. Ou sexa, o goberno local renuncia a ser goberno e a deseñar desde o interese público o urbanismo da nosa cidade. Deposítase ese poder en terceiros que ademais son interesados e son propietarios, como é o Fondo de Investimento Jinco. Pero a opacidade é, ademais, tremenda, señora Rei, porque, mire, non só lle ocultou a este grupo municipal, estalles ocultando tamén a realidade aos veciños e veciñas. Por iso pedimos na moción que se reúnan cos veciños e veciñas e que informen disto. E vou facer unha puntualización sobre a emenda do Partido Socialista. Miren, señoras e señores do Partido Socialista, señoras e señores do Goberno Municipal, o movemento demóstrase andando. Se queren dialogar, fágano, non lles fai falta metelo nunha emenda do Grupo Municipal do BNG. Se a súa intención é tramitar o plan especial con modificación puntual do Pexón, fágano, non lles fai falta incluílo nunha emenda á moción do BNG. Vale? Entón, fagan as cousas, non o digan nunha moción que é un acordo político do Pleno e cambien o texto do convenio, porque o texto do convenio di o que di, que se exclúen os polígonos da modificación puntual e, polo tanto, renuncian a un deseño global da fachada marítima da nosa cidade e renuncian a ser goberno da cidade. E nós iso, como BNG, non llo imos consentir. Xa llo adiantamos. Nada máis. Moitas grazas. Turno do Partido Popular. Señor Lorenzo. Gracias a todos, buenos días. Permítame, alcaldesa, con licencia, que mis primeras palabras sean de agradecimiento a la alcaldesa de La Coruña, al señor Jorquera, que han querido acompañarme y abrazarme en un momento muy difícil de nuestra vida, en nombre de mi madre, de mis hermanos y también, por supuesto, a toda la corporación municipal que os habéis dirigido a mí con tanto afecto. Y vamos a hablar del tema que nos corresponde, que es Asubias. Bienvenido al bloque, al tema de Asubias, porque a mí me llamó mucho la atención este silencio que entendí incluso que cómplice durante estos 2 meses. Parecía que non chovía para o bloque en estos 2 meses, sobre todo en este tema. Porque esto empezó el 8 de julio. Con un anuncio de la alcaldesa presentándose en Asubias, acompañado de representantes de un fondo de inversión extranjera, suizo, acompañándose de un arquitecto de renombre internacional. Un poco, antes hablaba usted de Barrio Sésamo, aquello parecía Barrio Sésamo, iban por ahí ustedes, sin encomendarse a Dios, al diablo y sobre todo sin informar de nada a los vecinos. Hoy que usted habló tanto del diálogo, de la necesidad de este diálogo, me gustaría que por en vez de hablar, predicara con el ejemplo. Y un ejemplo de la falta de diálogo que tiene este concello es todo lo que ha pasado en estos 2 meses de verano. Han firmado ustedes un convenio ocultándoselo a todo el mundo, incluso a los vecinos. Han anunciado sin tener los vecinos ningún conocimiento de lo que se iba a hacer allí. Y ya digo, lo hacen ustedes llenándose de palabras, de sostenibilidad, defensa de la ría, defensa del litoral, etcétera, etcétera. Pero lo que sí es cierto, que han pactado ustedes con un fondo de inversión extranjera. Un fondo de inversión que no es una ONG, que viene, lógicamente, como todo fondo de inversión, a hacer negocio en Asubias. Entonces, esto es lo primero, reflexión que tienen ustedes que hacer. En segundo lugar, ya digo, tienen que dar muchas explicaciones. ¿Por qué ocultaron toda esta información? Porque esto no nació de repente. Esto lleva años elaborándose en este ayuntamiento. Sí. ¿O se cree que nos chupamos el dedo cuando vemos que se constituye una sociedad por ese fondo de inversión y al día siguiente, 3 días después, compra la mayoría de los terrenos? Porque yo hasta pienso en estos momentos por qué se fue el señor Villoslada en aquel momento, algo que no entendía. Y ahora empiezo a unir un poco las casillas del jeroglífico. ¿Me entiende? Porque aquí han pasado cosas que hemos desconocido, que han pasado durante estos años. Y tienen que dar explicación. Tienen que dar explicación a los vecinos y tienen que dar explicación a los grupos políticos. Yo asumo todo lo que ha dicho la representante del Bloque Nacionalista Galego.
Estoy totalmente de acuerdo con ella en todo lo que se ha dicho, por eso no me voy a repetir. Pero quiero saber por qué toda la documentación pública no está expuesta. Faltan los anexos 3 y 4. ¿Por qué desconocemos a día de hoy, pese a que lo hemos solicitado, cuál fue el acuerdo conciliatorio con el anterior propietario? Acuerdo de suspensión, por cierto, según leí en el documento, no de archivo. Y no sabemos cuál es el resultado de ese acuerdo y qué contiene ese acuerdo. ¿Qué va a pasar con la edificabilidad? Queremos saber qué va a pasar con la edificabilidad. Si van ustedes a mantener aquel acuerdo de la Junta de Gobierno de reducir al 60% o en el ámbito de la que es propiedad este fondo de inversión suizo, ahí la edificabilidad se va a mantener tal como... Estos tienen ustedes que dar explicaciones a los ciudadanos, porque ustedes la primera obligación que hicieron en ese convenio es excluir de la modificación puntual del Pejón, de la S35 Río de Burgo, excluir todos los ámbitos de los ámbitos del objeto del presente convenio. O sea, quedan fuera un plan especial solo para ellos. Tienen que dar explicaciones. Hablan ustedes de diálogo. Tienen que dar explicaciones si es o no incompatible el trabajo de la señora Pardo de Vera y con ese fondo de inversión en otras ciudades y aquí nombrarla directora de proyectos estratégicos. Estas todas las explicaciones no las tienen que dar. Por eso les pido más explicaciones, diálogo el que quieran, pero sobre todo luz y taquígrafos, un tema que preocupa mucho a los ciudadanos, sobre todo a los ciudadanos de las Subias, que alguno de ellos se levantó por la mañana y se encontró que les expropiaban su hogar. Gracias por su atención. Perdón. Grazas, señor Lorenzo. Grazas ao Grupo Popular. Turno para o Grupo Socialista. Señor Laje. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, o Grupo Socialista, señora Beira, o que fija é posición a través da emenda que presentamos. Non é que non... Creo que non é incompatible fixar a posición con o movimento ao que vostede fai alusión. Creo que é perfectamente compatible. Creo que non ten ningún tipo de problema. Pero sí quero aclarar algúns aspectos que creo que me parecen importantes. Non existe ningún tipo de opacidade, e explico por qué. O convenio estáse a tramitar coa información ao público. É dicir, hoxe hai acceso directo por parte de calquera cidadán a esta información. Polo tanto, a primeira aseveración que se fai é falsa. Iso primeiro. O convenio estáse a tramitar como manda a normativa. A maiores de dar conta del no Diario Oficial de Galicia, está a disposición no tabuleiro de anuncios da sede electrónica do Concello, na web da sección de urbanismo, na epígrafe de exposición pública, pode consultarse tamén íntegra e físicamente nas dependencias municipais da área do urbanismo, rehabilitación e vivenda do Concello. O convenio está en fase de tramitación e é un documento preparatorio, tal e como sinala a cláusula 10ª do propio convenio. Non supón en ningún caso renuncia á potestade de planeamento urbanístico municipal nin á súa dirección, sin perxuízo da colaboración das persoas legitimadas na súa tramitación. Polo tanto, estamos nunha fase inicial. A emenda, o que ven a decir, eu xa entendo que cada un quere fixar unha posición nesto, pareceme ben, eu respeto, pero estamos nunha fase de alegacións. Polo tanto, se establecerá o marco de diálogo necesario para que todas esas dúbidas que poida haber queden resoltas. Creo que a través da emenda queda resolto a disposición absoluta ao diálogo. Eu diferencio, e o teño que decir así, unha posición dura, crítica, ben intencionada de outro tipo de intereses. O plan xeral actual, señor Lorenzo, votouno vostede. Cando se fala de edificabilidades as que fan vostedes alusión, das que nós non temos falado, son as que vostedes aprobaron. Por lo tanto, pareceme un pouco hipócrita este discurso. Si entendo todas as alusións que fagan, en tanto en canto se poida mellorar unha tramitación administrativa. O convenio atópase en tramitación, vai a ser mellorado e perfeccionado. Cabe
cabe que nese traballo de perfección se faga moitas das cousas das que se está a falar? Sí. O único que non cabe é algunhas das cousas que se dixeron aquí, de sembrar dúbidas, porque creo que cando hai un documento que é transparente, pode alguén establecer dúbidas ou considerar que o documento é millorable. E o Goberno está disposto a manter ese diálogo e a facer as modificacións que sexan necesarias no convenio, tendo en conta que, por unha banda, se leva traballando dende a área de urbanismo dende fai moito tempo nunha modificación puntual do plan xeral, remato, dese plan xeral ao que fixeron alusión, e contemplando a posibilidade de que ese plan especial sexa incorporado como ordenación detallada dos ámbitos aos que afecta o convenio. En calquera caso, que posibilitará o convenio? Reubicar un equipamento deportivo, facer un espacio público aberto ao mar, ser capaces de crear un espacio sostible, pero tamén incorporar vivenda de protección. Por certo, eso non é ni máis ni menos que cumplir a normativa. De entrada estamos a falar dun 20%, e ese convenio o que permite é integrar perfectamente a vivenda protexida na vivenda libre. Todo isto, que coste lle terá ao Concello? Sin coste para o Concello, porque hai unha inversión. A colaboración público-privada é algo que forma parte do marco legal e do Real Decreto 7/2015. Pero tamén quero dicirlles que non é posible a suspensión da tramitación xa que non se dá ningún dos supostos legais recollidos no artigo 22 da Lei 39/2015. Como declaración de intencións, como declaración política, podemos entender o que poñen no papel. O que lle decimos é, primeiro, que estamos dispostos a falar da millora do convenio e, polo tanto, a negociar o que sea necesario. Segundo, a que esa tramitación puntual da modificación do plan xeral incorpore ou poida incorporar ese futuro plan especial e, polo tanto, desterrar calquera tipo de dúbida sobre calquera movimento especulativo ou de outro tipo. E, por certo, tamén facilitarlles toda a información a que fan referencia sobre un acordo xudicial, un acordo conciliatorio, que non ten máis obxecto que protexer os intereses e o patrimonio municipal. E, por certo, decir claramente que apostamos e seguimos apostando pola mellora do eixo ferroviario a Coruña-Ferrol. Pero eso non impide que, se no futuro esas vías non están aí, se contemple a posibilidade dunha regeneración que haxa espacios sostibles e que apostemos por espacios que faciliten a preservación dun espacio singular. Ata que a alcaldesa... Remato, señora alcaldesa. Ata que a alcaldesa puso o foco nas xuvias, vostedes non pisaron as xuvias. E esa tamén é unha realidade. Sí, esa é a realidade. E apostar por preservar un espacio singular da cidade e intentar facelo da mellor forma posible non debe de ser nunca un problema. Dito isto, toda a información, haberá reunións coa veciñanza e haberá reunións cos grupos políticos, se os grupos políticos queren, para mellorar a proposta que está sobre a mesa. É un trámite inicial, non é a estación términe. Nada máis e moitas gracias. Ben, moitas grazas. Señora Beira, acepta a emenda do Grupo Popular? Ben, pois se incorpora a emenda do Grupo Popular á moción do BNG e se vota primeiro a emenda do Grupo Socialista e, de non prosperar, a moción do BNG xa coa emenda incorporada. Votos a favor da emenda do Grupo Socialista. Grazas. Votos en contra. Queda rexeitada. Votos a favor da moción. Votos en contra. Queda aprobada. Ben, moitas grazas. Segunda moción do BNG relativa á situación do arquivo municipal. Señor Jorquera. Nesta moción propomos a adopción dunha serie de medidas para mellorar as condicións do arquivo municipal da Coruña nas súas dúas seccións, o arquivo histórico e o arquivo administrativo, que ten dúas dependencias, unha en María Pita e outra na Agrela. Centrándome, en primeiro lugar, no arquivo administrativo, a nave en réxime de alugueiro situada no polígono da Grela contén documentos que abarcan desde comenzos do século XX até os nosos días, mas as condicións nunca foron as idóneas.
A maior parte da documentación non está descrita conforme os estándares exixíveis para facilitar o acceso á información e a xestión eficaz dos documentos. Tampouco son acaídas as condicións para garantir a conservación, nin o persoal asignado é suficiente. Para atender na nave, o Concello contratou un servizo de celaduría cun centro especial de emprego que destinou a esta dependencia unha única traballadora. Contratada como controladora de accesos, pese a que desenvolveu traballos de xestión de préstamos, devolucións, intercalacións, cotexo de documentación e rexistros topográficos, que requeiron nela en exclusiva até que en 2021 o Concello asignou ao arquivo administrativo nas dependencias da Grela unha arquiveira. A arquiveira e a traballadora desenvolveron un traballo ímprobo, dado que, como antes sinalamos, grande parte da documentación non está descrita nin organizada. Mais a apertura dun expediente por parte da Inspección de Traballo que conclúe que a nave ten unhas carencias de seguridade moi graves motivou que a empresa fose requerida a manter a nave pechada mentras non se resolvía esta situación. Isto provoca que dende o peche haxa un elevado número de solicitudes en atender, unha situación que pode paralizar en moitos ámbitos a actividade administrativa municipal e que non é resolúvel destinando persoas de conserxería para que vayan buscar e traer documentos ali depositados polo perigo de que a información contida se desordene ou extravíe. É necesario lembrar que as funcións do arquivo administrativo son tres: reunir, conservar e servir. E actualmente, tendo en conta estas condicións, ningunha das tres pode cumplirse. A importancia e valor do arquivo administrativo ven dada pola documentación que custodia, pero tamén por ser a memoria viva do Concello e da cidade, por formar parte esencial da xestión documental, proporcionando antecedentes para resolucións administrativas e por ser garantía de dereitos para o Concello, pois contén documentación esencial para que o Concello poida emprender accións en defensa dos seus intereses. Moitas destas consideracións son extensivas á situación do arquivo histórico, situado en Durán Loriga, no que ademais o persoal asignado é claramente insuficiente. O arquivo está prácticamente colapsado, dado que a insuficiencia de espacio empece que poida recibir máis documentación, afectando o fluxo documental. Documentación que debería estar neste arquivo segue por mor desta situación noutras seccións do arquivo municipal. A insuficiencia do espazo, ademais, limita o desenvolvemento das actividades didácticas, divulgativas e de investigación tan necesarias nun arquivo histórico. Mais as dependencias das instalacións As deficiencias, non se limitan só á insuficiencia de espazo, tampouco reúne as condicións idóneas de temperatura ou humidade para garantir a boa conservación da documentación. Abonda dicir, para ilustrar estas deficiencias, que a sala do arquivo está situada no terceiro andar do edificio e un depósito no soto, sen que exista, por tanto, comunicación directa entre estas dependencias. Por estas e outras moitas razóns que se expoñen na exposición de motivos, o BNG presenta esta moción para a cal solicitamos o voto favorable. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para o Partido Popular. Señor Coira. Buenos días. Muchas gracias. Buenos días a los trabajadores de los medios de comunicación que nos acompañan, a los miembros de la corporación, a aquellos que nos siguen desde este salón del Pleno o por streaming, donde quiera que estén. Una vez más, volvemos a hablar en este Pleno de Cultura. Volvemos probablemente a pedir el apoyo de los diferentes grupos políticos, en este caso lo hace los compañeros del BNG con una moción sobre el archivo. Esta casa es una ruina, señora Rey, y el archivo es un ejemplo más de esta ruina. La desidia del grupo de gobierno, el abandono y el escaso mantenimiento ha acelerado el deterioro de muchos edificios, no solo de los destinados a la cultura, sino también los destinados a muchas otras actividades. El pasado mes de noviembre, el Pleno Municipal aprobaba por unanimidad una moción que pretendía que se hiciera una auditoría del estado de los inmuebles que se dedicaban a cultura, entre los que también estaba incluido el archivo municipal, y se aprobó por unanimidad, pero nada sabemos. Poco ha cambiado realmente. Y los coruñeses yo creo que merecen otro respeto. Los coruñeses que mañana pagan 70 millones de euros en los recibos del IBI, que ya han pagado 12 millones de euros del impuesto de vehículos, ven que no son capaces ustedes de ejecutar el presupuesto. Al 1 de septiembre, el 40% del presupuesto ejecutado. Capítulo 6 de inversiones, el 10%. El 10%. Lo que significa que
de 114 millones de euros del capítulo 6, solo se han ejecutado 12 millones. Yo creo que los 102 millones que quedan, que tendrían que ejecutar ustedes, 35 millones de euros cada mes, podían destinar unos recursos a este archivo. Este archivo está en un estado lamentable, como han denunciado los funcionarios responsables reiteradamente en las memorias de gestión de los últimos años, en el año 2022, que es la última a la que ha tenido acceso este concejal, pero también en la memoria de gestión del 2020 y del 2019, con frases que desde luego no nos dejan o no nos deberían dejar indiferentes, aunque sí han dejado a Inés Rey y a este gobierno municipal indiferentes, que dicen, entre otras cosas, lo siguiente. Por ejemplo, el espacio está totalmente colapsado. El archivo carece del personal técnico. No hay archivo sin archivero. Los envíos son totalmente irregulares. Se incumplen totalmente las obligaciones legales que tiene el ayuntamiento. La memoria de gestión dice todo esto y la señora Inés Rey nada ha hecho para solucionarlo, teniendo como tiene recursos suficientes y como tiene y dispone este ayuntamiento de espacio para albergar este archivo, porque tienen inmuebles baleiros. La situación es de total colapso. Las condiciones de dignidad, seguridad y conservación no la reúne la instalación. Los documentos que se acumulan en el archivo administrativo son de los últimos 60 años, como cuando máximo podían ser de los 25. Y ustedes ven todo esto y no se ponen colorados. Les da igual los trabajadores, les da igual los usuarios, les da igual la ciudad, la cultura, la historia de la ciudad, a la que estamos obligados a conservar esos legajos de papel que están amontonados y descuidados en un espacio que no reúne ni las más mínimas condiciones, que no tiene el personal necesario. Señora Rey, le pido por favor, como coruñés, que para proteger la historia de esta ciudad a la que está obligada, si no, las generaciones venideras nunca se lo perdonarán. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señor Coira. Turno para o señor Castro. Gracias, señora alcaldesa. Bo día a todos os compañeiros e compañeiras de corporación, a quien nos está vendo presencialmente no pleno ou por streaming e aos medios de comunicación que siguen esta sesión plenaria. Bueno, eu creo que efectivamente se todo é mellorable, porque todo é mellorable, non? En definitiva, o que non podemos é tampouco caer no alarmismo exagerando situacións que tampouco obedecen ou responden á realidade. En canto ao arquivo administrativo, por empezar polo primeiro, a documentación de maior importancia atópase neste Palacio Municipal. Outro tipo de documentación, a máis recente, está depositada nos propios arquivos dos servizos correspondentes de urbanismo, de cultura, de deportes, etc. E unha parte sí que efectivamente está na nave da grela, que en principio conta con condicións adecuadas para a conservación desta documentación. Non hai nada, ningún informe que indique unha cuestión distinta. Como indica o BNG na súa moción, aí existe unha traballadora que prestaba servizos de celaduría, non? E que presentou unha demanda, unha reclamación frente á empresa que xestionaba ese servicio ou que prestaba ese servizo. E como ben se recoñece, no ano 2021 se reforzou o arquivo administrativo asinando unha arquiveira para poder realizar as funcións propias deste posto. Ninguén, eu desde logo non o fago, pon en dúbida a profesionalidade de ambas traballadoras. O Concello nunca tivo tampouco ningunha protesta nin ningunha comunicación con respecto ás súas condicións de traballo, e só ten coñecemento disto cando existe esa demanda da traballadora pola súa categoría profesional. E, como non podía ser de outro xeito, nos poñemos a colaborar coa Inspección de Traballo en todo aquelo que nos compete para a tramitación do expediente correspondente. Certo é que a Administración electrónica ten reducido a carga de traballo do arquivo, pero tamén é certo que sigue existindo unha carga de traballo importante en documentación de carácter máis específico.
E, efectivamente, creo que esa carga de traballo estáse atendendo adecuadamente, fundamentalmente polas decisións que ten adoptado o goberno da nosa alcaldesa. Existe un reforzo do persoal ao servizo do arquivo administrativo, tamén existe a previsión de reforzar o persoal no arquivo histórico, e en ningún caso, máis alá de que efectivamente se podan estudar alternativas sobre ubicacións futuras de ambos arquivos, se ten resentido a petición de documentación a ambos arquivos, ningún presuizo se ten causado a ningún servizo administrativo do Concello na súa tramitación diaria, e sí que é certo que na contingencia actual o traslado da documentación, simplemente o traslado, se asinou a un conserxe dependente da área de urbanismo por ser a área que demanda a diario de cotío máis documentación, que simplemente, reitero, se dedicou a trasladar dunha dependencia a outra. Sin romper, non existe ninguna rotura do fluxo de documentación, e efectivamente o persoal cualificado do arquivo é quen se encarga das labores propias dun arquiveiro ou dunha arquiveira. Neste momento, por facer así, digamos, un resumo da situación, nos atopamos, en canto ao persoal, con que o arquivo histórico conta cunha técnica superior de arquivo, unha técnica medio de arquivo, unha auxiliar administrativa e 3 conserxes. E no arquivo administrativo, unha técnica media de arquivo e unha auxiliar administrativa que vai a ser reforzada por unha técnica medio de arquivo máis incluída na oferta de emprego público. Como dicía ao principio, efectivamente todo pode ser mellorable neste Concello e en todas as administracións, pero sí é certo que existe unha prestación do servizo adecuada no que se encomenda tanto arquivo administrativo como arquivo histórico e que efectivamente en ningún caso se ten afectado a función. Xa remato, señora alcaldesa, a funcións esenciais encomendadas aos mesmos. Moitas grazas. Procedemos á votación desta moción a que non hai enmendas. Votos a favor? Moitas grazas. Queda aprobada. Terceira e última moción do BNG conxunta. O debate será conxunto coa terceira das mocións presentadas polo Grupo Popular. Quere saír? Vale, é que o xesto xa o coñezo. Pode. Decía, moción sobre política cultural do BNG, moción sobre apoio ao sector cultural do Partido Popular. A ambas as dúas hai unha enmenda de adición do Grupo Socialista. Dado que se trata de un debate conxunto, o tempo será de 4 minutos. Sí. Señora Queixas, ten a palabra para iniciar o debate. Grazas, alcaldesa. O novo curso obriga a facer unha avaliación da política cultural municipal. E no BNG, desde logo, concordamos coa que xa presentou públicamente os diferentes sectores culturais da cidade o pasado mes de xullo. O vizoso sector profesional e asociativo que traballa en cultura na Coruña é, desde logo, o gran damnificado deste goberno. Son os creadores e creadoras da casa os que están a sufrir as consecuencias dos excesos do goberno, obrigados a rebaixaren os seus orzamentos un 60%, polo mesmo goberno que segue programando espectáculos sen recortes, xestionados desde fora case sempre, relegando ao segundo prato a cultura de proximidade a que nace e crea aquí comunidade a diario. No pleno de xullo xa lle preguntamos ao Goberno se a política de rebaixas ia afectar só aos creadores e creadoras locais ou tamén aos espectáculos foráneos. Non só non nos respondeu daquela o concelleiro responsável, o señor Castro, senón que dende o mes de xuño no BNG seguimos agardando para acceder os expedientes de contratos, de patrocinios e de facturas sen pagar durante o ano 2024 desde o INCE. Acabamos de recibir resposta para acceder a eses expedientes agora, hai moi pouquiños días, e farémolo máis de 3 meses despois de telo solicitado. Comprobaremos na nosa análise se a continuada falta de transparencia do Goberno municipal non segue a agochar continuísmo nos procedementos irregulares que, segundo informes do interventor municipal, están a comprometer a viabilidade do Concello. A política cultural de base
adulterada con dispendios para festivais, esquecida a función social da cultura como un dereito e equilibradora das desigualdades entre os barrios, é a demostración da incompetencia ou da inoperancia dun goberno que neste primeiro ano de mandato a única transformación que fixo nesta materia consistiu en mudarlle o nome á Concellería de Fomento e Promoción da Cidade, a Cultura e Turismo. Cambia algo para que pareza que cambia algo, mas fai que todo siga igual. O goberno de Inés Rei demostrou a falta de transparencia e de confianza na cultura da cidade. Porque que é o que vai atopar este outono a veciñanza da Coruña? Pois vai atopar, en primeiro lugar, importantes infraestructuras culturais como o Teatro Colón, o Ágora ou o Fórum que seguen sen dirección. Vai atopar, en segundo lugar, as bibliotecas do Rosais e do Fórum que se comezarán de novo a anegar en canto comece a chover. Vai atopar que as novas bibliotecas comprometidas nos orzamentos para Novo Mesoiro ou Palavea seguen desaparecidas. Vai comprobar como o histórico Teatro Rosalía de Castro segue avanzando no seu deterioro pola filtración de augas desde a cuberta. Está comprobando xa que a Escola Municipal de Música, que acaba de comenzar o curso, non conta cos recursos materiais e económicos que necesita e cun profesorado da escola ao que o goberno local lle debeda parte do salario e incumpre aínda agora o convenio laboral. Vai atopar unha Orquestra Sinfónica de Galiza asfixiada no seu proxecto artístico e musical por unha máis que cuestionável xestión económica e por unha débeda de máis de 5 millóns de euros por parte da Xunta de Galiza. Vai atopar unha banda de música que seguirá sen contar cun espazo de traballo e de ensaio axeitados tal e como veñen demandando de hai tempo. Vai atopar tamén que se seguen sen convocar por parte do Goberno Municipal as xefaturas de servizo dos museos científicos e das bibliotecas municipais coas conseguintes consecuencias para a xestión diaria destes servizos. Vai atopar que seguen desaparecidas as axudas a creadores e creadoras, así como a falta de resposta á creación dun plan de residencias artísticas. Vai comprobar tamén como a Comisión de Estudo para a Unificación da Rede de Bibliotecas Municipais está paralizada ou como o Consello Municipal de Cultura, constituído por fin, mais con moitísimos interrogantes por parte do sector cultural local, segue carente de impulso. De verdade pensa a alcaldesa que somos na Coruña o espello no que se pode mirar o resto de Galiza? Este goberno que tanto gusta de se gabar de cifras de asistencia a eventos está a incumprir o seu compromiso con miles de coruñeses e coruñesas que día a día queren exercer o seu dereito de participación, inclusión, creación e acceso á cultura. Unha cultura de proximidade, 365 días, viva nos barrios, que conte con todos e dirixida para todos e para todas, é a que xa existe na Coruña como cidade creativa que é e a que o goberno de Inés Rei segue a virarlle as costas. Recuperar a cultura viva da Coruña é o compromiso do BNG como alternativa de goberno, porque non só confiamos nela, senón que nos ilusionamos con ela. E é por iso que presentamos nesta moción unha serie de acordos para realmente afrontar un cambio de rumbo na política cultural municipal. A respecto da posición da moción do Partido Popular, queremos confirmar que votaremos a favor, porque no sustancial coincide coa que presentamos no BNG. Simplemente queremos aproveitar a oportunidade para dicirlles que é bo que encamiñen estas demandas tamén cara a Xunta de Galiza, porque son perfectamente extrapolables ao conxunto do país. E de paso tamén que axude, por favor, a mediar na negociación da débeda que a Xunta ten contraída coa Orquestra Sinfónica de Galiza. E a respecto da posición da emenda do Grupo Socialista, temos que dicir que no BNG non podemos aceptala. Derivar o problema os sectores culturais non nos parece de responsabilidade política. O problema da falta de transparencia non está na cultura, está no goberno municipal. E é perverso que este goberno fale de transparencia e concorrencia competitiva cando non a practica nunca, e esa é precisamente a orixe de moitos dos problemas económicos deste Concello, fundamentalmente dende o INCE. Preguntámonos se lle vai exixir tamén... Señora, que xa ten que ir rematando, por favor. Xa remato. Preguntámoslle se vai exixir tamén concorrencia competitiva ás empresas organizadoras dos festivais. A concorrencia competitiva non é un modelo válido para moitos proxectos culturais, porque hai que entender desde o valor cualitativo e non só cuantitativo, dada a singularidade creativa e a especificidade, e nos que, sobre todo, hai que garantir os dereitos da propiedade intelectual. Leccións de transparencia do goberno local aos sectores culturais da cidade, ningunha. En todo caso, moito que aprender deles. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Queixas. Turno para o señor Coira, polo Grupo Popular. Muchas gracias.
Pues tanta desidia, tanta dejadez, tanto abandono de las infraestructuras culturales, pues también se traduce en una desidia y en un abandono del sector. La falta de diálogo con el sector provoca que 17 asociaciones del sector cultural de la ciudad se manifestaran delante del Teatro Rosalía y emitieran un comunicado con respecto a la discriminación por parte de este ayuntamiento. Evidentemente, no tiene ningún sentido que un ayuntamiento dedique el 7% de su presupuesto, casi 27, 28 millones de euros, hablo de memoria, a la cultura y no tenga espacio para que el sector cultural de la ciudad, la gente de la ciudad que trabaja y hace cultura desde la ciudad, quiere y pide y reivindica un espacio para que exhibir su actividad profesional y que los coruñeses podamos disfrutar de esa cultura, que no tenga que ser todo cultura de fuera. Es lo único que piden, que se cuente con ellos. Hay espacios baleiros más que suficientes. Hay días y días a lo largo del año y espacios donde poder contratar a la cultura que se hace desde La Coruña y que a todos nos gustaría que se hiciera desde La Coruña para el mundo. Y creo que tienen derecho a reivindicar un trato como mínimo igualitario, que se cuente con el sector cultural coruñés para también participar y dinamizar la actividad cultural de la ciudad. Y esto evidentemente no se puede hacer con unos presupuestos congelados, no se puede hacer con gastando sin sentido en el INCE, no se puede hacer con un presupuesto congelado de exposiciones de 400.000 euros desde hace no sé cuántos años, no se puede hacer dinamizar la cultura con unos convenios congelados también desde hace muchos años con el incremento de costes. Todas las entidades culturales, las profesionales y las amateur, tienen dificultades porque se han incrementado mucho los costes y el ayuntamiento, dotado como está de recursos materiales y económicos más que suficientes, no es capaz ni de hacer las inversiones necesarias en los inmuebles, ni en tener un plan de dinamización que permita que el sector participe activamente en la cultura. Quieren que se incrementen las actividades culturales y que se cuente con ellos. Piden que se cubran las vacantes dentro del organigrama de la organización del Servicio de Cultura, vacantes, que se cubran los directores. No creo que sea tan difícil sacar una convocatoria pública, sacar esas plazas a concurso y que se cubran. Piden ayudas a la creación artística. Creo que es una obligación que tiene este ayuntamiento, sacar ayudas a la creación artística. Que estas ayudas a la creación artística pues tengan programas de becas o de residencias, que esas residencias se realicen en muchos casos y se pueden realizar en instalaciones municipales. Quieren que se dinamice el sector cultural de base. Quieren que el Consejo Municipal de la Cultura no sea un paripé, que se reúna, que haga propuestas de cara al próximo año, de cara al presupuesto. Quieren que la Comisión de Bibliotecas funcione. Hay 75 trabajadores que dependen de una empresa concesionaria, que se acaba el 31 de diciembre el contrato. No sabemos nada de ese contrato. ¿Qué plan de inversión tenemos para el Castro del Viña? ¿Qué plan de inversión tenemos para el Museo Arqueológico? ¿Qué vamos a hacer con el archivo? Y no me diga, señor Castro, que no sabía lo que ponían las memorias de gestión, en las que los funcionarios reiteradamente, con bastante dolor, porque no se les ha hecho caso durante años, decían la situación del archivo y los problemas que tiene el archivo. No me pueden decir que no se leen las memorias de gestión, porque firmar las firman. Eso no se puede decir. Es una falta de respeto a los trabajadores y a los usuarios. El sector cultural no merece este maltrato y el sector cultural profesional reivindica que se cuida el sector cultural, que se cuiden los espacios y que se cuente con ellos, que es muy legítimo. Por favor, háganlo. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señor Coira. Turno para o señor Castro. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. A ver si intentarei sintetizar e poder decir todo o que teño que decir. Eu agradezo a preocupación polo sector cultural da cidade, pola cultura de base en ambos grupos, pero creo que estas mocións van a valer para facer incluso un pouco de pedagogía, porque aquí hai tres modelos culturais. Hai tres modelos culturais e non podemos, obviamente, esquecer que un modelo cultural ten unha base ideolóxica e de forma de entender o que é o papel da administración pública.
Entón, temos un modelo cultural que é o do Partido Popular, que deixa nun segundo plano todo o que ten que ver coa cultura propia, fundamentalmente o que ten que ver coas manifestacións artísticas propias e vinculadas tamén ao uso da nosa lingua, non? E por outra banda temos un proxecto cultural que non acaba de, digamos, manifestarse claramente. Quero decir, que fala, e fala sin datos e con un descoñecemento evidente de forma pesorativa de todo aquilo que ten que ver con grandes eventos, esquecendo que moitas veces os grandes eventos están tamén vinculados directamente á cultura propia. Porque gran evento, díxeno neste pleno moitas veces, e non me canso de dicilo, é Tansugueiras no Coliseum, e desde logo ninguén discute que eso é a nosa cultura. Ninguén pode discutilo, non? De feito, sentímonos especialmente orgullosos de que a nosa alcaldesa conseguise algo que non se conseguiu en ninguna parte do noso país, que unha expresión artística, musical neste caso, como Tansugueiras, enchese un recinto como o Coliseum pagando entrada. Iso é algo que pasará aos anais da historia como a xestión de vinculación dos grandes eventos coa cultura do noso país por parte da alcaldesa. En canto á emenda, eu creo que a emenda que presentamos é moi clara. Non sei por que discuten o que se fai noutras administracións, a propia Xunta de Galiza co Agadic, o propio Goberno do Estado co INAEN, a concurrencia competitiva na cultura é necesaria por razóns de transparencia e por razóns tamén de ordenar e de cualificar o que son os proxectos culturais. Existe, e agora, despois de definir someramente estes dous modelos culturais, hai outro modelo cultural, que é o modelo cultural que entende que nada é excluinte e que todo é compatible e que goberna para todos e para todas e que non quere deixar a ninguén fora, efectivamente, da cultura. E cultura son os grandes eventos que, por certo, xa que fala dos grandes eventos, eu supoño que terá que facer unha crítica á Xunta de Galicia, que é quen fundamentalmente por razóns orzamentarias os apoia. Eu agradecidísimo, reitero aquí, de que sexa así. E ten que, pois, efectivamente, se ten que entender que aquí hai unha aposta por unha política cultural integradora, que aposta polos grandes eventos porque xeneran efectivamente uns efectos moi beneficiosos no sector cultural da cidade tamén. Outro día presentábamos o Noites do Porto vinculado con Coruña Gráfica, vinculado coas salas de concertos desta cidade e efectivamente cunhas sinerxias a nivel económico e de apoio ao tecido cultural indiscutibles. Bueno, esa política de centralidade de cultura para todos é a que define o proxecto da nosa alcaldesa. E esa política cultural ten conseguido, entre outras cousas, que, por exemplo, naceran, baixo o seu mandato, eventos como EMU, que se impulsaran eventos como 15 Gotas, como Flores Rock, como Dulartec, Semana das Letras Galegas, noutra aposta pola vinculación coa nosa cultura, que se impulsara, desde logo, orzamentariamente Bebe Escena, Más que Jazz, TRC Danza, o Atlantic Pride, o Corufés, etcétera, a parte das festas de barrio e o seu enorme interés no impulso e no apoio da economía e das relacións sociais nos barrios. Son máis de 3 millóns todos estes festivais, ciclos, etcétera, de iniciativa privada do sector cultural da cidade, máis de 3 millóns de apoio público, que ten redundado nun 83% directamente no sector cultural da nosa cidade, perto de 2,5 millóns de euros. Hombre, se iso non é apoio á cultura de base, entón é que non se entende nada. Creo que ás veces hai que... Xa remato. Creo que hai que explicar as cousas ben. Eu fago, ademais, cunha... mesmos feitos, quero dicir... No ano 2024, no apoio a determinados eventos ou proxectos culturais por parte do Goberno municipal, por razóns varias, hai que facer unha reducción con respecto ao 23. Ben, falase aquí de que se acaba coa política de proximidade, de que se acaba coa cultura de base, etcétera, pero, claro, é unha forma de falar que esquece a realidade. O que se fai no 24, despois de 2 anos, 2022 e 2023, dun esforzo orzamentario, vamos,
inaudito, o sea, sin precedentes na nosa cidade de apoio ao sector cultural de base, a cultura de proximidade por parte deste goberno para axudala a sair dunha situación moi complicada derivada da pandemia, o que se fixo foi incrementar exponencialmente o que se viña facendo desde o ano 19. Non se reduce un 60% o apoio a tal, non, se volve á situación precedente á pandemia. Son dúas formas de explicar o mesmo moi distintas. Non se retira o apoio a nadie, simplemente despois dunha situación extraordinaria remato, perdón. Entón, se a todo isto lle sumamos que a nivel de visita nos museos científicos estamos en cifras récord, a nivel de exposicións en cifras récord, a nivel de actividades polas bibliotecas municipais en cifras récord, e efectivamente temos en conta que do que se trata é de que haxa un proxecto cultural para todos, para o que quere ir a ver un Morriña e para o que quere ir a disfrutar como quen lles fala da Romería de Santa Margarida, eu creo que efectivamente isto redundará en beneficio do sector cultural de proximidade, que se beneficia tamén na contratación da produción dos grandes eventos, non os esquezamos, son empresas locais, quenes afán, e redundará, pois, efectivamente, no que ten que redundar e no que está redundando, que é na promoción da imaxe da nosa cidade como referente cultural. En contraste... Moitas grazas, señor Castro. Grazas. Moitas grazas. Rematou o tempo do debate. Algún dos grupos acepta a emenda do PSOE? Sorpresa nas gaunas, non. Ben, imos votar. En primeiro lugar, a emenda do Grupo Socialista a moción do BNG, de non prosperar, votaríamos a moción do BNG, e despois o mesmo coa do PP. Ben, votos a favor da emenda de adición do Grupo Socialista a moción do BNG. Grazas. Votos en contra? Ben, queda rexeitada. Votos a favor da moción do BNG? Moitas grazas, queda aprobada. Votos a favor da emenda do Grupo Socialista a moción do PP? Grazas. Votos en contra? Grazas. Queda rexeitada. Votos a favor da moción do Partido Popular? Queda aprobada. Moitas grazas. Remata aquí as mocións do BNG, grazas ao Grupo Municipal. Imos coas dúas que quedan do Partido Popular. A primeira relativa a recortes sociais municipais. Hai unha emenda de adición do BNG e unha emenda de sustitución do PSOE. Ten a palabra a señora López. Sí. Grazas, alcaldesa. Bo día a todos e a todas. Dicir que chegamos a un acordo para un texto transaccionado para esta moción por unanimidade. Vale. Dicir tamén que nestes momentos case a cuarta parte das familias dos coruñeses e das coruñesas viven nunha situación de pobreza moderada. É dicir, que viven con menos da metade da cantidade que de media gastan as familias españolas. E este non é un dato que eu invente, é un dato aportado por ONGs como é UNICEF, como é Save the Children e tamén polo Instituto Nacional de Estatística. É un dato que reflicte unha realidade que hai que atallar de xeito urxente, aportando medidas sociais efectivas e suficientes. Mais moito me temo que este goberno municipal non está en condicións e ten serios problemas para xestionar programas, bolsas e axudas, xa non só adicadas aos menores, senón tamén adicadas a outros grupos e colectivos en risco de vulnerabilidade. Moito me temo que este goberno municipal ten serios problemas para dimensionar programas sociais en canto a orzamento, en canto a recursos, de acordo cas necesidades reais desta cidade. E vou poñer exemplos claros que ilustran o que acabo de dicir. Miren, a extensión dos comedores escolares é unha medida que UNICEF tacha como medida fundamental para loitar contra a pobreza. É dicir, eu non estou de acordo co señor Jorquera e a UNICEF tampouco en que os comedores escolares e as bolsas comedor servan só para a conciliación ou estean feitas para a conciliación. Están tamén feitas para que todos os nenos e nenas poidan alimentarse dun xeito xa e equilibrado. Mais, hoxe en día, tendo en conta o custe da alimentación, tendo en conta o custe do peixe, da carne, do pan, das patacas, do aceite. Hai moitas familias onde, aínda que non traballa a nai ou o pai, non poden alimentar os seus fillos de xeito saudable polo precio da alimentación. E de aí a grande importancia que ten nestes anos as bolsas comedor, que este goberno recortou e a máis fixo unha reducción dobre. Das case 5.000 solicitudes recibidas,
Rexeitáronse un total de 2.643, é dicir, máis da metade, un 53%. E, ademais, houbo unha reducción do 21% con respecto ao ano pasado. É dicir, concedéronse 630 bolsas comedor menos que o ano anterior. E todo isto pese aos avisos feitos polas AMPAs, que xa advertían de que iba a haber un aumento do pago medio por menú e un aumento do número de solicitudes. Pese a iso, o Goberno municipal únicamente incrementou en 50.000 euros os fondos destinados a bolsas comedor para este ano 2024. Pero, bueno, tendo oído o que teño oído hoxe aquí, 50.000 euros para este Goberno municipal é unha minucia, tendo en conta que gasta 80.000 euros en dúas cenas. Unha para a Cea do Deporte do 22 e tamén para a Tall Ship Races do ano 23. En fin, increíble. O caso é que, por mor das súas decisións, 750 nenos e nenas quedaron sen bolsas comedor. Nenos e nenas que cumprían cas bases da convocatoria, é dicir, que pertencen a familias con ingresos mínimos. Vostede, señor Laje, falaba de que nos volvemos ao pasado. Non. Os que voltan a pasado son vostedes. Os que mencionaron ao Goberno do Partido Popular, en concreto a acción do noso voceiro, o señor Miguel Lorenzo, como concelleiro de Beneficio, foron vostedes, que o que fixeron foi mentir, porque no Goberno do Partido Popular non quedou fora ningún neno que estivera e que contara e que tivera os requisitos das bases da convocatoria. Os 750 nenos que quedaron fora das bolsas comedor nesta ocasión sí cumplían cas bases da convocatoria. Ademais, vostedes deixaron 1.000 prazas de campamentos de verán, reduciron en 1.000 as prazas de campamentos de verán, unha medida clave para a conciliación. Vostedes fixeron unha organización nefasta, un control nefasto das bolsas USA, deixando a 13 nenos, é dicir, o 30% dos que conseguiron as bolsas, sen aloxamento nos Estados Unidos, con solucións de última hora e destinos alternativos de última hora, con nerviosismo conseguinte das familias e dos menores. Vostedes reduciron prestacións sociais para o 20% en bonotaxi, o 31% en ascensores para os edificios, o 9% en emerxencia social, o 7% para programas sociais, e 900.000 en total para a renda social. E se é verdade que está sobredimensionada esta axuda, e aquí coincido co señor Jorquera, por que non adicaron vostedes estes 900.000 euros a outros programas sociais como as bolsas comedor? Que clase de xestión é a súa? Que clase de xestión é a súa? E, ademais, vostedes deixaron 1.600.000 euros sen executar do orzamento asignado a programas sociais para o ano 2024. Dito cal, aceptamos, evidentemente, Señora López, ten que ir rematando. Sí, esta emenda transaccionada, e agradezo o acordo ao que chegamos os tres grupos, que o que vai facer é beneficiar a todos os coruñeses e coruñesas. Mais nada, pola miña banda, moitas grazas. Moitas grazas. O señor secretario xeral e máis eu, como presidenta, agradeceríamos que os transaccionantes nos pasaran o texto, porque non o temos. Si o teñen por aí... Si podo explicalo eu, señora alcaldesa, brevemente. Sí, poden... Non, agora ten o turno, brevemente non, ten 3 minutos para contalo. Todo, o da moción e o texto. Axuste. E despois, si é posible, antes de que remate o pleno ou acabar, nos pasan o texto para poder incorporalo. Señor Soto, ten a palabra. Moi ben. Onte, cando preparaba a nosa intervención no debate desta moción, deume por mirar quen financiaba as bolsas comedor noutros lugares do Estado. E levei unha sorpresa. Saben quen se encarga de financiar os comedores escolares no País Vasco? O Goberno Autonómico. E en Cataluña, o Goberno Autonómico. E dixen, será isto un complot dos nacionalistas? Pero seguín buscando. E levei sorpresas. Saben vostedes quen financian as bolsas comedor en Madrid? O Goberno Autonómico. E quen o fai en Andalucía? O Goberno Autonómico. E quen o fai en Castela e León? O Goberno Autonómico. Señores do partido autodenominado Popular en Galicia, por que se desentenden vostedes deste problema na Xunta de Galicia? Por que lle negan os galegos e galegas que si lles dan a madrileños e madrileñas cando gobernan as institucións autonómicas?
Mágoa que o grupo Eulen non se dedique aínda a gastronomía porque daquela seguro que tiñamos o problema resolto a estas alturas. De modo que o PP está atacando hoxe ao Concello da Coruña por non facerse cargo do que é unha competencia da Xunta, onde gobernan dende hai anos. E a Xunta, ademais, tería moito máis diñeiro para afrontar esta competencia. Pero para iso habería que saber xestionar ben e o PP de Galicia non o fai, como quedou claro coa perda de 470 millóns de euros na desfeita económica do Álvaro Cunqueiro. Para nós, preocuparse por este problema é buscar solucións de forma honesta. Vexan, o PP nos medios que controlan están espallando a imaxe do BNG como un partido preocupado por veleidades. Pois saiban que cando nós temos coñecemento da proposta de modificativo, o que fixemos é o que debe facer un grupo municipal responsável e que cree nas institucións. Exiximos falar co goberno municipal e deixámoslles claros que non íamos tolerar este recorte. Por iso acordamos cambiar o modificativo de crédito para aumentar a dotación das bolsas comedor no que queda de ano e por iso acordamos tamén aumentar este ano a partida do bono taxi. Pero non se nos escapa que aínda subsiste outro problema. Vexan, na convocatoria de bolsas comedor do Concello de Ferrol establecese que, leo literalmente, o sistema de acceso a estas axudas estará condicionado á disponibilidade de prazas no respectivo centro escolar. Que significa isto? Que en todo este problema hai un reactivo limitante, a capacidade das AMPAs para dar atendido a todo estudantado beneficiario. É dicir, que de nada vale que se outorgue unha bolsa comedor se logo as AMPAs non poden dar atendido a todos os usuarios e usuarias. Unha vez máis, que fixo o Partido Popular dende a Xunta para mellorar esa capacidade na cidade da Coruña? Pois o mesmo que PSOE no goberno municipal, nada. Porque fai o goberno municipal non logramos entender porque tras 5 anos de goberno en minoría non incluíron vostedes unha cláusula similar á do Concello de Ferrol. Ou porque en 5 anos de goberno non revisaron os criterios das bolsas comedor para convertela nunha prestación dirixida á conciliación das familias como é en Castela e León. Por que non o fixeron ata agora? Por que non son máis vehementes exixíndolle á Xunta que non se poña de perfil coas súas responsabilidades? Nos asumimos de pleno a emenda da moción presentada polo PSOE coa que anunciamos unha transacción, engadindo a lógica obriga que recolle a moción do Partido Popular de establecer mecanismos para verificar que a empresa adxudicataria cumpre axeitadamente coas súas obrigas. E votamos a favor porque sí, é necesario revisar as bases das bolsas comedor, é necesario ampliar o crédito dispoñível para este curso, como acabamos de acordar, é necesario incluir criterios socioeconómicos nas bases para evitar desigualdades, é necesario instar a Xunta a que asuma as súas responsabilidades, é necesario licitar un novo contrato de xestión das bolsas USA, pero ollo, con iso non abonda. Nos exiximos que o ano que ven haxa tamén unha convocatoria de axuda. Vou rematando. Para material escolar, como xa as hai en Santiago, Carballo ou Lugo, e exiximos que escoiten e atendan mellor as necesidades das AMPAs, e exiximos que haxa tamén bolsas de estudo nos países irmáns da lusofonía. Señoras e señores do Goberno Municipal, senten connosco a dialogar, porque esta cidade merece moito máis. Grazas. Moitas grazas, señor Soto. Grazas ao BNG. Turno para o Grupo Socialista, señora Canosa. Grazas, señora alcaldesa. Bo día, compañeiros e compañeiras da corporación e bo día para todas as persoas que nos escoitan a través do streaming. Resulta sorprendente que o PP presente unha moción sobre pobreza infantil. Nos falan de UNICEF, Save the Children, pero saben o que recomendan esas organizacións internacionais para loitar contra esta situación? Pois que o servizo de comedor sexa universal e gratuito en toda a etapa escolar. Neste sentido, señora López, poden dirixirse á Xunta do PP, que é a administración competente en educación e na promoción da saúde, favorecendo así unha alimentación saudable para todos os nenos e as nenas. Nós estaremos encantados de apoialos na súa demanda. Si, a Xunta de Galicia ten que asumir dunha vez por todas as súas competencias. Hai tantos anos que non o fai que xa se teñen acostumados a que os concellos as suplan. Obras, becas comedor, actividades extraescolares, son temas nos que a educación pública galega sería moito máis pobre sen a axuda dos concellos, tamén do noso. A realidade é que quen atende as demandas das familias coruñesas en materia de bolsas comedor é o goberno local. Unha demanda que aumentou de forma exponencial máis dun 80% desde o ano 2018.
No ano 2013, sí, cando o señor Lorenzo estaba ao frente desta concellería, concedéronse 742 bolsas comedor cun orzamento de 446.000 euros, menos da cuarta parte dos 2,1 millóns de euros que se destinan agora, señora López. Nunca neste Concello se destinaron tantos recursos á bolsa comedor como desde a chegada da alcaldesa Inés Rei no ano 2019. Por iso, que veñan vostedes a demandar agora xenerosidade e máis recursos resulta, a verdade, contradictorio. Unha forma de facer política, a de exixir aos demais o que un mesmo non fai, que persoalmente non comparto. E que penso que só serve para degradar a imaxe pública que transmitimos. Estamos a falar dun tema enormemente sensible e non se pode permitir ningún tipo de demagoxia. Vostedes saben perfectamente que os cambios introducidos na convocatoria do ano 2024 corresponden á necesidade de racionalizar unha prestación. Os criterios poden revisarse, por suposto, pero de verdade lles pido que sexan transparentes coa información que aportan. É certo que este ano houbo case 5.000 solicitudes e que foron rexeitadas 2.500 aproximadamente. Nalgúns deses casos foron rexeitados por dispor de rendas de 60.000 euros, por exemplo. É dicir, máis de 700 solicitantes quedaron fora por superar os ingresos establecidos na convocatoria. Máis de 500 solicitantes quedaron fora por non presentar documentación debidamente cumprimentada, por facer algunhas aclaracións. Pero que pasaba cando gobernaban vostedes? Sen ánimo, de verdade, de entrar en xogos vacíos, pero para que as persoas que nos escoitan o saiban, o que pasaba era que os beneficiarios das bolsas comedor non chegaban a 1.000. Agora 2.337. Adicaban un orzamento de 446.000 euros, agora 2,1 millóns de euros. E o 40% das solicitudes, señor Rodríguez, eran tamén rexeitadas. Entendan que nos chame a atención que falen vostedes de axudas á infancia, porque a verdade teríamos moito que debater. Desde esa etapa xa superada a actualidade, este goberno fixo sucesivos incrementos de presuposto para este programa, ata 1 millón de euros máis desde que o Partido Socialista lidera o goberno local. E sempre que se puido, fíxose ampliación de crédito, como faremos agora novamente tras o acordo co BNG, cunha dotación de 120.000 euros máis para completar as bolsas comedor deste curso académico. Podemos afirmar que nestes anos se foron atendendo novas demandas e novas realidades sociais. Señor Soto, se procuraron recoller nesta convocatoria, por exemplo, necesidades de conciliación de familias monoparentais ou custodias compartidas, entre outros aspectos. Xa se contempla nesta convocatoria do 2024. As becas as becas comedor non son únicamente unha prestación asistencial, senón tamén un mecanismo de conciliación familiar. Por suposto, o Concello dispón de outros recursos e outras axudas para atender as persoas e familias en situación de vulnerabilidade. Remato, saiban que pola nosa parte faremos todo o posible para que ninguén quede atrás. Agradecer o traballo dos compañeiros e compañeiras de servicios sociais e tamén destacar este traballo xunto co de ata agora a concelleira, a señora Neira, que tiveron un importante diálogo coas AMPAs, unha coordinación da que a Xunta, e remato, non formou parte, máis ben xerou problemas como na adecuación do número das prazas comedor ás bolsas concedidas. Incluso o seu conselleiro, o señor Rodríguez, acusou a este goberno de conceder demasiadas becas. Chegou a dicir que concedíamos becas a xente que non o solicitaba e que este Concello estaba inflando de forma artificial a demanda destas axudas. En fin, pretenden confundir ao igual que cando se refiren os programas de becas USA. Non hai recortes neste programa. O que houbo foi unha circunstancia puntual resolta pola Concellería de Educación coa máxima celeridade. Moitas grazas. Ben, moitas grazas. Entendo que transaccionada as enmendas, votamos xa a moción completa. Votos a favor? Moitas grazas, queda aprobada por unanimidade. Segunda, última moción do Partido Popular, terceira.
Sobre un plan de seguridade, hai unha enmenda do BNG. Señora Catalán, ten a palabra. Muchas gracias, señora alcaldesa. Saludos y bienvenidos a este curso plenario a todos los aquí presentes y a las personas que nos siguen vía streaming. Dicen que los grandes proyectos se alcanzan con pasión, paciencia y perseverancia. Precisamente, desde el Grupo Popular, trabajamos apasionadamente por un proyecto de futuro para nuestra ciudad y perseveramos en la absoluta inacción del Gobierno de Inés Rey desde hace más de 5 años, sobre todo en materia de seguridad. De paciencia ya le hablarán los coruñeses, sin duda. Hoy presentamos esta moción relativa a la redacción de un plan de seguridad específico contra la ocupación ilegal de inmuebles, pese a que la señora Rey, justo ayer, y tras 5 años gobernando, hizo público un nuevo plan de seguridad que casualmente incorpora algunas de las novedades de esta moción, incluso antes de aprobarlas. Prodigioso, señora Rey. Pero tenemos serias dudas de que ejecute algo de ese plan, sinceramente. Eso sí, suponemos que aprobarán la moción, por coherencia más que nada, aunque ya sabemos cómo les gusta cambiar de opinión. Por otro lado, el BNG ha presentado enmiendas que les adelanto ya que no vamos a aprobar, en tanto que un partido que se jacta de preocuparse por la ciudadanía y por la juventud pretende eludir ese canal de información que planteábamos a los afectados por las ocupaciones y eliminar de un plumazo las campañas de concienciación sobre el consumo de drogas y alcohol para los más jóvenes. Algo casi tan absurdo como esperar que aceptemos prescindir de los controles policiales que eviten ocupaciones y demás formas delictivas. Otra prueba más de que, salvo esa policía propia que vendieron en las autonómicas, si por ustedes fuera, no habría ninguna fuerza y cuerpo de seguridad en la calle. En fin, sigan haciendo lo que mejor se les da, que es bailarle el agua al gobierno municipal, que, insisto, no tiene ningún tipo de pudor en presentar públicamente un plan local de seguridad a escasas 24 horas de este pleno y prácticamente con las mismas bases de esta moción. Pero siento decirle, señora Rey, que pese a todo llegan tarde. El hartazgo de los barrios afectados por la inseguridad solo demuestra que esto de la seguridad ciudadana, señora Rey, señora Paz, se les va de las manos. Por eso, A Coruña vuelve a encabezar la lista de ciudades más inseguras de toda Galicia por 3er año consecutivo y sin visos de mejorar, al contrario. A ver si es cierto que al menos invierten en medios y formación para la policía local. Queremos ver a los agentes con todos esos medios prometidos ayer y que todo esto no se convierta en otra de sus estrategias fallidas y acabe desprestigiando precisamente al cuerpo. También pueden hacer lo propio con la subdelegación de gobierno y apoyar también al resto de fuerzas y cuerpos de seguridad que siguen trabajando en precario. ¿O esto también es competencia de la Xunta de Galicia? Por todo lo anterior, desde el Grupo Popular proponemos, primero, convocar cuanto antes la Junta Local de Seguridad, que ya se tenía que haber convocado incluso de modo extraordinario anteriormente, y dada la situación que atraviesa nuestra ciudad. En segundo lugar, y en el seno de esa Junta, establecer un plan de seguridad específico contra la ocupación ilegal de inmuebles, que incluya controles policiales periódicos, que eviten las ocupaciones en menos de 24 horas y den mayor presencia policial en las calles, llámenla de barrio, comunitaria o como les plazca. Un canal de información directo para los afectados, un equipo municipal de atención multidisciplinar para las personas que puedan encontrarse en situación de vulnerabilidad social y, finalmente, hacer campañas de concienciación sobre el consumo de alcohol y drogas dirigidas principalmente, pero no solo, a los más jóvenes, en el marco del Plan Local de Salud Mental. En cualquier caso, señora Rey, le recomiendo que para el siguiente capítulo de Autobombo siga copiando nuestras ideas. Tenemos muchas y muy buenas, aunque para entonces incluso las habremos mejorado. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Catalán. Grazas ao Grupo Popular. Turno para o BNG, señor Soto. Grazas, señora alcaldesa. Esta é a cuarta vez que o Partido Popular trae unha iniciativa sobre a ocupación no que vai do primeiro ano de mandato. Desta volta con datos, así que eu tamén busquei datos. E pregunteime, que probabilidade ten unha persoa da provincia da Coruña de sufrir unha ocupación? Fíxense, segundo o Ministerio do Interior, no ano 2023, houbo na nosa provincia 89 vítimas de ocupación. No mesmo período, habitaban a nosa provincia 1.123.874 persoas. Saben que porcentaxe de probabilidade ten unha persoa na nosa provincia de sufrir unha ocupación? 0,0079%. 4 mocións por un delito que non afecta nin a unha de cada 10.000 persoas. Para velo con perspectiva, a probabilidade de que unha muller sufra un delito contra a liberdade sexual é 8 veces máis alta, e de que unha muller sufra malos tratos no fogar 28 veces máis alta. O gallá fose a ocupación o principal problema de seguridade na nosa sociedade, e digo de verdade, porque iso significaría que moita máis xente tería unha vivenda a que chamar súa.
Pero esta non é a realidade. A realidade é que vimos na cidade máis cara de Galiza, que os prezos non paran de subir e que moita xente ten que destinar a meirande parte do seu salario a pagar un alugueiro. E falo de vivenda, porque cando vostedes presentan este problema sobredimensionado, moito máis grave do que indican as estatísticas, vostedes están creando un escenario irreal, pero un escenario propicio para que o mercado da vivenda non estea suxeito a ningún tipo de límite nin consideración social. Disto é o que estamos a falar hoxe aquí. Buscan que non se limiten os prezos, que a legislación deixe indefensos e indefensas e sen dereitos aos inquilinos. Noutras palabras, están creando o escenario para que o dereito á vivenda non sexa iso, un dereito, senón un privilexio. Busquei na prensa os problemas reais da cidadanía da Coruña. Unha psicóloga hai un mes criticaba: moita xente pasa pola miña consulta sofrindo moito polo rexeitamento a hora de buscar piso, síntense como persoas fracasadas. Dous veciños, Patricia e Gabriel, relataban como os botaron do seu apartamento cos seus 2 fillos menores de idade para facer vivendas de uso turístico. Outra persoa relataba que os propietarios obrigan xa aos inquilinos a sufragar o seguro de impago. Outro testemunho dunha inquilina dicía que ir a buscar piso é como se che quitasen a roupa e te inspeccionasen. E todo para poder sentir que ao final, para esta xente, non vales nada. Dende a dereita repiten a trola esa de que a legislación actual promove a ocupación. A min gustaríame que isto fose un diálogo para que nos explicasen a todas e todos que precepto da lei de vivenda promove a ocupación. Por certo, unha lei que é insuficiente, como pon de relevo a estas alturas, que a estas alturas nin a Xunta nin o Concello declarasen a nosa cidade como zona tensionada para así impedir o incremento desmedido do prezo da vivenda. Non hai que esquecer que este maltrato ao dereito á vivenda non podería ser posible sen a cooperación necesaria en forma de comisión por omisión do PSOE dentro do Estado. Para facelo todo máis sancionalistas, vostedes aproveitan para falar na súa moción de narcopisos. Nós, evidentemente, estamos preocupados polos problemas de convivencias que xorden, pero tratamos estes problemas con seriedade. Nunca se nos ocorrería convocar a unha masa enfurecida para acosar unha persoa con problemas de drogadicción, como fixeron en Monte Alto. Nunca se nos ocorrería animar a ninguén a tomar a xustiza pola súa man. Nós coincidimos na necesidade de que as forzas de seguridade pública eviten a escalada dos problemas de convivencia e por iso non emendamos, lóxicamente, esa parte da súa proposta. Si emendamos a súa exigencia de medidas específicas dende o Plan de Saúde Mental, porque o Plan Local de Saúde Mental non está pensado para casos de patoloxía dual que deben ser abordados con outras ferramentas, senón que está pensado para promover o cuidado cotián da saúde mental na veciñanza, o cal é moi necesario. E para a abordaxe específica da drogadicción, dende o BNG temos promovido e este pleno ten aprobado por unanimidade a posta en marcha dun plan local de saúde pública, un plan que aumente os recursos dispoñibles para as entidades que están ao pé do Vou rematando, que incremente a información na mocidade sobre os riscos do abuso de drogas, que involucre os sergas na solución. Nos levamos meses preguntándolle ao goberno local por que demora tanto en redactar o programa e seguimos en obter unha resposta que indique un compromiso claro pola súa parte. Pero tampouco parece que o PP teña demasiado interese nese plan local de seguridade pública. Na nosa emenda tamén rexeitamos a súa proposta dunha canle de información a vítimas de ocupación. Esta ocorrencia xa tiveron en Castela de León, onde van de ganchillo de Vox, mas resultou ser un auténtico fracaso. Recibiron menos dunha consulta por día nunha comunidade autónoma de 8 provincias. En Galiza, 30 consultas ao ano. Eu creo que propoñen isto porque están que proen, porque o BNG lle teña obrigado ao goberno municipal a constituir unha oficina de atención aos inquilinos e inquilinas. Unha oficina que foi recentemente anunciada e que ia incluída no acordo de investidura. Outra medida que exixen na súa moción é o aumento de controis policiais para evitar os delitos de usurpación, evitando textualmente ocupacións en menos de 24 horas. Isto, quero deixalo claro, exixirlle a un axente de policía desaloxar un inmoble porque alguén alega que extrajudicialmente que se produciu unha ocupación ilegal é exixirlle a un axente de policía que cometa un delito. Nós non imos aprobar nun pleno semellante aberración xurídica. Finalizo. Vostedes din querer crear unha cultura da prevención e da seguridade, pero con esta moción o que realmente queren é crear unha cultura de desconfianza, onde todos sexamos inimigos de todos. Vostedes queren que cando un veciño chega novo, a veciñanza se pregunte: por que está aquí? Será un ocupa? Traerá problemas? Nós queremos que todo siga como sempre, que cando un veciño chega novo, remato, cando chega novo, a veciñanza vexa un
amigo potencial, alguén a quen acudir cando se precisa axuda e a quen auxiliar cando necesite. Grazas. Moitas grazas, señor Soto. Turno para o Grupo Socialista. Señora Paz. Buenos días a todos y todas, señora alcaldesa. El Plan Local de Seguridad sí está redactado desde febrero. Este Plan Local de Seguridad es un desarrollo. El Plan Local de Seguridad es un protocolo, un marco, un contexto. Este Plan Local de Seguridad llevamos meses trabajando en él, pero parece que el esfuerzo y el trabajo no es valorado. Es mejor no hacer nada. Este plan está vertebrado en 5 áreas principales. En lo relativo a la primera área, que hace referencia a los recursos humanos, continuaremos con la ampliación del número de efectivos de policía y con la mejora de su formación. El segundo eje del plan incide en una mayor presencia policial en la calle. Se incrementará, se reforzará la presencia en zonas comerciales y puntos identificados como sensibles, aquellos con mayor presencia de personas o posibilidad de comisión de infracciones. También serán objeto de refuerzo los considerados puntos críticos, por existir una mayor alarma vecinal y con el objetivo de mejorar la cuota de seguridad. El tercer eje lo constituye la estrategia de policía comunitaria. Se creará como estrategia de encuentro la Mesa de Seguridad y Convivencia, de la que formarán parte las entidades vecinales, comercio, hostelería y policía local y nacional. Se pondrá asimismo en marcha un convenio con el Colegio de Abogados para asesorar a las comunidades de vecinos, por un lado, de las actuaciones a realizar respecto a actividades insalubres o que perturben la convivencia de la comunidad, así como también asesorar a los propietarios y propietarias de los trámites a realizar cuando su vivienda ha sido ocupada. En este contexto destaca, y ya está ejecutándose, se ha creado un nuevo servicio de mediación de la policía local, integrado por agentes que cuentan con formación especializada. Tiene como objetivo facilitar la resolución adecuada de conflictos vecinales, especialmente los que generan malestar en la comunidad. Otro eje de este plan es reforzar el avance tecnológico, con el objetivo de obtener una respuesta más ágil y eficaz por parte de la policía. Se crea el mapa de seguridad de la ciudad. En el mapa se registran los puntos sensibles y críticos, así como los incidentes abiertos en tiempo real. Este mapa está disponible ya en la sala del 092. Las patrullas podrán acceder en breve, en tiempo real, a este mapa de seguridad a través de dispositivos móviles. Señalar, por último, que se trabaja, en cuanto al refuerzo tecnológico, se trabaja también en una app de refuerzo de seguridad en los comercios, que permitirá la conexión inmediata de los comercios con la policía a través de sus teléfonos móviles. Y para finalizar, desde una concepción del delito y de las infracciones, desde una perspectiva multidisciplinar, desde una perspectiva social, se pondrá en marcha un estudio con la Universidad de A Coruña para la elaboración de un plan local sobre drogas. Y para ello demandamos una mayor implicación de la Xunta de Galicia como responsable de la competencia en sanidad. El camino es trabajar y en ello estamos. Gracias. Moitas grazas, señora Paz. Entendinlle, señora Catalán, que non aceptaban a emenda do BNG, polo tanto, imos votar. Un momento, señora Neira, imos votar. Imos votar a emenda do BNG en primeiro lugar e, despois de non prosperar, se votaría a moción do Partido Popular. Votos a favor da emenda presentada polo BNG. Moitas grazas. Votos en contra. Ben, pois prospera a emenda e quedaría así. Grazas ao Partido Popular. Rematan aquí o debate das mocións e pasamos xa ás preguntas orais. Poden sair os concelleiros... Agora sí, sí. Que quere hacer unha pregunta? A primeira non lle toca. Se lle dá tempo,
Vale. A primeira é para o señor Castro. Sí, a ver. Ben, estamos. Primeira pregunta do Bloque Nacionalista Galego sobre o compromiso do Goberno local coas festas dos barrios. Ten a palabra o señor Soto. Grazas, señora alcaldesa. Que compromiso ten o Goberno local coas festas nos barrios? Pois o compromiso dun goberno que se ten convertido no goberno que máis ten apoiado as festas dos barrios na historia deste concello. Quero comezar por lembrar que as festas nos barrios da Coruña foron impulsadas polo goberno do alcalde nacionalista Domingos Merino para fortalecer a organización veciñal e tecer lazos de amizade entre a veciñanza, creando así sentido de pertenza ao barrio, todos eles valores progresistas que nós seguimos a defender. Continuamos sostendo así que a finalidade lúdica das festas é tan importante como esta función de cohesión social que describía. Aínda a día de hoxe, as festas de barrio son as únicas que acollen actividades para todos os públicos na Coruña, que dan un espazo ás artistas e ás artistas emerxentes do barrio e que outorgan protagonismo aos deportes minoritarios. Por iso, creemos que as festas de barrio deben ser coidadas e promovidas dende o Concello. Así que formulamos esta pregunta porque estamos preocupados pola actitude que ven amosando o goberno local dende hai un tempo coas asociacións de veciños dos barrios. Unha actitude que ten ido acentuándose co tempo e que se pode resumir nunha palabra: desidia. Desidia polo diálogo, pola colaboración coas asociacións e polo financiamento das festas. Sabemos que esta desidia ten levado a que unha asociación de veciños renunciara a organizar as festas este mesmo ano. Sabemos que outra tivo que poñer diñeiro do seu peto para sufragar os gastos dos baños portátiles. Sabemos que outra tivo que coñecer tarde e mal que o orzamento quedaba recurtado nun 50%, tendo que romper compromisos que xa adquirira. Sendo conscientes de todo iso, pero só logo de que registrásemos esta pregunta, e como xa é habitual no goberno municipal, veu anunciar públicamente que para o ano 2025 aumentaría un 25% a dotación orzamentaria para as festas dos barrios e que serán estas as que organicen de principio a fin as actividades das festas. Pero hai unha cara oculta nesta solución. As asociacións terán que adiantar os cartos dos seus fondos e o pagamento demorará meses, como adoita acontecer, entre outros problemas. Eu quero lle preguntar se considera vostede, señor Castro, que é coidar das asociacións veciñais, facer que teñan que afrontar investimentos de ata 20.000 euros coa incertidume de cando recuperarán. Se considera vostede que é coidar das asociacións veciñais, poñelas a organizar polo miúdo as festas dos barrios, obrigándoas a ter que enfrontarse a máis burocracia. Se considera vostede que é coidar das asociacións veciñais, deseñar un novo mecanismo de financiamento das festas de barrios sen consultalas e escoitalas, de forma que se teñan que enterar pola prensa. Eu quero pedirles aquí que rectifiquen o modelo que veñen de anunciar, que senten coas asociacións e que deseñen un modelo de financiamento de festas que sexa previsível, que lles dé a seguridade e que sexa económicamente viável. Un modelo no que o Concello non ande desaparecido todo o ano para meter presa na quincena anterior ás festas. Un modelo no que as asociacións vexan no Concello a un aliado que facilita o exercicio do dereito de asociación e non que o entorpece. En fin, pídolles que o seu goberno en minoría asuma que apoiar o asociacionismo veciñal tamén é cuidar dos barrios e tercer a rede sobre a que se edifica unha cidade participativa, activa e unida. Grazas. Moitas grazas. Señor Soto, no aprezo persoal que lle teño, hai unha parte da súa intervención que a mí me sorprende bastante, de que, bueno, teremos incluso a ocasión de aclarala personalmente, porque isto de que fala de asunción de gastos por parte de asociacións de veciños que corresponderían en principio non a prestar ao Concello, a mí resulta chamativo. En calquera caso, máis chamativo que eso me resulta que faga unha intervención criticando unha convocatoria, digamos, de subvencións ou de apoio ás festas de barrio que non se ten nin aprobado nin publicado e que, por tanto, descoñece no seu contido.
non se ten aprobado ningunha convocatoria, ningunha liña de subvencións no Consello Reitor do INCE, que sería o órgano competente para iso, e non se ten, por conseguinte, publicado nada no boletín oficial da provincia. Me sorprende porque teño por unha persoa efectivamente rigurosa nos seus plantexamentos e nas súas manifestacións. En calquera caso, teño que aclararlle que efectivamente antes de aprobar, como non podía ser de outro xeito, calquera iniciativa dese tipo que afecta ás festas de barrio e que afecta de forma importante ás propias asociacións de veciños, haberá contactos e reunións con eles para poñer en común o que é unha idea que xa se tratou neste pleno, que é a de dotar de máis transparencia e fundamentalmente de objetividade na asignación de recursos públicos ás festas de barrio, porque cada barrio efectivamente é un mundo, cada barrio ten as súas necesidades e cada barrio ten unha incidencia social, cultural e económica no conxunto da cidade diferenciada. Dito isto, este goberno municipal presidido pola nosa alcaldesa é o goberno municipal que máis ten apoiado as festas de barrio na historia da cidade, polo seu compromiso por facer política cultural nos barrios, por descentralizar a programación e por ter en conta a influencia social decisiva que teñen as festas de barrio no que é efectivamente a cohesión da propia cidade e dos seus barrios. Este goberno municipal, presidido pola nosa alcaldesa, ten destinado, desde que chegou á alcaldía, máis de 2 millóns de euros ás festas de barrio. Distan moito dos 900.000 euros que no seu momento destinou o Partido Popular cando se destinou esta competencia e distan moito tamén do momento no que o Bloque Nacionalista Galego xestionaba esta competencia, que se quedou en 700.000 euros ao longo do seu mandato. 700.000, 900.000, 2 millóns de euros. Efectivamente, se o apoio se mide en termos cuantitativos, non hai ningunha dúbida. En canto á interlocución, interlocución toda, a debida e máis, e efectivamente estamos a falar, ou falou vostede de dous casos en concreto onde se queixan de interlocución non adecuada e de decir que tamén durante o período de goberno da nosa alcaldesa as festas de barrio pasaron de 24 a 32. A porcentaxe, digamos, de queixas creo que nos deixan en riba da mesa maioría silenciosa que efectivamente creo que está satisfeita con este apoio ás festas de barrio sin parangón na historia da nosa cidade. Moitas grazas. Segunda pregunta. Está temblando. Bueno, non pasa nada. Segunda pregunta do BNG sobre a praia de Bens. Señor Jorquera. Considera o goberno local que na praia de Bens poderás gozar da area e ao mar co teu compañeiro peludo todo o ano? Pues la verdad es que sí. Pois ten sorte, señora concelleira. En calquera caso, formulei así a pregunta porque iso é o que di o rótulo situado á entrada deste areal. Mais a realidade é esta. Esta é a realidade, non sei se ven as fotos. Podería seguir, non quero bombardear aquí con unha reportaxe fotográfica. Pero en calquera caso, estas imaxes están tomadas o 17 de agosto e contradín abertamente o texto do rótulo. Podería poñer máis exemplos dunha realidade que só é virtual. E cito textualmente: cando chegan as vacacións, a época de descanso pode xerar unha dúbida para as familias con mascota. Viaxo ou non con o noso amigo de 4 patas. Se o teu destino é a Coruña, non tes nin quen pensalo. A Coruña é unha península rodeada polo Atlántico, no que os amplos areais da Enseada son protagonistas. As praias de Riazor, Orzán e Matadeiro serán unha parada obrigatoria cando nos visites e cos seus kilómetros de costa as túas mascotas gozarán correndo, saltando as ondas ou rebuscando tesouros no areal. Isto é o que di a web Visit Coruña, baixo o título Coruña Peluda. As máis das veces ilustrado con imaxes de persoas con mascotas en Riazor ou no Orzán, pese a que desde o 1 de xuño ao 30 de setembro teñen prohibido o acceso. Porque o certo é que a única praia canina é o areal de Bens. Unha praia perigosa,
de difícil acceso, moi afastada de grande parte da cidade, con malas condicións de salubridade e carente de servizos básicos. Xa advertimos destas cuestións cando se debatiu a ordenanza reguladora da tencia e protección de animais, razón pola que apuntamos a necesidade de resolver estas deficiencias. Mais, por desgraza, nada se fixo. A praia carece de duchas, fontes, aseos e calquera outro tipo de servizo. Abonda dicir que só hai unha papeleira situada na terroeira que serve de aparcadoiro. Ademais, as persoas que se achegan á praia camiñando atópanse con que nun longo traxecto até o Real non hai sombras, fontes nin aseos. E se se achegan percorrendo a estrada de Bens, atópanse tamén con que durante un longo treito non hai beirarrúas e as marxes da estrada están comestas pola maleza, véndose obrigadas a circular pola calzada co conseguinte perigo. Pero, ademais, a praia presenta graves problemas de insalubridade e carece de servizo de limpeza e mantemento, mesmo nos meses de verán. Isto fai, como veño de ilustrar, que sexa habitual que no areal se amoree grande cantidade de lixo, até o punto de que cando se realizan tarefas de limpeza por parte de persoas voluntarias se retiran máis de 100 kilos de lixo en menos dunha hora. A maiores, as persoas responsáveis de animais de compañía solicitan que se amplíe o horario de apertura deste areal nos meses de verán, pois o horario de apertura é de 9 a 22 horas todo o ano, que se permita o desfrute de outras praias no verán en horario nocturno e que se permita o acceso ás praias de conformidade coa legislación vixente de todos os cans de asistencia. Por iso concreto máis as nosas preguntas. Vai o goberno local atender as demandas das persoas responsáveis de animais de compañía? Pero, sobre todo, vai o goberno local adoptar coa máxima celeridade as medidas oportunas para asegurar a salubridade, limpeza e seguridade da praia da Cala de Bens, así como a mellora da súa accesibilidade e para dotar de todos os servizos necesarios? Moitas grazas. Gracias, señor Jorquera. La verdad es que estuve pensando en el tema del entrecomillado, de lo del amigo peludo, y finalmente en la visita que hice a la Cala de Bens ya pude comprobar que efectivamente era el rótulo que aparecía allí. Vamos a ver, vamos a hablar del tema de la Cala de Bens y vamos a hablar de un tema que es muchísimo más complejo de lo que parece, como casi todo cuando se toman decisiones que afectan a intereses contrapuestos, que puede ser el interés de los dueños de los perros, que yo comprendo y puedo compartir, lógicamente, pero también otros intereses, como puede ser el de las personas que no tienen perros, el de si queremos o no queremos banderas azules en nuestros arenales. Las normas de las banderas azules las pone una fundación europea, no las pone, lógicamente, ni el Gobierno de España, ni muchísimo menos este ayuntamiento y los demás, y por lo tanto hay que ir hacia una confluencia de intereses. Pero voy a centrarme, para que no me diga que en este mi primer debut como concejala de Medio Ambiente me escapo de la materia, en lo que es la Cala de Bens. La Cala de Bens, desde septiembre del año 2023, que es cuando efectivamente se hace esa aprobación definitiva, que se declara esa cala como una cala pues de utilización por parte de los dueños de perros con sus mascotas, se dota de toda una serie de servicios. Usted puede considerar que son insuficientes, las cifras de afluencia en esa playa nos dicen que son suficientes, usted puede decirme que la limpieza en esa playa no se hace, yo le digo que la limpieza se está efectuando conforme al pliego, que se limpia, pero que no pueden ir limpiaplayas por lo que es la propia característica de la propia playa. Además, podríamos hablar de que dentro de los partes que se nos remiten o dentro de la información que se nos remite por la empresa, pues una parte importante de los residuos que tiene esa plaza son los propios excrementos de los perros, que lógicamente tienen otro tratamiento, que sería seguramente establecer sanciones o tener la capacidad de sancionar en el mismo momento en el que un dueño, para perjuicio de él, pero también lógicamente de quienes cumplen teniendo mascota, pues cumpla con sus obligaciones cívicas. Pero es una playa que por sus propias características y por lo que son las mareas o lo que son las propias características de orografía de la propia playa hace que tenga un mayor número, lógicamente, de residuos que vienen del mar. Dicho todo esto, se tratará de reforzar en la medida de lo posible, pero ya le digo que los servicios se dan. Existe un aparcamiento, ustedes dicen que no, se dice que no, existe un aparcamiento.
existe la posibilidad de llegar, lógicamente, a esa cala y podemos hablar del resto de las playas. ¿Vamos a poner más playas como playas de uso canino? ¿Queremos perder las banderas azules? Queremos perder las banderas azules en Lapas, queremos perder la bandera azul en Matadero, en el Orzán, en Riazón, queremos perderla. ¿La podemos hacer en la playa de los Moros? Pues es en Nil. Y por lo que desde el punto de vista técnico se indica es que no se puede poner. Estamos trabajando ahora mismo en la ordenanza de playas, estamos trabajando en todo lo que han sido las aportaciones que han efectuado los ciudadanos y las ciudadanas de A Coruña en relación a esa nueva ordenanza. Existe un número importante dentro de lo que ha sido la escasa participación en relación al tema de los perros, de la utilización de las playas por parte de los perros, pero también en el mismo sentido ha habido lo otro. Por lo tanto, bueno, pues se tratará de ir avanzando, se tratará de ir estudiando lo que sea posible y lo que no, y que lógicamente se tome una decisión al respecto, pero que también, no perdamos de vista, incluye el tema de la bandera azul. Y nada más por mi parte, muchísimas gracias. Moitas grazas, señor Jorquera, señora Neira. Terceira e última pregunta do BNG sobre os datos de emprego. Señor Soto. Que opinión lle merecen o Goberno municipal os datos sobre emprego na Coruña? Gracias, señora alcaldesa. Mientras haya una sola persona en situación de desempleo, será suficiente para que este Gobierno municipal destine todo su esfuerzo para resolverlo. A razón desta pregunta é coñecer a que se debe a inoperancia da Consellería de Emprego durante esta primeira parte do mandato. Segundo, podemos saber, o espazo de coworking da Rúa Panadeiras está en horas baixas, sen actividades propias e coas redes sociais abandonadas dende hai meses. Ademais, a programación propia da Consellería neste período ten sido moi escasa e en ningún caso impulsada polo Goberno municipal. A isto súmase que levamos ano e medio sen o programa Coruña Suma e non volvemos ter máis noticias del. Por outra parte, a dotación de persoal do Centro Municipal de Emprego é claramente insuficiente para as necesidades que debe afrontar. En fin, durante este período non se realizou ningún estudo que sirva para analizar as oportunidades de emprego na Coruña. Polo tanto, quédanos claro que a necesidade de facerse cargo do emprego existe e os datos dan conta disto. A día de hoxe, a taxa de paro na Coruña ronda o 10%. En este fenómeno tamén se percibe a fenda de xénero, especialmente no paro de longa duración. Alén diso, a nosa cidade presenta a maior taxa de paro que Lugo, Santiago ou Pontevedra. Aliás, en Galiza continuamos a ter unha taxa de paro juvenil que supera o 20% das maiores de toda a Unión Europea. É un dos datos máis preocupantes. Ao redor dun 20% das e dos traballadores galegos están por debaixo do umbral da pobreza. Como se pode percibir, este problema afecta sobre todo a xente moza, as mulleres e as persoas de colectivos máis vulneráveis. Así que estes datos preocúpanos. E se ben, non somos conscientes de que a política de emprego non é unha competencia propia dos concellos, senón particularmente da Xunta do Estado, creemos que sí se poden impulsar dende o Concello determinadas actuacións no ámbito da promoción de emprego. Por exemplo, pódese incrementar a oferta formativa e deseñala en concordancia coa demanda real de emprego para mellorar a empregabilidade das persoas que se forman. Pódese dar apoio aos centros especiais de emprego para a inserción laboral de persoas con discapacidade, de persoas inmigrantes e de persoas emigrantes retornadas. Pódense canalizar axudas para a contratación pública de persoas desempregadas de longa duración. Pódese incluir nos procesos de contratación administrativa criterios relativos á calidade do emprego ou ao favorecemento da contratación de persoas desempregadas pertencentes a colectivos con dificultades de inclusión social. Pódese promover o cooperativismo e as sociedades laborais e ofrecer soporte técnico ás persoas interesadas. Pódense impulsar estudos para detectar as necesidades e oportunidades de emprego existentes na Coruña. Pódese dar soporte ao desenvolvemento de novas empresas e de empresarios autónomos, ampliando os espazos de coworking dispoñíveis. E pódese deseñar un plan específico de conciliación para as persoas que se estean formando para a inserción laboral. Por que non teñen vostede abordado estes problemas? E nós queremos, ademais, que todo isto debe facerse en constante diálogo cos sindicatos, coa universidade, coa Xunta, coas entidades do terceiro sector e coas asociacións empresariais. Porque
Por que non teñen dialogado con estes actores para deseñar entre todos e todas as políticas de emprego municipais? Xa lle aviso que a nosa intención é exixir unha maior implicación da súa área en materia de emprego. Grazas. Si hacemos una comparativa interanual entre los meses de agosto de 2023 y agosto de 2024, observamos que se produce un descenso del paro con respecto al mismo periodo del año anterior. El incremento del paro es habitual en los meses de agosto debido a la finalización de muchas contrataciones propias de la temporada de verano. Como ya sabe, como ya decía, los ayuntamientos no tenemos competencias en materia de empleo más que las que se derivan del desarrollo de las políticas activas que la comunidad autónoma permite llevar a cabo. Los instrumentos de los que dispone un ayuntamiento para la promoción de empleo, además de la puesta en marcha de políticas activas en el municipio, es, entre otros, a través de la contratación de obras y servicios, como ha hecho el Gobierno de Inés Rey durante los últimos años, poniendo en marcha un volumen importante de obras en la ciudad e iniciando nuevos servicios. La ciudad de Las TIC y la transformación del puerto serán una gran oportunidad para crear empleo de calidad de la ciudad. Por otro lado, la generación de empleo en nuestro país se sustenta en la capacidad del desarrollo laboral de las pymes. En este sentido, el apoyo al pequeño comercio de la ciudad desde este Gobierno hace que se mantenga el empleo del sector y se pueda generar más puestos de trabajo. En este sentido, seguiremos apoyando al pequeño comercio a través del convenio de colaboración que tenemos con la FUC y con las actividades de dinamización de comercio por barrios, entre otras. Centrándome en las actuaciones desarrolladas desde el Servicio Municipal de Empleo, desde este Gobierno municipal se hace un gran esfuerzo poniendo a disposición de la ciudadanía recursos humanos y económicos para mejorar las posibilidades de inserción laboral de las personas desempleadas de nuestra ciudad. Desde este servicio se desarrollan las siguientes actuaciones. Se realizan talleres grupales de información y orientación laboral para la búsqueda de empleo que se llevan a cabo en el Centro Municipal de Empleo de Los Rosales. Se desarrollan acciones formativas en diferentes especialidades con apoyo a la inserción en sectores con dificultades para ello. Se implementa formación adecuada a las necesidades manifestadas por las empresas, con un alto porcentaje de compromiso de contratación para las personas formadas y desempleadas. Desde el Centro Municipal de Empleo se gestionan ofertas de trabajo y se buscan prácticas profesionales en empresas ligadas a la formación en oficios relacionados. También se mantienen convenios nominativos con 7 entidades de promoción de empleo y 5 entidades del sector empresarial, lo que apoya el mantenimiento del empleo en estas entidades que, a su vez, trabajan en la inserción laboral de colectivos con dificultades. En definitiva, y a pesar de no tener competencias en empleo, este Gobierno es competente en el desarrollo de políticas activas que mejoran la situación laboral de las personas desempleadas de la ciudad. Y aprovecho para anunciarles una muestra de esta competencia: la reciente aprobación por parte del Ministerio de Política Territorial y Memoria Democrática del proyecto EFESO, un programa de promoción de empleo financiado por el Fondo Social Europeo y en el que hemos obtenido la puntuación más alta de todos los ayuntamientos de España que se presentaron a esta convocatoria en nuestra categoría. Con el apoyo del Ministerio, los próximos 3 años se pondrán en marcha actividades de promoción de empleo por valor de más de 3 millones de euros dirigidas a los colectivos más alejados del mercado laboral. Porque quiero agradecer su trabajo a mi compañero, el señor Borrego, y a todos los técnicos de empleo. Inserción laboral, formación, participación, inclusión, inversión, innovación son solo algunas de las líneas estratégicas trazadas por el Gobierno de Inés Rey en el ámbito del empleo. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Sobral, grazas, señor Soto. Rematan aquí as preguntas do BNG. Pasamos xa ás preguntas do Partido Popular, a primeira delas sobre festas de barrios. Señor San Claudio. Considera Inés Rei adecuado o seu apoio ás festas dos barrios deste verán, onde o máis salientado foron os insultos pagados por diñeiro público a un membro desta corporación? Como decía antes, consideramos máis que adecuado o apoio deste Goberno municipal presidido pola nosa alcaldesa, que é o que máis ten apoiado as festas de barrio. Señor Castro, facer alarde na súa intervención
de falta de transparencia, de que non fai convocatorias para as festas dos barrios, logo pasa o que pasa. Logo pasa que ten que pagar 4,3 millóns cos reparos de intervención. Creo que eso debería vostede miralo e bastante en serio. Porque hoxe, ademais, ven aquí a confirmar o insulto deste goberno municipal aos barrios e as asociacións de veciños que organizan as festas. Como é posible que no ano 2023, o ano pasado, ano electoral, destinasen 950.000 euros ás festas dos barrios e para o ano seguinte, o ano 2025, teña unha partida anunciada de 500.000 euros? A que responde isto? A hipocresía electoral. A hipocresía electoral dun goberno que só fai demagoxia, incluso utilizando con fins políticos as actividades altruístas que realizan veciños e veciñas da Coruña nos barrios da nosa cidade. Pero, detrás de todo isto, hai unha pregunta que creo que vostedes deberían de responder. Que pretenden facer? Cidadáns de primeira e de segunda? Unha organización en barrios que depende, como xa denunciaron os membros das asociacións, dunha maior logística e dun maior traballo? Fronte a que? Fronte a uns de primeira, que non precisan desa infraestructura posterior. Pero todo isto que lle estou a dicir non é novo para vostede, debería sabelo. É o que levan denunciando durante máis dun mes os membros das asociacións veciñais. Voulle dicir, non se extrañe, señor Castro, voulle nombrar algúns titulares que li na prensa cunha ollada bastante rápida. Novo Mesoiro, este verán as festas foron un desastre, reduciron o orzamento e non puidemos facer o que estaba pensado. Sagrada Familia, co diñeiro que nos deron non daba nin para contratar os hinchables. O Castrillón, esta decisión vai traer efectos catastróficos, sí, a súa, van desaparecer as festas dos barrios. Os Castros, sempre se fai todo a última hora e así non debe ser. Non mire para min, saia do despacho e pregunte que o que están a pensar as asociacións veciñais. Pero, detrás de todo isto, lía un titular na prensa, fai 2 días, que dicía: como nos povos, os barrios da Coruña terán que ter comisións de festa. Eu descoñezo de onde ou de que experiencias vostede quere importar ese modelo de xestión das festas para a cidade da Coruña. Pero xa lle digo que ningunha comisión de festas de ningunha localidade de Galicia querrían a vostede como membro dela. Porque hai unha máxima que sempre teñen que recordar eses membros. Non se pode gastar máis do que se ten. Ou dito de outro modo, non se pode gastar o que non ten. Señor Castro, vostede pouco ou nada sabe disto. A vaquiña polo que vale, señor Castro. E que temos enfrente? Unha alcaldesa que non vai aos barrios nin se lle espera. Unha alcaldesa que se permite hipotecar os cartos dos coruñeses e coruñesas dos excesos dun ano electoral. Por certo, doulle a benvida, señora Rei, que acaba de chegar de ovacionar ao señor Sánchez de Madrid, en Ferraz. E ven coa lección do sanchismo moi ben aprendida, converténdose nunha alcaldesa capaz de gobernar a calquera prezo. Unha alcaldesa radicalizada e sanchizada, que pacta cos socios de Bildu e Esquerra con tal de obter o goberno da cidade da Coruña. Inés Rei, vostede, sí, pasará a historia como alcaldesa presidenta desta corporación que permitiu que unha banda con diñeiro público pagada froito das ensoñacións nacionalistas dun dos seus concelleiros se permitise insultar dende un palco a un membro desta corporación e que vostede non tivese nin siquiera a dignidade de sair a condenalo. E fronte a iso non nos van a callar. Sempre van ter fronte a súa intención de totalizalo todo a resposta do Partido Popular. E non se ría, señor Castro, sí, do Partido Popular. Insultos a un membro desta corporación que forma parte do grupo municipal máis votado, o grupo municipal que gañou as eleccións, máis que lle pese a vostede e o Bloque Nacionalista Galego que gañou as eleccións en España, en Galicia e, por suposto, aquí na Coruña. Dicía antes o señor Soto, autodenominado popular. Señor Soto, 37 anos gobernando a Comunidade Autónoma de Galicia. Señor Soto, en febreiro os galegos confirmaron cunha maioría o partido que máis se parece a Galicia é o Partido Popular. Mentres vostedes, xa yo dixen algunha vez, seguirán sendo a ferramenta do Partido Socialista para chegar, como son tamén en Cataluña Esquerra e no País Vasco Bildu, para chegar aos gobernos a cambio de que? Que rematar, señor San Claudio. É unha pregunta de control ao goberno, non é para interpelar os concelleiros do BNG. Por favor, remate xa, señor San Claudio. Gracias, señora alcaldesa. Bueno,
ten vostede un problema, e non é un problema menor, que é un problema de credibilidade. E vou a explicar. En primeiro lugar, xa de entrada vou a decir que efectivamente vostede o que non quere é que este goberno siga sendo o goberno que máis apoiou as festas de barrio nesta cidade, non? Ten un problema de credibilidade porque aquí a última vez que se aprobou unha liña de subvencións aos barrios, que agora critica un montón, parece que é o demo eso, non? Se aprobou, hai que dicilo, tamén hai que dicilo, por parte de Ana Fernández, que era concelleira do seu grupo político no goberno, concelleira de Cultura. Valía, ahora xa non vale. Dito isto, claro que ten un problema de credibilidade. Ten un problema de credibilidade porque vir a dicirlle a este concelleiro que ten cousas boas e malas como todo o mundo, somos persoas e, por tanto, imperfectos, que non está na rúa cando vivo na rúa, pois é, efectivamente, chamativo. En segundo lugar, é máis chamativo aínda porque este concelleiro nunca fará ou actuará coa falta de respeto coa que se actúa pola súa parte cos veciños desta cidade, indo a un barrio co seu compañeiro Roberto Rodríguez a sacarse unha foto, un escenario de fondo e marchando, sin falar con ninguén. Iso, efectivamente... Señor Rodríguez, un momento, por favor. Señor Castro, un momento. Señor Rodríguez, pídolle, por favor, que non interrumpa a intervención. Iso, efectivamente, quen lle fala non o fará, porque eu se vou a un sitio para falar coa xente, non para sacarme unha foto express, tipo selfie, e salir correndo dali sin falar con ninguén. A xente non morde, a xente fala e razona. Efectivamente, hai unha cosa que a vostedes non lles gusta, que é cando non coinciden nas súas opinións. Bueno, pero iso xa é unha cuestión de cultura democrática, de tolerancia e de saber aguantar e soportar a aqueles que non pensan como un. Lección básica en termos de democracia. Un momento, señor Castro, por favor. Señor San Claudio, acabo de chamarlle atención ao señor Rodríguez por falar, cando está falando o concelleiro, non faga vostede o mesmo. Por favor, un pouco de respeto. Cando falan vostedes non están os resto dos concelleiros interpelándolles. Pídolles que manteñan. Señor San Claudio, non ten a palabra. No, señor San Claudio, levamos ben o pleno. Non me faga que teña que chamarlle a orde. Por favor, manteñan en silencio mentras está falando o concelleiro do goberno. Señor Deus, pode pasar. Efectivamente, nesa lección básica de cultura democrática e de tolerancia, este concelleiro non se lle ocurre pedirlle o carné de afiliación política, ni moito menos a súa adscripción ideolóxica a ningún artista ou banda que actúe nesta cidade. Principio absolutamente básico. E despois ten un problema de credibilidade xa no último, que vostede di que aquí foi absolutamente vilipendiado, insultado, etcétera, etcétera. Esa banda que supostamente a vostede lle insultou, vilipendiou, faltou ao respeto e se sentiu moi agraviado por iso, actúa ao día seguinte de ter acontecido isto en Salvaterra do Miño, patrocinada pola Xunta de Galicia, e vostede non lle di nada á Xunta de Galicia de por que apoia patrocinando a alguén que lle fixo isto a un concelleiro da Coruña. Un problema de credibilidade sí que o hai, importante. Hai un problema de credibilidade moi importante. Eu creo que efectivamente cando se fala hai que falar e falar de todo, non do que lle interesa a un. E reitero, é este goberno o goberno que máis apoiou o goberno da nosa alcaldesa as festas de barrio na historia desta cidade, que haberá cuestións que mellorar, pois efectivamente, e é o que se pretende facer con esta ordenación en base a transparencia e a criterios de objetividade que se pretende sacar adiante. Despois, outras cuestións, non vou a ser eu quen utiliza a política de regate curto para precisamente facer de todo menos un favor aos nosos veciños e a nosas festas de barrio, que teñen que quedar fora de plantexamentos que, volvo a dicir, o que poñen en riba da mesa é un déficit en cultura democrática e en tolerancia do que non pensa como un bastante importante. Moitas grazas. Segunda pregunta do Partido Popular sobre transparencia. Señor Rodríguez. Como valora Inés Rei o seu cumprimento da normativa de transparencia? Bo día de novo, señor Rodríguez. A valoración que se fai é unha valoración alta, é un concello que cumple con a normativa en materia de transparencia e así se ten posto de manifesto nas diferentes ocasións nas que se ten feito unha avaliación ao respecto.
Grazas. Señor Castro, acabo de mandarlle a foto nosa falando cos veciños. Cando teña un momento, nos manda a súa. No pasado mes de agosto, a Valedora do Pobo vai ratificar a falta de transparencia do goberno de Inés Rei. En resposta a unha queixa formulada por este grupo, e logo de 227 solicitudes de copia de expedientes non entregadas, pese a ter dereito a elas, a Valedora deu-nos a razón e resolveu que a información solicitada debe felicitarse non a través de acceso, e si mediante entrega de copia electrónica ou, excepcionalmente, no caso de non existir, en papel. Nesta resolución pídelles tamén que aclaresen o porqué da falta de publicidade dos contratos do INCE e que no prazo dun mes informen da aceptación das recomendacións, tanto de facilitar copia dos expedientes como de publicar eses contratos. Señor Laje, vai por fin a entregar copia dos expedientes? Vai por fin a publicar eses contratos? Ou incumprir as recomendacións da Valedora vai a ser a seguinte na extensa lista de irregularidades e ilegalidades que adornan o seu currículo neste Concello? A ver se me dá tempo. Como concelleiro con competencias en tráfico, aparcou vostede en zona reservada a persoas con mobilidade reducida. Como concelleiro con competencias en transparencia, presentou unha declaración de bens en facer constar o seu valor. Entregou expedientes incompletos á oposición retirando a documentación que o comprometía e ocultou a pleno os informes anuais da intervención que censuraban a súa xestión. Como concelleiro de Planificación Estratégica, lidera o intento de pelotazo que pretenden vostedes perpetrar nas subias da man do Fondo Suizo para o que traballa a directora do Plan Estratégico 2030-2050, vendo fango onde todo o mundo ve conflicto de intereses. Como concelleiro con competencias en persoal, triplicou as comisións de servizo con nomeamentos declarados arbitrarios pola xustiza. E os concursos convocados están envoltos na polémica, tanto pola selección dos tribunais como polo desenvolvemento dos procesos. A saber, proceso selectivo de técnico de Administración Xeral A1, no que unha das prazas foi para unha membro da executiva local do PSDG moi próxima a vostede. Proceso selectivo de técnico medio de xestión A2, no que unha das prazas foi para Antón, alcaldesa socialista de Trabada. Proceso selectivo arquitecto municipal, actualmente en curso, e no que unha das plazas será para a concelleira socialista no Concello de Vila García, esposa do alcalde actual presidente da FEGAN, porque está no tribunal a membro da executiva socialista que obtivo praza de técnico da Administración Xeral A1 e que non ten ningunha formación nin experiencia laboral relacionada coa arquitectura. Impresionante. Sigo, como concelleiro con competencias en contratación, tense en contrato en 10 anos a planta de Nostián, a recollida do lixo e todas as instalacións deportivas. Tense licitar as bibliotecas e o bus urbano que remata este ano. E como guinda, resulta que durante anos e ata que se fixo público hai unhas semanas, conducía vostede un vehículo titularidade dunha contratista municipal. A súa falta de ética e de estética semella non ter límite. E non veña vostede con que se hai algo mal acudamos a xulgado. Vostede non cometeu, non vou poñer a man no lume, pero que se saiba, vostede non cometeu ningún delito. Pero, señor Laje, o umbral da dignidade para ocupar un cargo público non o marca só o Código Penal. O marcan tamén a decencia e o decoro no desempeño do mesmo. E, por último, como concelleiro con competencias en urbanismo, como olvidalo, fixo vostede obras sen licencia nun inmoble da súa propiedade. Por certo, como responsable de persoal, abriulle xa expediente ao policía ou ao funcionario que certificaron que vostede fixo obras sen licenza? Porque vostede di que les minten. Que espera para ir ao xulgado a denunciar un delito de falsedade documental, que é o que lles está a imputar? Mire, acabemos con isto. Xa sei que vostede dixo que nos ia invitar a ver as obras que vai facer no futuro. Vostede insiste en creer que somos parvos. Non hai que esperar. Imos hoxe xa ao rematar o pleno con luz e taquígrafos e vemos dunha vez o estado desas vivendas. Porque, señor Laje, o seu problema non son as obras que vai facer agora sí con licenza. O seu problema son os que xa executou antes de tela. E remato. Con este historial, ven vostede esta mañá e me di que son eu o que non dá o mínimo. Canta razón leva. Nin de lonxe. A suela do seu zapato me queda a unha enormidade de distancia. Non dou ese mínimo, nin o vou a dar nunca. Resumindo, señor Laje, vai engadir a esta extensa lista que lle acabo de resumir, pasar olímpicamente da Valedora do Pobo ou vai aceptar as súas recomendacións. Mais nada e moitas gracias. Gracias, señora alcaldesa. Señor Rodríguez, eu ben que sinto que vostede teña tomado unha deriva que ben pode ser a reproducción
do lixo que podemos ler habitualmente, non? A desgracia está en que hoxe os tribunales están como están. Vostede é o que non ten límite. É o que non ten límite. E é unha pena que vostede, en vez de facer unha pregunta sobre a transparencia, non pregunte directamente sobre min o que queira, porque entre vostede e o seu socio de fechorías, que decir que permanentemente envían a basura esta, a verdade é que queu vostede bastante baixo. Queu vostede bastante baixo. Chegar a decir, por citar a última das moitas difamacións a que vostede nos ten acostumados, chegar a decir a última vez, insinuar algún tipo de complicidade con algunha empresa ao respecto do vehículo que utiliza o Partido Socialista de Galicia. Vehículo cuyo contrato llevou a remitir agora mesmo. Sí, é que vostede é un sinvergüenza. É un sinvergüenza. E eu non me vou a consentir a vostede, nin a ninguén, que veña aquí a soltar esa basura. Esa basura. Ríase o que queira. Ríase o que queira. É un sinvergüenza. Eu volvo a repetir. E sabe por que o é? Porque quen actúa con esa jeta dicindo eso, intentando provocar permanentemente, xa llo dixen, pero saben perfectamente que non teñen absolutamente nada. Señaleille a calle Monforte para que foran a presentar todas as denuncias de todas esas cousas que lle andan contando a non sei canta xente. Na miña vida estou moi tranquilo, non sei se vostede pode estar igual de tranquilo. O que si lle digo é que o que non lle vou a consentir é ese tipo de insinuacións. Chegar a decir, o último que dixeron vostede e o seu compañeiro de fechorías, que esta persona utilizaba un vehículo dun contratista municipal, insinuando algún tipo de comportamento desviado ou irregular, é dunha sinvergüencería que eu non cheguei a ver nunca. Ese vehículo é o vehículo que utiliza hoxe aínda o Partido Socialista e o seu secretario xeral. E previamente utilizou o secretario de organización, con un contrato entre a empresa correspondente de renting e o Partido Socialista. Non teñen, pero o máis mínimo pudor. Son uns sinvergüenzas cada vez que utilizan eso. Si non ganan políticamente, si son mediocres, eu non lles teño culpa. Non lles teño culpa. Pero a ver se algunha vez se dedican a falar de política e de xestión. Si isto non é un ataque permanente por tierra, mar e aire, intentando, desprestigiar a unha persona, que é? Que é? E eu teño que quedarme calado diante dunha actuación dun sinvergüenza que utiliza datos falsos para insinuar un comportamento inadecuado. É que me parece moi forte. Vostedes trouxeron a este pleno o que non sucedeu nos 4 anos anteriores. E claro que sí, claro que buscan abatir unha peza porque lles molesta. Pero só lles pido, por favor, que intenten facer política. Non enmerdar todo, que é o que están facendo. Porque como un se mete neso, non sabe nunca como acaba. Nunca sabe como acaba. E a verdade é que é ben triste que alguén que representa un partido político como vostede, señor Rodríguez, chegue ao punto de utilizar ese tipo de basura. E agora que temos que facer? Insinúan unha mierda e entón que temos que facelo? E son capaces de levantar a cara e decir que se pode decir eso e quedarse tan anchos? Por favor, a ver si é posible que reflexionen e deixen de facer non só o ridículo, senón de actuar como malas personas. Porque na política se pode ser duros, pero eu só pediría que fagan unha reflexión, se é que lles queda algo de fondo
e se existe algo que teña que ver ca condición humana que non sea maldad. Supoño que non valdrá de nada, poden continuar nese terreo. Eu estou moi tranquilo, moi tranquilo. Agora, pareceme preocupante que a deriva dun partido político e de quen lle pon a voz ao partido político sea chegar a esos extremos. Pero bueno, xa lle digo, anuncio que lle vou remitir, creo que é terrible, creo que non lle preguntaron a ninguén nesta corporación nin onde vivía, nin os coches que utilizaban, nin con quen andaban, nin o que facían. E aquí nos coñecemos todos. Xa lles adianto que en min nunca van a topar unha resposta desa natureza. Eu creo que o retrata bastante ben. Non sei que é o que lle produce sonrisa. Me imagino que será a cagada de secundar o seu compañeiro de fechorías en esas cousas que insinúa, pero que resulta que la caga. Vale? La caga. Eu non sei se o seu portavoz sería capaz de decirlle a este portavoz o que vostede acaba de decir. Eu creo que non. Eu creo que non. Eu podo discrepar co señor Lorenzo en moitas cousas. Pero imagínense o que suporía que eu lle dixera, señor Lorenzo, a ver, vostede ten un coche aí cun contratista municipal e que lle caera a cara de vergonza, coa insinuación que vostede acaba de facer, sin filtro. Eu non lle dixen a mañá, ni se daba o mínimo, ni se daba o máximo. O único que lle dixen é que lle estaban facendo ao seu grupo, xa non a vostede, ao seu grupo, unha oferta de diálogo, de falar, e vostede foi como se chovera, non entendeu absolutamente nada. Pero é normal, porque o que tiña previsto, vostede non podía entrar a diálogo ningún. Como iba a entrar a un diálogo se o que tiña previsto é insinuar unha corruptela, que é o que acaba de facer aquí no salón de pleno? E, lóxicamente, só pode ter unha contestación, que é chamarlle sinvergüenza, porque unha persona que insinúa unha corruptela, como vostede acaba de facer, é un sinvergüenza. Nada máis. Moitas grazas. Terceira e última pregunta do Partido Popular sobre as xuvias. Gracias, señora alcaldesa. ¿Por qué Inés Rey oculta información a los vecinos de Asubias y a la oposición municipal sobre el convenio urbanístico que firmó con un fondo de inversión extranjera? Señor Lorenzo, o Goberno Municipal non oculta ningunha información. Eu podo compartir con vostede que sea necesario máis información. Dixémolo no debate da moción, estamos dispostos a abrir un novo espacio de diálogo, concretei ademais como, non temos un problema nese sentido, pero quero tamén axustarme á realidade xurídica. Non existe ningún tipo de opacidade. O convenio está publicado, o convenio está accesible. Podo volver a repetir o que dixen na moción. Creo que vostede pode formular a crítica que considere, e está no seu dereito, e é normal. Pero, en canto á opacidade, creo que hai elementos formais que demostran que esa información está accesible. E se se require de máis información, o que lle quero decir é que estamos dispostos a ir ata donde sea necesario para que non quede ninguna dúbida. A dúbida que me queda a min é se vostedes o que queren é que haxa máis información, se o que queren é buscar algún tipo de entendemento ou simplemente están en facer a oposición. É lícito. Ten pouco que ver co que falamos con anterioridade, pero son circunstancias completamente diferentes. Evidentemente, o convenio está en tramitación, está en exposición, terá unha tramitación na cal se podrán introducir melloras e aí tamén nos podemos atopar agás que o que estén en contra de todo e será lícita a súa posición, non temos por que compartila. Bien, vamos a ver, señor Laje. Vamos a ponerlo claro, ¿no? Usted habló de vergüenza o poca vergüenza, ¿no? Y a mí su contestación creo que tiene usted en este momento muy poca vergüenza, lo que me está diciendo, porque me siento como que me quiere engañar. Y se lo voy a decir claramente. ¿Cómo habla usted de información cuando usted ha firmado este convenio y ya nos ha dicho, cuando fijó posición, que ese convenio no se podía suspender?
O sea, el bloque nacionalista y nosotros hemos aprobado una moción y usted ya nos dice, no, llegan ustedes tarde, porque el convenio ya está firmado y por ley no se puede suspender. Pero usted, ¿qué quiere? Nos está haciendo párrafos. ¿Usted cree que nosotros vamos por el mundo de otra manera? Usted ha firmado esto y lo ha traído firmado. Ha traído la política de hechos consumados. Y ahora tenemos que tirar del carro. Pero ha dicho otra cosa. También ha fijado posición en otra cosa. Que primero va a tramitar el plan especial antes, sí, lea bien su enmienda, que quiere tramitar el plan especial y luego integrarlo en el plan general. Sí, señor. Lo pone muy claro. Cuando fija la oposición, lo pone muy claro. Y ya le digo, tal como dijo el bloque y tal como le digo yo en este momento, lo primero que tiene que hacer usted es modificar el plan general y decirnos cuál va a ser la dificultad. Si van a mantener ustedes el acuerdo de hace 2 años de bajar la dificultad un 60%. Y luego vendrá el plan especial. Ya se lo digo claro. Tercero, por si tiene usted alguna duda, mire, en el 2013 se aprobó el plan general, tiene usted razón, gobernaba el Partido Popular, pero se incluyó en un área de planeamiento integrada que se firmó en el 2008 por el gobierno municipal socialista, respecto a Subias. O sea que el hipócrita no soy yo, el hipócrita que usted me dijo, hipócrita es usted, porque fueron ustedes los que en el 2008 firmaron ese ARI. ¿Entendido? Entonces, esto se lo estoy diciendo porque está ahí y si no, compruebe. Y luego respecto a la información, vamos a ver. ¿Usted qué me está diciendo? Que está colgado de una página web y que eso es información. Algo que ya ustedes han firmado sin consultar con nadie. ¿Qué les obliga desde el primer momento? ¿Qué nos obliga a todos? ¿Usted cree que es información que un señor se entere que le van a expropiar su casa por el periódico? Pero, ¿qué me quiere usted decir? Mire, yo no tengo muy claro todo lo que ha pasado aquí. Yo tengo muy claro que desde hace 2 años ustedes tienen conversaciones con ese fondo de inversión extranjero. Que ese fondo de inversión extranjero se posicionó comprando terrenos porque quiere hacer negocio en Asubias. Y lo van a hacer de su mano. Porque no es, ya lo dije antes y se lo repito, no estamos hablando de una ONG. Estamos hablando de un fondo de inversión extranjero suizo. Que no son hermanitas de la caridad, que yo sepa. Sino que, lógicamente, vienen a hacer sus negocios. Y van de su mano, de la mano del gobierno socialista, ocultando la información a todos. Seguramente harán antes el plan especial. Por cierto, se olvidan ustedes que necesitan mayoría y no la tienen. Y el bloque ya se ha manifestado por escrito y lo hemos aprobado el bloque y el PP. Que no íbamos a aprobar ese plan especial mientras no se aprobara el plan general. Porque a veces me da la sensación de que se olvidan de todo eso. Tercero, no me ha contestado usted cuál es la posición de la señora Parda de Vera, que todos sabemos que fue asesora de este fondo de inversión extranjero y la van ustedes a nombrar un cargo en este ayuntamiento. No me ha dicho usted si le parece ético o estético que se haga esto. Y por último, haga un ejercicio de imaginación. Imagínese que esto lo hubiera hecho yo siendo alcalde de la ciudad. Pactar con un fondo de inversión extranjero sin contar con los vecinos ni con la oposición, hacer un convenio para un desarrollo urbanístico. Cuando hay otros promotores coruñeses que llevan 20 años intentando que se le conozcan sus derechos urbanísticos y desarrollarlos. Y a día de hoy le volvieron ustedes a suspender la Junta de Compensación. ¿Por qué tratan a unos, les ponen alfombra roja y a otros, a los de Coruña, los tratan mal? Tienen que dar muchas explicaciones. Y tienen que aclarar muchos puntos. Y ya le digo, me parece de poca vergüenza, por no utilizar otra palabra, todo lo que usted me ha contestado. Mire, no pretenda pensar que somos tontos. De verdad que sabemos lo que está pasando. Y usted también lo sabe como yo. Lo que tienen que poner en este tema es transparencia. Y desde luego conmigo, y me da la sensación que con el Bloque Nacionalista Gallego, no van a contar para este pelotazo urbanístico. Gracias por su atención. Gracias, señor Lorenzo. Primeiro,
este goberno non está en ningún tipo de pelotazo e creo que eso debe quedar ben claro. Segundo, vostede acaba de decir que hai reunións desde fai máis de 2 anos, incluso personalizou-no. En fin, eu non tería ningún problema en decirle as ocasións nas que eu pude estar en algunha reunión desta natureza, non teño ningún problema. O que sí lle quero decir é que non hai ningún tipo de sombra de dúbida sobre esta actuación. Vostede remarcou moito que o inversor era suizo e que non eran promotores de aquí. Eu entendo que vostede estará defendendo X intereses, os que cesan. Me parece lícito que vostede defenda os intereses que considere, pero iso tamén é bo sabelo. Aquí o que estamos a falar é de preservar un espacio singular da cidade cunha actuación que ata de agora non estaba proxectada, con algo que suporá ten consecuencias positivas. É dicir, se se reubica o equipamento deportivo de Valiña acercando a unha zona pública, Playa de Oza, facilitando ese acceso mediante rampas mecánicas ou ascensores, si se ofrece o frente dos antigos astilleros como espacio público, aberto ao mar, un novo camiño do litoral, si se executa unha senda peatonal, si se humanizan as calles implicadas na intervención, si se favorece e se fomenta a rehabilitación, se incorpora un 20%, que é o que di a norma, agora mesmo, como mínimo, de vivenda protexida, si se obteñen zonas verdes, viales e aparcamento nas subias de abaixo, si se rexeneran os suelos contaminados, estamos a falar de unha actuación que ten consecuencias positivas para o Concello. Será discutible e aí lle estou dicindo, teremos a posibilidade de, nese diálogo, xa sabemos que temos que facer unha tramitación e que isto é modificable e que é falable, que vostede dice que non vai estar de acordo en ningún caso porque vostede defende os intereses duns promotores determinados e lle parece mal esta acción, é entendible e é legítimo que vostede teña esa acción. Agora, primeiro, non sembren ninguna dúbida nin falen de pelotazo donde este goberno único está facendo é unha tramitación en base á normativa. Segundo, o que expliquei é que o convenio non se podía suspender porque non se cumplía ningunha das causas que regula a lei para a súa suspensión, pero estamos nun trámite de alegacións e o que dixen é que estamos abertos ao diálogo cos grupos para facer as modificacións que sean necesarias. Vostede aludeu a unha emenda e a emenda ten aí por escrito, digo para que non o retorza, impulsar a tramitación plenaria da modificación puntual do pexón. Vostede dixo que decía facer antes, repase despois o vídeo, porque vostede dixo que decía outra cousa e non dice o que vostede dixo, señor Lorenzo. Tramitación plenaria da modificación puntual do pexón, incluindo na mesma o futuro plan especial. Futuro é despois. Vale? Bueno, futuro, eso entendémoslo todos, non? Vale, entonces, non é antes, que é o que vostede dixo. Vostede dixo que a emenda decía eso. Por lo menos admita, bueno, pues, ou que non a leu ben ou o que fose, pero non dice que se faga o plan especial antes. O que dice a emenda é que se poida incardinar coa modificación puntual. É o que di a emenda, só matizarlo, porque vostede dixo unha cousa que non é o que di a emenda. E, en calquera caso, estamos abertos a falar de algo que supoña unha millora dun espacio singular da cidade, que debe de ter protección, que debe de ser cuidado, e estamos diante dunha oportunidade. Vostede considera que non se debe de facer así ou que a oportunidade tiña que vir de outra maneira? É legítimo que defenda outra cousa. Agora, o que lles pido é rigor na crítica, entendendo que toda a información adicional que se dé sempre será bo. Que lle maticei? Que o convenio non é que este oculto e que a información é pública. Vale? Que hai que difundila máis, que hai que dar máis a coñecer, sin ningún problema. E con un proceso de diálogo moito máis intenso. Agora, o que hai que saber é se a discrepancia de fondo é por quen o fai ou polo que se vai a facer. E eu creo que eso é o determinante. Si me permite, a señora alcaldesa, gustaríame, dada a gravidade do que se dixo, me gustaría
rematado as preguntas, facerlle copia aos grupos municipales e a Secretaría para que quede constancia na acta deste pleno do contrato ao que fixen alusión para que non quede dúbida de ningún tipo. Ben, unha vez que rematen as preguntas, poden achegar a ordenanza, por favor, achegar a documentación ao secretario xeral, en primeiro lugar, despois ao resto dos grupos. Estamos no primeiro pleno do curso político e me gustaría, se alguén está cansado, quere suspirar, está autorizado a sair. Creo que deberíamos reflexionar sobre cara onde van os debates que se van manter neste pleno. No pasado mandato establecimos, creo que unha norma consensuada entre todos de discrepancia lexítima, discrepancia política, pero sobre todo respeto entre os concelleiros e concelleiras. E creo que fomos quen de facelo. Me gustaría, de ser posible, que neste mandato se mantiveran as formas. Iso implica facer debate de ideas, facer debate político, criticar a acción do goberno local, solicitar melloras na acción do goberno local, preguntar ao goberno local polas cousas que fai ou que non fai, ou que fai dunha maneira que non se comparte. En definitiva, facer política é traballar pola cidade. O que non se pode é traer temas alleos á política, vir con temas de carácter personal, faltarse o respeto entre os membros da corporación. Creo que eso non é o que merece a cidade da Coruña, nin o que merecen os coruñeses e as coruñesas. Podemos elixir entre facer política ou o espectáculo. Podemos elixir entre traballar pola cidade ou dedicarnos á máquina do fango. E creo que os cidadáns agradecerán que elixamos traballar pola cidade e non actuar de altavoz de outro tipo de intereses con artimañas de dudosa... Bueno, casi vou a ahorrar o calificativo. Así que, por favor, reflexionemos todos sobre cara onde nos conducen os debates. Rematan as preguntas, se están as copias, as que fixo referencia ao voceiro do Goberno, poden ser entregadas primeiro ao secretario xeral e despois aos portavoces dos grupos. Bueno, non pasa nada. José Antonio, por favor, o secretario. Ao secretario. Gracias. Ben, pasamos as preguntas de resposta escritas serán respondidas antes do vindeiro pleno. Pasamos xa aos rogos. Turno para o BNG. Ben, o rogo relativo á situación da praia canina de Bens douno por formulado, dado que nos seus contidos é moi semellante á moción que vimos de debatir e de aprobar. Rogo oral relativo á resolución dos problemas de accesibilidade ao edificio da Rúa das Hortensas número 1 no barrio das Flores. O barrio das Flores presenta problemas de accesibilidade. Este é o caso do edificio situado na Rúa das Hortensias número 1. Como se ilustra nas fotos que se incorporan a este rogo, para acceder á entrada do edificio desde a Rúa das Hortensias ou a Avenida de Monelos é preciso subir unhas escaleiras, situación que o fai prácticamente inaccesible para unha persoa cunha discapacidade recoñecida do 92% residente nese edificio. Por este motivo, presentouse o 30 de decembro de 2022 un escrito no Rexistro do Concello solicitando a colocación dunha rampla ou dun pequeno elevador de escada, coñecido como salvaescaleiras, para poder acceder ao edificio, petición que foi reiterada o pasado 6 de marzo.
Esta cuestión motivou tamén a presentación dun rogo oral por parte do Grupo Municipal do BNG que se expuxo no pleno celebrado o pasado 11 de abril. Porén, desde aquela, a única resposta oficial que lle consta a persoa que presentou esta solicitude é un escrito con data 3 de xuño de 2024 no que se lle informa por parte do Servizo de Infraestructuras que a solicitude se atopa en estudo por parte dos técnicos municipais para valorar a súa viabilidade. Polas razóns devanditas, o Grupo Municipal do BNG reitera o seguinte rogo: que o Goberno local realice coa máxima celeridade as accións necesarias para que se dote dunha rampla ou un pequeno elevador de escala o acceso do edificio situado na Rúa das Hortensias número 1 no barrio das Flores, co obxecto de asegurar a accesibilidade ao devandito edificio. Non vou dar lectura ao rogo oral de arranxo do semáforo que regula o tráfico entre os Mallos e Vioño por ser arranxado xusto despois do rexistro do noso rogo e despois de máis de un mes de avería. Rogo oral a respecto do urxente arranxo das beirarrúas da rúa Eugenio Carré no barrio dos Mallos. Ao longo do último ano, o deficiente estado das beirarrúas de Eugenio Carré no barrio dos Mallos non fixo máis que avanzar coa conseguinte afectación e perigosidade para os viandantes que é facilmente observável nas imaxes que acompañamos ao rogo. Estamos a falar dunha rúa moi transitada pola veciñanza, pois incluso aquí trátase dunha área que dá paso xustamente a unha farmacia e da que temos constancia de varias caídas. En consecuencia, realizamos o seguinte rogo: que o Goberno municipal actúe atendendo as demandas da veciñanza, procedendo á reparación da beirarrúa a maior brevidade posível. Rogo oral a respecto do mantemento da fachada do Centro Cívico dos Mallos. A fachada ventilada do Centro Cívico dos Mallos, dende hai perto de 2 anos, presenta continuas deficiencias no seu mantemento ao non se repararen as pezas rotas da fachada lateral que xa a veciñanza ten comunicado ao Goberno municipal. Asemade, a cortadeira, ou máis coñecida como erva da pampa, segue a medrar e proliferar no tellado deste centro cívico, o que xa temos trasladado no seu día ao Grupo Municipal en rogos anteriores e os que aínda non se lle ten dado solución. En consecuencia, rogamos que o Goberno municipal acometa os labores de mantemento da fachada ventilada lateral do Centro Cívico dos Mallos, repoñendo as pezas que faltan, así como que actúe para eliminar as ervas da pampa visíveis no tellado do edificio, xa que proseguen en aumento, malia térmolo advertido. Rogo oral a respecto da necesidade de resolver os problemas dos ruídos na calzada nun punto da Avenida da Sardiñeira. Os veciños da Sardiñeira, en concreto os da Praza de San Cristóbal coa Avenida da Sardiñeira, a altura da oficina de Correos, sofren o continuo son dunha reixa na rúa cando os coches pasan por riba. As dimensións da reixa e o seu material metálico dificultan o descanso nocturno e mesmo a actividade diaria cun mínimo de silencio, polo que rogamos que o Goberno municipal acometa as obras necesarias para eliminar o ruído provocado pola reixa metálica no asfalto da Avenida da Sardiñeira. Rogo oral a respecto das demandas da veciñanza dos números 294 e 296 da Rolda do Outeiro. No Grupo Municipal do BNG temos constancia de que a veciñanza da Rolda do Outeiro, números 294 e 296, xa ten trasladado ao Goberno municipal os problemas provocados na rúa por establecementos de hostelería vinculados a exceso de ruídos, incumprimento dos horarios de apertura e peche, exceso de aforo, etc. Polo que, dende o Grupo Municipal do BNG, rogamos que o Goberno municipal, a través das áreas correspondentes, tome as medidas precisas para garantir o dereito ao descanso da veciñanza e que os locais referidos cumpran as ordenanzas municipais. Rogo oral a respecto da necesidade de garantir o cumprimento da ordenanza reguladora do uso da lingua galega no Concello da Coruña. Con considerável retraso a respecto do resto das cidades galegas, o 22 de xuño de 2021 o BOP publicou a ordenanza reguladora do uso da lingua galega no Concello da Coruña. Véñense de facer xa 3 anos da súa aprobación e entrada en vigor. Neste tempo, foron varias as ocasións nas que o Grupo Municipal do BNG demandou vontade política para lle dar cumprimento e, sinaladamente, a articulación e o desenvolvemento dos elementos prácticos que o fagan posible no día a día da actividade institucional e administrativa normal do Concello da Coruña. A publicación recente dunha imaxe visualmente tan notoria como ferinte a que se anexa
no rogo, dun cidadán dunha rede social volve constatar que, igual que foi difícil dar elaborado, traído ao pleno e aprobado a ordenanza reguladora do uso do galego, tamén parece que o está a ser a garantía do seu cumprimento. Polo que rogamos, dende o Grupo Municipal do BNG, que o Goberno actúe coa vontade de vida e o exercicio das súas funcións para garantir o cumprimento da ordenanza reguladora do uso do galego no Concello da Coruña en todas as instalacións e dependencias municipais. Rogo oral a respecto da adecuada visibilización do monumento a Curros Enríquez no 90 aniversario da súa inauguración. Este 2024 fanse 90 anos da inauguración do conxunto escultórico que, obra de Francisco Asorei, preside os xardíns do Recheo oficialmente de Méndez Núñez en honra á gran figura de Manuel Curros Enríquez, símbolo de Galiza e particularmente da Coruña. Concretamente, o 11 de agosto de 1934, o centro da nosa cidade foi unha gran festa con participación de cadros corais de toda Galiza, sociedades culturais, presidente da Real Academia Galega, Manuel Ugrís Freire, e mesmo do presidente da República Española, Niceto Alcalá Zamora. A importancia do conxunto escultórico, a altura da dimensión global do seu creador, mereceu que este ano a Real Academia Galega de Belas Artes decidise dedicar a Asorei o Día das Artes Galegas. O monumento a Curros, malia non ser a súa disposición no espazo a mesma que cando se inaugurou e malia os sustanciais cambios que foi habendo na paisaxe urbana que o rodea, segue a ser un dos grandes símbolos da cidade e unha das pezas monumentais máis notáveis do centro da Coruña, mesmo nun conxunto tan cheo de tesouros artísticos como son os xardíns. A pesar de todo isto, e mesmo coincidindo co efeméride do 90 aniversario da súa inauguración, decídese desde o Goberno Municipal tapar dunha maneira que non comprendemos a visión do conxunto escultórico, convertendo na práctica nunha especie de obxeto de parte de atrás de sucesivos eventos públicos que o Recheo foi acollendo no que levamos de verán, chegándose ao extremo por segundo ano consecutivo de situar mesmo no pé do monumento a zona de urinarios portátiles dun dos anteditos eventos. É como se non se dese acabado de comprender a totalidade do valor dunha das xoias escultóricas máis destacadas na nosa cidade, ou aínda peor, á vista da súa reincidencia, que isto non importa. Por iso, en consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno Municipal dé as instruccións oportunas para evitar que no sucesivo, no relacionado con eventos públicos nos xardíns, a visibilidade do conxunto escultórico dedicado a Curros Enríquez non se vexa alterada nin se ocupe con outro tipo de elementos o espazo que o rodea, e que así mesmo se estuden de cara ao futuro para estes eventos outras opcións como a do cambio de emprazamento dos escenarios ou montaxes que non supoñan a ocultación da estatua ou mesmo, se isto fose posible, que contribúan ao seu realce. Rogo oral a respecto da retirada da placa conmemorativa a Arcadio Vilela Gárate na pista polideportiva de Riazor. O artigo 35 da Lei de Memoria Democrática establece que consideranse elementos contrarios á memoria democrática as edificacións, construcións, escudos, insignias, placas e calquera outro elemento ou obxetos adosados a edificios públicos ou situados na vía pública nos que se realicen mencións conmemorativas en exaltación persoal ou colectiva da sublevación militar e da democracia, dos seus dirixentes participantes no sistema represivo ou de organizacións que sustentaron a ditadura e as unidades civis e militares de colaboración entre o réxime franquista e as potencias do eixo durante a Segunda Guerra Mundial. As administracións públicas, no exercicio das súas competencias e territorio, adoptarán as medidas oportunas para a retirada dos devanditos elementos. Cando os elementos contrarios á memoria democrática estean ubicados ou colocados en edificios de carácter público, as institucións ou persoas xurídicas titulares dos mesmos serán responsáveis da súa retirada ou eliminación. Tense coñecemento da existencia na pista polideportiva de Riazor dunha placa conmemorativa a Arcadio Vilela Gárate, e que esta persoa foi secretario da Falanxe Española Tradicionalista das Xuventudes de Ofensiva Nacional Sindicalista na Coruña en 1939. Das Xuntas de Ofensiva Nacional Sindicalista na Coruña en 1939, ao que se lle atribúen responsabilidades nos paseos, é dicir, asasinatos motivados políticamente de varios simpatizantes do lexítimo goberno republicano. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que se elimine a placa conmemorativa a Arcadio Vilela Gárate, secretario provincial da FED de Las Jons en 1939, que aínda figura na pista polideportiva de Riazor e que se axunta na fotografía do rogo. Grazas. Remataron. Ben, grazas ao BNG. Turno para o Partido Popular. Bienvenido al bloque. Bienvenido al
Grazas, alcaldesa. Rogo oral relativo á accesibilidade no edificio do Concello. Pedimos dotar de accesibilidade universal o edificio do Concello, incluindo o cambio do elevador da entrada que non permite o acceso a moitos usuarios de cadeiras de rodas automáticas debido ao seu tamaño, instalando un máis moderno que permita unha maior autonomía. A instalación dun timbre accesible para usuarios en cadeira de rodas na entrada onde se atopa o elevador, que permita avisar ao persoal correspondente e buscar unha solución definitiva para salvar os dous chanzos que se atopan na entrada principal e que dan paso á zona dos grupos municipais. Rogo oral relativo á accesibilidade en Ciudad Jardín. Pedimos que o Goberno municipal leve a cabo de xeito inmediato o arranxo das beirarrúas de Ciudad Jardín, tanto no relativo ao pavimento, que, como xa se mencionou, presenta un enorme deterioro, como ao seu ancho, para así previr caídas e conseguir que sexan rúas accesibles. Rogo oral relativo á instalación dunha marquesiña na parada do bus situada en fronte do portal sito na Ronda de Outeiro 174. Dende febreiro deste ano, veciños do edificio sito na Ronda de Outeiro 174 veñen solicitando a instalación dunha marquesiña na parada do bus que hai diante do seu portal, parada das liñas 14, 12A e 20 e de todas as liñas escolares. Tendo en conta que a beirarrúa ten a suficiente anchura, consideran preciso a instalación de dita marquesiña, posto que por mor das inclemencias do tempo, a xente busca cubillo dentro do portal, causando en moitas ocasións molestias aos veciños do inmoble. E por todo o exposto, rogamos ao Goberno municipal a instalación dunha marquesiña na parada do bus situada fronte ao portal, sito na Ronda de Outeiro 174. Rogo oral relativo a que se empregue sempre en calquera documento oficial do Concello o termo persoa con discapacidade. Pedimos que se empregue sempre en calquera documento oficial ou comunicación do Concello o termo persoa con discapacidade e ningún outro para referirse a dito colectivo. Rogo oral relativo á reforma do edificio de xestión técnica, administrativa e económica financiera da Concellería de Servizos Sociais. Pedimos reformar o edificio de xestión técnica, administrativa e económico-financeira correspondente á Concellería de Servizos Sociais deste Concello, sito na Rúa Fernández Latorre 64, para conseguir a súa accesibilidade universal, tendo en conta que se trata dun edificio adicado á xestión de prestacións e subvencións para entidades sociais, que levan a cabo proxectos, realizan actividades e prestan servizos, moitas delas no eido da discapacidade. Rogo oral relativo á convocatoria do Consello de Inclusión Social. Pedimos convocar canto antes o Consello de Inclusión Social para coñecer de primeira man as necesidades das entidades e procurar solucións no curto e no medio e tamén no longo prazo. E, por último, rogo oral relativo ao arranxo do acceso peatonal do aparcadoiro da Praza de Pontevedra. Rogamos ao Goberno municipal que asuma as súas responsabilidades e arranxe, ou no seu caso, ordee o arranxo, a maior brevidade posible da porta de acceso peonil do aparcadoiro da Praza de Pontevedra. Grazas. Rogo oral relativo al funcionamiento de los semáforos de la avenida de Arteixo 125. Los semáforos para vehículos y peatones situados en la avenida de Arteixo a la altura del número 125 no funcionan desde hace más de un mes, desconociéndose las causas de su apagado. Dada la ubicación de este semáforo y la función esencial que realiza en la regulación del tráfico de vehículos y de peatones, rogamos que se lleven a cabo las labores oportunas para recuperar la luz semafórica y evitar que en un momento dado pueda llegar a producirse algún accidente de carácter grave. Rogo oral relativo a la falta de mantenimiento del barrio de Martinete. En las inmediaciones de los edificios abandonados, en la calle Luis Peñanovo y calle Mozart, se ha vuelto a reproducir una gran cantidad de maleza que hace casi intransitable el acceso peatonal por la acera. Dado el estado de dicho espacio, ruego que se lleven a cabo las tareas oportunas de desbroce de la maleza y limpieza para decentar la zona hasta que se lleve a cabo la esperada demolición del citado y conocido edificio abandonado. Ruego oral relativo al mal estado del firme en la Rúa Ocanedo. La Rúa Ocanedo presenta varios socavones a lo largo de su estructura y los vecinos desconocen por qué no se ha solucionado ya por parte del Concello, teniendo en cuenta que lo solicitaron a partir de abril del 2024.
Por ello, ruego que se lleve a cabo todas aquellas tareas oportunas para subsanar los daños en el asfaltado de la Rúa Canedo que permitan a los vehículos circular con su normalidad. Muchas gracias. En el último trimestre de 2021, el Ayuntamiento convocó un concurso público de rutas aéreas para la promoción del tráfico de pasajeros turístico y de negocios en la ciudad, destinado a atraer aerolíneas al aeropuerto. La iniciativa suponía una inversión de 9,7 millones de euros durante los siguientes 3 años y comprometía a las aerolíneas adjudicatarias a promocionar la imagen de nuestra ciudad en el ámbito nacional e internacional. A la vista de los plazos que de forma recurrente emplea el Gobierno municipal en las diferentes licitaciones, a saber, Nostián, Hora, servicio de autobús, recogida de basuras, y como resultado del cumplimiento de dicho concurso, supresión de la Rita Bilbao, el caso de Ámsterdam, así como de los datos que presenta el aeropuerto. Hoy hemos sabido que agosto es el 6º mes consecutivo en el que el aeropuerto pierde tráfico y ya estamos en negativo en todos los indicadores que presenta AENA. Resulta muy necesario abrir un nuevo proceso de estudio, convocatoria y adjudicación de las rutas aéreas que deberían operar en el aeropuerto de Alvedro. En consecuencia, el Grupo del Partido Popular insta al Gobierno municipal a que se convoque de manera inmediata al Consorcio de Turismo y Congresos de nuestra ciudad, con el fin de analizar, junto con el sector, los resultados de las adjudicaciones, establecer las prioridades de nuestra ciudad en pasajeros turísticos y de negocios y convocar un nuevo concurso que dé respuesta a los intereses de la ciudad. Muchas gracias. El Grupo Municipal Popular formula el siguiente ruego oral relativo al pavimento de la calle Alcalde Marchesi. Llena de locales comerciales, la calle Alcalde Marchesi, de mucho tránsito peatonal que une las dos zonas comerciales como son Cuatro Caminos y Ramón y Cajal, una calle de reciente peatonalización y humanización, como ustedes la llaman. Por todo ello, ruego que vayan a dar un paseo por la calle y vean ustedes mismos el estado lamentable en el que se encuentra. Y también ruego que procedan a realizar un cambio de suelo y mobiliario que refleje limpieza, estética y comodidad, tanto para los peatones como para los comerciantes, hosteleros y vecinos de una de las principales calles comerciales de la zona de Cuatro Caminos. El Grupo Municipal Popular formula el ruego oral relativo a las aceras de la Plaza de Galicia. En la Plaza de Galicia, donde se alza majestuoso el Palacio del Tribunal Superior de Justicia de Galicia, siendo una zona comercial y hostelera, además de ser un punto de relevancia turística, nos encontramos con el abandono de las aceras que lo bordean, las cuales están levantadas y alguna desaparecida, con los consiguientes tropiezos y o caídas de peatones. Por todo ello, ruego que efectúen una reparación y sustitución de las losetas levantadas, sobre todo las que colindan con las especiales para personas invidentes. Y ruego que procedan de paso a realizar el mantenimiento del parque y su mobiliario, al ser una zona de referencia turística, dada la importancia patrimonial del edificio y además por ser paso y estar en el entorno de una de las principales zonas comerciales de nuestra ciudad. Y por último, el Grupo Municipal Popular formula el siguiente ruego oral relativo a las losetas de la Plaza de Lugo. Contigua al Mercado Eusebio da Guarda, la parte peatonal de la Plaza de Lugo, por la que transitan cantidad de personas a lo largo del día, por ser una zona de mercado y de comercios, ya tiene alguna de sus losetas levantadas, lo que ha supuesto varios tropiezos, alguna caída y algún que otro susto. Por todo ello, ruego que efectúen una reparación y sustitución de las losetas levantadas, ya que es una de las zonas de mayor afluencia de gente, al ser una de las principales zonas comerciales de nuestra ciudad. Y también ruego que realicen un mantenimiento continuo y periódico tanto de esta como de las demás zonas comerciales, ya que es deber de este ayuntamiento facilitar unos buenos accesos a las calles, además de una buena iluminación, para velar por una de las actividades principales de nuestra ciudad, como es el comercio. Muchas gracias. Buenos días. Ruego oral relativo al área canina del Parque de Iris. Los vecinos de los barrios de Castrillón y Eirís denuncian las condiciones en las que se encuentra el área canina del Parque de Eirís. Se adjunta foto, es todo tierra y hay varios agujeros en los que se ha lesionado una vecina. Por todo ello, el Grupo Municipal del Partido Popular presenta el siguiente ruego: que el Gobierno municipal dé las órdenes oportunas y se proceda al condicionamiento del área canina. Ruego oral relativo al barrio del Castrillón. Los vecinos y comerciantes del barrio siguen denunciando el abandono de distintas fincas en las que la maleza impide caminar por las aceras, llegando incluso a cubrir algunos de los bancos que no se pueden utilizar.
Se adjunta también foto y, por todo ello, ruego que el Gobierno municipal dé las órdenes oportunas y se proceda de inmediato al desbroce de las fincas para atender la demanda de los vecinos. Y, por último, ruego oral relativo al barrio de la Gaiteira. Vecinos de la calle José González Chas, en el barrio de la Gaiteira, denuncian el mal estado en el que se encuentra el pavimento de la calle y los baches, así como losetas levantadas en distintas aceras del barrio. Por todo ello, ruego que el Gobierno municipal dé las órdenes oportunas y proceda al arreglo de baches en la mencionada calle y aceras. Muchas gracias. Ruego oral relativo al programa Platea. Platea es el programa estatal de circulación de espectáculos de artes escénicas en espacios de entidades locales, organizado por el INAEM en colaboración con la Federación Española de Municipios y Provincias. El programa pretende contribuir al mantenimiento y sostenibilidad de las temporadas estables de artes escénicas desarrolladas en espacios de entidades locales, fomentar el acceso a la ciudadanía a una oferta amplia y de calidad, circo, danza, lírica y teatro. Este programa supondría traer a la ciudad una variedad de espectáculos artísticos que incrementarían las alternativas para los muchos espectadores que demandan este tipo de actividades y que evitaría tener que desplazarse a otras ciudades para poder disfrutar de los mismos. Por eso ruego que el Gobierno municipal realice las gestiones oportunas para poder participar en la 11ª temporada del programa Platea, pudiendo disfrutar todos los coruñeses del abanico de espectáculos artísticos que ofrece e incrementando el uso de las infraestructuras culturales de la ciudad que en muchas ocasiones carecen de programación propia. Ruego oral relativo al programa del Teatro Real. El Teatro Real de Madrid ofrece un programa que permite disfrutar en la distancia de las retransmisiones en directo de sus diferentes producciones, para lo que pone a disposición de ayuntamientos, instituciones y centros culturales de toda España la posibilidad de acceder gratis y en directo a la ópera inaugural de la temporada 24-25, que se celebrará el próximo 28 de septiembre a las 7:30 de la tarde, visualizando lo que es para lo que será necesario inscribirse previamente. Ruego que el Gobierno municipal realice las gestiones oportunas para inscribirse en el programa del Teatro Real, para que todos los coruñeses que así lo deseen puedan disfrutar gratis y en directo del programa de temporada lírica de este teatro. Nada más y muchas gracias. El área biosaludable del núcleo de Mesoiro se encuentra entre los terrenos que reiteradamente se han solicitado que pasen a titularidad municipal por ser propiedad del Ministerio de Fomento. Por dichos terrenos está instalado el carril bici y la senda peatonal que circunvala dicho núcleo. Estos terrenos están sirviendo de aparcamiento a multitud de vehículos privados que, al no tener dónde aparcar, invaden el carril bici y la senda peatonal en su búsqueda de aparcamiento. Por todo ello, ruego que se traiga al Pleno la solicitud al Ministerio de Fomento para la cesión gratuita de los terrenos indicados y se acometan posteriormente las actuaciones que posibiliten mayores plazas de aparcamiento para los vecinos en dichos espacios, dotando de una mayor seguridad al área biosaludable y al carril bici. En el núcleo de Vío se encuentra un pozo alcantarillado con su correspondiente tapa que lleva meses causando filtraciones de aguas sucias a los terrenos anexos y que ya ha producido una grieta en el pavimento de la calle, según podemos observar en la foto adjunta. Este hecho, además de las filtraciones de aguas sucias y sus correspondientes olores, causa que los coches que pasan por encima golpeen con sus cárteres contra el pavimento, causando averías de los mismos. Por ello, rogamos que se proceda a la reparación del pozo y al arreglo del pavimento lo antes posible para evitar males mayores entre los coches de los vecinos afectados y se proceda al asfaltado y desbroce de la pista de acceso a dicho núcleo. El mes de julio pasado, concretamente los días 11, 12 y 13, se celebró el Festival de Música Wake Up and Dreams en el Parque de Events. Han pasado ya casi 2 meses y se puede observar en la foto adjunta cómo la hierba está todavía llena de colillas, Este espacio está al lado de los juegos infantiles de dicho parque. Por todo ello, rogamos que se le exija a la empresa organizadora del evento la completa limpieza de dicho espacio dedicado al festival y, si no, que se proceda a la incautación del aval para dedicar este dinero a la limpieza de dicho espacio. Muchas gracias. Moitas grazas ao Grupo Popular. Remata aquí o pleno ordinario. Que teñan boa tarde.